Ben, bos días. Aquí estamos no miolo do turismo galego neste momento, no corazón que expande por todo o país esas redes de persoas que nos visitan pois xa prácticamente todo o ano. As persoas que traballamos aquí percibimos moi ben ese ritmo que foi increxendo. Deixademe que comparta convosco unha impresión da pandemia que foi, en fin, moi intensa para todas, moi dura, pero unha das lembranzas máis vívidas que me quedan é o primeiro día que eu volvín aquí ao Consello a traballar, cando empezaron a abrir, e entón aparquei o coche aí abaixo nun parking e subín por aquí, por estas escadas, por estas escaleiras, e entrei na praza e non había ninguén. E cando vos digo ninguén, é ninguén. Estaba eu soa. E foi un shock, por unha banda e por outra a convicción moi rápido de que era un momento privilexiado, de que seguramente había moi poucas persoas no mundo que pisaran o Obradoiro algunha vez en exclusiva, sin ninguén, non? E quedoume aí, de verdade, como unha imaxe moi vivida. Por que? Porque é un pouco unha experiencia da pregunta que nos trae hoxe aquí, non? É dicir, que é o fenómeno do turismo, en que se está a converter, de que falamos hoxe cando falamos de turismo. As persoas que xa temos unha idade, pois xa agardamos unha memoria de algo moi diferente, non? A pregunta que vos facedes moi pertinente e, como sempre, agradecémoslle de cor a sección de pensamento que nos axuda a pensar. Para pensar é imprescindible facer boas preguntas, como sabedes. Esta é unha moi boa pregunta porque é unha pregunta que nos obriga a facernos outras preguntas, non? É posible un turismo sustentável? A previa é que hoxe o turismo, non? E mesmo eu estes días pensando, claro, é unha cuestión que levanta moitas preguntas incómodas, e decatábame que mesmo levanta outras que non son tan incómodas, pero que son igualmente importantes e mesmo máis trascendentes, non? Porque o fenómeno do turismo leva aparelladas outras dimensións da nosa existencia que tamén mudaron radicalmente. Pensaba no vencellado que está o turismo, a viaxe e, polo tanto, a experiencia da temporalidade. É dicir, non ten nada que ver xa, non? É dicir, hoxe o parámetro do tempo, tal como entendemos, tal como xestionamos, pois non ten nada que ver co que era o tempo hai 50 anos. Polo tanto, desexovos unha boa xornada de pensar, de traballar e de intentar atopar respostas a preguntas importantes e tamén deixar algunhas preguntas para que sigamos traballando, reflexionando e teñamos ocasión de xuntarnos a seguir buscando respostas nos vindeiros meses e nos vindeiros anos. Moi agradecidas dende o Consello á sección de pensamento por articular este espazo e ten a palabra Celia Porto como coordinadora. Celia Pereira. Pois, bo día, moitas grazas, presidenta, polas palabras e a xente que participades e que aceptastes o noso convite e a xente que nos vai acompañar ao longo da xornada, tanto de modo presencial aquí nesta sala como, no seu caso, desde os seus monitores en tempo real, falando da reflexión sobre o tempo, como no futuro, porque isto quedará grabado, pois moitas grazas. Para min é unha honra e un prazer como coordinadora da sección de pensamento que despois de darlle tantas voltas a todo o que hai aquí detrás, xa por fin, hoxe esteamos aquí e pretende ser un grao máis que poña en riba da mesa elementos de reflexión para agora e para o futuro, sabendo que esas preguntas xerarán, como decía Loli, outras preguntas, haberá respostas que suscitarán novas preguntas e, lóxicamente, non é para pechar nada, senón para contribuir a ser, a dar
máis claves de pensamento e de reflexión moi necesaria e que é susceptible, lóxicamente, de unha abordaxe desde multiplísimas perspectivas, dado como é hoxe o fenómeno, do fenómeno do turismo neste momento, na actualidade, nas nosas sociedades, e que van desde a paisaxe, o patrimonio, o urbanismo, a poboación, a identidade, a cultura, a lingua, o sea, que son multiplísimas. Eu que sí, aproveitando un pouco e pensando tamén na xornada de hoxe, sí que quería utilizar as palabras de Vicente Risco, aproveitando a conxuntura de que este ano, como sabedes, conmemoramos os 50 do pasamento de don Ramón Otero Pedrallo, os 100 da publicación da Guía de Galicia, e dado ese vínculo intelectual e de amizade entre os dous, hai case 97 anos en que eles, xunto con Benxosei, fixeron ese percorrido desde Ourense até San Andrés de Teixido. Eso quedou guardado na memoria a través dunha publicación e dunhas ilustracións cuxo limiar redactou Vicente Risco e que vos quería ler porque, sin ninguna, lóxicamente, reivindicación do anacronismo, pero como unha reflexión a esa altura que pode dar uns elementos que sobre os cales das voltas, porque hai cuestións de carácter non lingüístico, senón conceptual, e outros de carácter tamén filosófico, pero para ver un pouco xa como hai case 100 anos, que lectura facía el cando emprendían ese camiño como consecuencia del. E con isto remato coas palabras de Vicente Risco. Ides ler o roteiro dunha viaxe a pé que uns galegos, nin turistas nin deportistas, fixemos cruzando do sur para o norte case que toda a terra de Galiza. Referido por quen mellor sabe referir hoxe en día nesta nosa terra e ilustrado por quen puxo nas cousas que vía toda a curiosidade esculcadora dos seus ollos, cheos aquela hora de contentamento. Que non hai contentamento semellante ao que dá unha alma galega á longa e pura intimidade coa terra e coa xente de Galiza. Por unha razón de devoción á natureza, xa o vello Rousseau, de quen é ben non esquecerse por isto e por outras cousas, encarecera o proveito de andar a pé, correndo a terra, e nisto, como noutras cousas, non en todas, hemos ser por forza do seu pensar. Por unha razón de misticismo patriótico, o gran santo hindú Gandhi, o meirande home que alenta hoxe no mundo enteiro, fai que os seus discípulos da súa escola adiquen 3 meses ao ano a andaren de a pé pola India adiante. Hai aínda unha razón de máis perfecta coñecencia. En efecto, viaxar no tren e aínda viaxar en automóbil, con ser moito máis libre e máis humano que viaxar no tren, e dunha maior convivencia coa paisaxe, non deixa de ser, as máis das veces, viaxar como viaxan os baúis. Compréndese que se ande así unha terra estranxeira, especialmente porque non só é haber tempo para máis, pero a terra dun débese andar de a pé. E téñase en conta que toda viaxe é sempre unha viaxe de descuberta, que o camiño máis andado e máis visto garda de cada vez, en cada revolta, unha sorpresa. O que compre é sabermos por a alma onde pomos os pés, e non sairmos de camiño deixando a alma na casa, que hai moitos galegos que son na súa terra verdadeiros turistas cando non veraneantes e fanlle aldraxe de portárense como tales. Velequí está o conto, compre evitar en nós o turismo, que é a forma máis inferior do diletantismo. Hoxe, hai quen soña con abranguer o turismo internacional cara a Compostela. Eu dixen hai tempo que o que Compostela precisaba era peregrinos, pois os turistas non veñen máis que a profanaren as pedras sagradas con ollares de snob. Mais deixémolos. Eu conformábame con que cada galego, na mentras non sae dos lindeiros da súa terra, soubese matar dentro de sí ao turista que leva en potencia. Moitas grazas. Sempre Risco. Fantástica a historia.
Ben, pois, moi bo día. Damos paso ao primeiro relatorio. Para min unha honra presentar a Pau Alonso Monasterio no nome da Comisión de Pensamento do Consello da Cultura. Agradecémoslle que aceptase, igual que ao resto de persoas relatoras, o noso convite, porque, bueno, parecíanos que había que enfocar distintas perspectivas para dar algunhas respostas e seguramente deixar moitas novas preguntas a esta cuestión de se é posível un turismo sustentável. A primeira resposta que imos ter é desafiante, a mentira do turismo sustentável, pero, bueno, vamos a ver que tiramos de aí e de outros argumentos. Anticipo que, bueno, como a xornada é extensa, pero tamén moi intensa en horario, os tres primeiros relatorios, digamos que as intervencións do público se deixarán para despois do terceiro, en conxunto, porque, bueno, nos dá como máis xogo no tempo e hai máis argumentos que tratar. Decidímolo un pouco así para aproveitar ben os tempos. E paso un pouco a presentar resumidamente, pois, bueno, quen é Pau Alonso Monasterio, un pouco no seu currículum están tamén as razóns de escoller tamén para esta xornada un perfil tan completo, tan variable, tan variado e tan interdisciplinar como dela. Bueno, é doutora pola Universidade Politécnica de Valencia cunha trayectoria consolidada en investigación aplicada, planificación e xestión turística de espazos con patrimonio natural e cultural, con especial atención á xestión de uso público e ás ferramentas de planificación e xestión. A formación de base como enxeñeira de montes e a súa especialización en cartografía, SIC e xestión turística permítelle desenvolver un perfil claramente interdisciplinar, ponte entre investigación científica e a toma de decisións na xestión pública. En canto aos aspectos docentes, actualmente profesora do Departamento de Urbanismo na Universidade Politécnica de Valencia, impartindo docencia para graos e posgraos na Escola de Enxeñería de Camiños, Canales e Portos e a de Enxeñería Xeodésica, Cartográfica e Topográfica, en materias relacionadas coa planificación territorial, o urbanismo e o territorio. Tamén colabora habitualmente ca mesma universidade en cursos de posgrao relacionados co cambio climático e a sustentabilidade en sectores de actividade como o turismo. No tocante ás súas principais contribucións científicas, céntranse no desenvolvemento de modelos e ferramentas para a planificación do uso público en espazos naturais e de patrimonio cultural, a avaliación da capacidade de carga recreativa, a integración de valores culturais e ecosistémicos na xestión de espazos protegidos e o diseño de cartografía turístico interpretativa. Realizou numerosas publicacións sobre turismo sustentable, corredores verdes, xestión de humedais, experiencia do visitante e tecnoloxías aplicadas ao patrimonio, así como a través de monografías e mapas científicos utilizados como instrumentos de xestión en espazos protegidos. Estas publicacións realizáronse grazas á súa participación en máis de 40 proxectos, ben como xestora e investigadora, moitos deles no marco internacional, o que lle permitiu traballar en lugares emblemáticos como o Sitio Patrimonial da Humanidade de Petra, en Xordania, o da antigua Guatemala, o Sitio Maya de Copán, en Honduras, e tamén en outros espazos, organismos estatais, como a Axencia Estatal de Investigación e a Axencia de Cooperación Española, así como con organizacións non gubernamentais e organizacións sin ánimo de lucro. Para rematar, cas súas achegas á sociedade, unha parte sustancial da súa trayectoria profesional orientouse á transferencia de resultados e ao traballo en administracións públicas, especialmente no ámbito da xestión de espazos patrimonio, humidais Ramsar, parques fluviais e destinos turísticos a través de contratos e asistencias técnicas para ministerios, axencias ambientais, confederacións hidrográficas e concellos, desenvolvendo plans de uso público, manuais de accesibilidade, sinalización, cartografía interpretativa e estrategias de turismo. Destaca a súa colaboración co Miteco, con máis de 10 anos xa de colaboración, o Convenio Internacional de Ramsar, a ECID e a entidades
comunidades locais en proxectos directamente vinculados á conservación, á accesibilidade e á Xenda 2030. E o último traballo para entidade pública non universitaria como coordinadora autonómica de fondos europeos Next Generation do Plan de Recuperación, Transición e Resiliencia Estatal para entidade pública Traxatet. Así mesmo, desenvolve unha intensa actividade de divulgación científica e social, destacando o seu rol na coordinación da Área Estatal de Urbanismo e Turismo de Ecoloxistas en Acción e como membro do Consello da Federación Europea de Transporte e Medio Ambiente. Deixo aquí a súa presentación porque, bueno, quedanme no tinteiro un sinfín de publicacións, investigacións e demais, pero temos o tempo que temos. Internet nos ten moi ben retratados para seguir a pista das persoas que aquí están. Pues muchas gracias, Mariló, y gracias al Consejo por invitarme. Bueno, pues por el título, pues ya veréis que, bueno, primero disculparme porque no hablo galego, una pena, porque el tema idiomático, pues también yo soy de Valencia y estamos bastante concienciadas con el tema. Disculpas por avanzado. Y luego, como veréis, pues tampoco vengo a hacer amigas y amigos entre el ámbito turístico. Pero bueno, me alegro que mi presentación sea de estas tintas, porque viene a ser un poco la parte contestataria la que realmente me motiva bastante a la hora de trabajar. También porque pues, a raíz de colaborar mucho con ONGs, entidades sociales de base y tal, pues vas tomando también un poco el pulso, porque a veces desde la academia, desde la universidad, pues nos cuesta un poco mantenernos aterrizadas con la realidad del día a día de lo que hay realmente en la calle. Bueno, he intentado hacer una visión general sobre un poco con el enfoque que se suele hacer en tres patitas del concepto de sostenibilidad. Traigo con visiones bastante amplias, he intentado hacer algún aterrizaje, algún guiño a la tierra galega, pero espero que no quede demasiado de foránea. Pero bueno, básicamente, como inicio, pues desde el Foro Económico Mundial, así como una entidad de referencia sobre competitividad turística, pues el informe del 2024 nos dice que estamos en el Estado español, pues en el segundo puesto de clasificación en el índice de desarrollo de viajes y turismo, entre los 119 países que han evaluado en este ranking, o que les gusta mucho hacer rankings en el Foro Económico. Pero hemos de decir que eso es en cuanto a la clasificación general, pero luego ya si vamos aterrizando en aspectos concretos que tiene que ver sobre competitividad, pues ya la cosa va desmejorando un poco, sobre todo en cuestiones de ámbito socioeconómico. Esto ya es un ranking un poco más estrecho que se ciñe al ámbito europeo, que ha sido 44 países los evaluados. También en cuanto a recursos naturales, estamos en el puesto 42, prácticamente somos las últimas en este indicador, y el puesto 16 en sostenibilidad ambiental. Entonces ya podemos ver un poco que el tema de ser el segundo clasificado este país en cuestiones de competitividad turística, pues a veces está bastante alejado de lo que viene a ser conceptos de sostenibilidad, tanto social como ambiental, y luego veremos que económica también. Básicamente, el Foro Económico viene a comentar como conclusión sobre el modelo turístico español, que tiene importantes impactos, sobre todo, por ejemplo, cuestiones de agua, cuestiones de afecciones a la biodiversidad y un elevadísimo consumo energético, entre otros. Bueno, pues esto así como introducción de sí, España es un país, yo he trabajado en varios países, siempre a la gente de España nos invitan en el ámbito turístico, pues como que tenemos mucha experiencia, sabemos muy bien, y bueno, lo que sabemos es hacerlo muy mal, entonces ya sabemos lo que no hay que hacer, pero eso no quiere decir que consigamos corregirlo. Por eso tenemos estas clasificaciones, esta fama, pero que realmente detrás la sostenibilidad pues está bastante en entredicho.
Cuando hablamos de sostenibilidad, como he dicho antes, hablamos un poco como desde 3 ámbitos, el social, el económico y el ambiental. Entonces, he intentado organizar un montón de información que quería proporcionaros como pues para arrancar un poco estas jornadas, una visión así amplia, y la he decidido organizar como en 4 grandes bloques. Primero hablaré un poco del mito económico del turismo, aquello de riqueza, desarrollo. Lo que voy a hacer es un pequeño ejemplo, un caso concreto de cada ámbito. No voy a tratar todos los temas que puede haber. Entonces, el segundo sería la dimensión sociocultural, luego hablaremos más de ámbito ambiental y de recursos y un poco transversalmente del tema de la gobernanza turística y finalmente, como no, pues el tema del cambio climático, que especialmente en estas tierras pues nos vais a encontrar muchas refugiadas y refugiados climáticos en breve y más en el ámbito turístico. Bueno, pues vamos con la parte del mito económico. Para esta parte he elegido el tema de la inversión pública, que se hace vinculada a la actividad turística. Y he elegido el temazo de infraestructuras de transporte, sobre todo porque recientemente se organizaron unas jornadas en el Congreso de Madrid y sobre a colación del nuevo Plan DORA, que tiene que ver con el desarrollo de las infraestructuras aeroportuarias. Entonces ahí pues, se generó mucho material y yo creo que era interesante porque es material reciente y tiene mucho vínculo con el ámbito turístico. Bueno, cuestiones de infraestructura de transporte y las inversiones públicas que hacemos en ellas. Siempre ha habido como un mito que teníamos déficit de infraestructuras de transporte, pero lo primero que hay que decir es que no es así, nada más lejos de ello, porque realmente, por ejemplo, en cuestiones de autopistas y autovías, solo tenemos 2 países que tienen más kilómetros de autopistas y autovías, que son Estados Unidos de América y China. Y en España concentramos el 24% de las autopistas y autovías de la Unión Europea de los 27. Entonces, mito de falta de infraestructuras de transporte y carretera, tumbado. Respecto a tren, solamente el tren de alta velocidad, porque el de media y corta distancia, pues ya sabemos que está pasando un poco al revés. Somos el primer país de Europa y el segundo del mundo en kilómetros de AVE, de tren de alta velocidad. Estamos en el mayor kilometraje de líneas de AVE, incluso por delante de Japón y por delante de Francia. El único que nos supera es China. Respecto a puertos, infraestructuras portuarias, sobre todo en las ciudades costeras. Yo también vengo de una ciudad con autoridad portuaria. Tenemos 46 puertos declarados de interés general y 28 autoridades portuarias que dependen del Estado central en su gestión y en su toma de decisiones. Recordemos que no solamente los puertos de interés general son puertos de mercancías, sino que también son entrada de cruceros, muy vinculado con el ámbito turístico. En general, solo estamos utilizando el 40% de esta capacidad portuaria y aún así pues tenemos ampliaciones. Yo, por ejemplo, en Valencia tenemos ahora una ampliación que vamos a tener más del doble de capacidad en el puerto de Valencia. Bueno, pues dicho esto, ya tenemos estos 3 ámbitos de infraestructuras de transporte. Entonces, ahora ya voy a pasar a utilizar gran parte del material que se generó para estas jornadas del Congreso de los Diputados, que se hizo en junio, y que hablaba sobre las ampliaciones de aeropuertos que estaban previstas. Íntimamente relacionado, por supuesto no es para movimiento doméstico, sino está directamente relacionado con la cuestión turística. Bueno, aquí tenemos el listado de pasajeros y el porcentaje de incremento respecto al año 2024, son cifras del 2025. Y como veis, pues tenemos una barbaridad de pasajeros en el Estado ahora mismo, 321.000 y pico millones de pasajeros. Es unas cifras que se van fuera de la escala que tenemos humana, de a pie.
He hecho aquí un apartado para que veáis de las medias, he sacado datos de AENA, que es la empresa de gestión aeroportuaria, que es la media diaria de vuelos que tenéis en los 3 aeropuertos aquí en Galicia. Ha habido un pequeño descenso del año 24 y 25, si recordaréis, pues porque el propietario de Ryanair tuvo una pataleta con el Estado español y decidió retirar ciertos vuelos de ciertos aeropuertos. Y entre otros, pues fueron algunos de los aeropuertos galegos. Pero bueno, las medias esas son medias de número de vuelos diarios, tanto que llegan como que salen los aeropuertos de aquí. O sea, también tenemos bastante movimiento. Bueno, pasamos a un poco el tema de los aeropuertos, que es el más directamente vinculado al turismo. Hay como 3 grandes bloques de planes de desarrollo aeroportuario y el primero de ellos pues, sería este que veis aquí, del 2005 al 2011, que básicamente es un ciclo de máximas inversiones con grandísimas ampliaciones y la construcción de nuevos aeropuertos. La inversión que se hizo ya en el año 2005, empezaba en el 2005, era de 15.700 millones de euros. Se pretendía duplicar la capacidad aeroportuaria del Estado. Y como ejemplo así de cumbre de inversiones, pues en el 2006 se acaba la ampliación de Barajas, de la Terminal 4, la T4, con solamente de sobrecoste 2.000 millones de euros. Con unas cifras de pasajeros en algunos aeropuertos un poco escandalosas. 3 pasajeros al día en el aeropuerto de Huesca, tenemos 6 pasajeros al día en el aeropuerto de Albacete, 7 pasajeros al día en el de Burgos o 23 en el de Córdoba, que ya es una ciudad pues, más grandecita. Viene la crisis del 2008, desciende el número de viajeros, la cosa se ralentiza, pero no se ralentiza en absoluto el ritmo de inversión pública en el ámbito de los aeropuertos. Siguiente periodo de programación aeroportuaria. Tenemos del 2012 al 2026. Estamos finalizando ahora este periodo. Hay un poco más de control con el gasto. Después de la crisis, pues el batacazo pues, fue tremendo y ya parece que había que controlarse un poco, pero aún así 7.222 millones de euros de inversión en aeropuertos. Punto clave, AENA, hasta ahora pública, sale a bolsa y se privatiza el 49% de AENA, pasando a fondos de inversión como es el TCI, el BlackRock, que ya todas y todos nos suena, o Goldman Sachs, también famoso por lo que fue. Pues estos son los propietarios estos perfiles son los propietarios del 49% de lo que fue una empresa pública. Hoy en día, AENA es la empresa aeroportuaria más grande del mundo en cuanto a tráfico de pasajeros y por el capital bursátil que tiene y gestiona aeropuertos de todo el mundo. Entonces, criterios de servicio público frente a criterios empresariales. Estamos metiendo dinero público en una empresa con unos objetivos empresariales. Entonces, ahí hay desfase. Próximo periodo, que fue a raíz de lo cual se organizaron estas jornadas en el Congreso. El Plan DORA 3. Hay un nuevo periodo de expansión prevista, porque parece ser que no tenemos suficientes aeropuertos ni suficientes turistas, y se aumenta la inversión. Anuncian 13.000 millones de euros, de los cuales casi 10.000 son regulados, es decir, ya están aprobados y revisados por el Estado y son de inversión obligatoria. Por lo tanto, empieza un nuevo ciclo de gran inversión, con el objetivo básico de aumentar la capacidad. Sobre todo se amplían aeropuertos que ya son tremendos, como es el de Madrid-Barajas, el Prat de Barcelona, que se llevan entre los dos la mitad de las inversiones. Luego tenemos Málaga, Alicante, o sea, destinos claramente turísticos. Incluso Valencia y Tenerife Sur. Se pretende llegar a 347 millones de pasajeros en el 2031 con este plan DORA y ahora tenemos 321. ¿En base a qué se marcan estos objetivos? Pues no está muy claro. Ahora os comentaré algunos informes.
En el caso de Galicia, del DORA 3, he extraído un poco los datos. Aquí, más que ampliación de capacidad, se trata más de actualizar, mejorar. Solamente hay una expansión física prevista en el aeropuerto de aquí de Santiago, que es para la zona de aparcamiento de vehículos. Eso sí que van a consumir más espacio. Bueno, respecto a todas estas inversiones aeroportuarias, hay un par de informes, uno del Tribunal de Cuentas Europeo y otro de la AIREF, que os he puesto aquí algunos puntitos para que veamos realmente esto de sostenibilidad económica de la inversión pública, pues si es así o no es así. El Tribunal de Cuentas Europeos analizó 20 aeropuertos, de los 8 eran españoles, uno de ellos el de Vigo, y las conclusiones básicamente es que las inversiones estaban fuertemente sobredimensionadas, las previsiones eran excesivamente optimistas, planificación estratégica ni estaba ni se le esperaba, no había coordinación en absoluto con otras infraestructuras de transportes, el tema de la multimodalidad y tal, pues nada, porque hay aeropuertos que están en medio de la nada, para llegar y volver pues tienes que hacer un poco así Pekín Express. Muchas ampliaciones no se podían justificar por la demanda real y solamente la mitad de las inversiones de los aeropuertos que analizaron podían demostrar una necesidad real o mínimamente real. Esto el Tribunal de Cuentas Europeo. La AIREF, que es de aquí, un organismo independiente, evaluó también, hizo un informe en el 2019 sobre el gasto público en infraestructuras de transporte y, de nuevo, también concluye que España realizó un esfuerzo inversor extraordinario, muy por encima de cualquier otro país europeo de nuestro entorno. Las decisiones de dónde invertir no se basaron en absoluto en análisis rigurosos. No hay un sistema de evaluación ni previa ni posterior sobre estas inversiones, no hay planificación multimodal y se evalúa la demanda, pero jamás se evalúa la rentabilidad social ni la sostenibilidad ambiental de estas inversiones, cuando, por ejemplo, tenemos directivas europeas claramente orientadas a hacer este tipo de evaluaciones en cualquier inversión pública en infraestructuras de transporte. Bueno, y todo esto, entonces, ¿por qué se ha hecho todas estas grandes inversiones? ¿Quién se ha beneficiado? Si no tenemos una rentabilidad social demostrada, si no tenemos una mínima sostenibilidad ambiental, etcétera, ¿qué ha pasado con esto? Pues sí, el papel de las grandes constructoras. Es un negocio que el 70%, en el que el 70% de la inversión pública en España durante la burbuja a principios de los años 2000 fue para infraestructuras de transporte y, por tanto, fue desarrollado por grandes empresas constructoras. Aquí tenéis una gráfica de del peso que tenía la inversión en infraestructuras de transporte sobre el PIB de cada anualidad. Y también que el 70% del volumen de contratación de la Administración General del Estado durante estos años de la burbuja y tal, pues fueron a parar a las 6 principales constructoras que había en España, las 6 que veis ahí: ACS, Acciona, FCC, Ferrovial, SACIR y OHL. ¿Esto qué cosas implicaba? Pues implicaba la creación de un mercado sin competencias. Eso es un fallo de mercado. Competencia sancionó, de hecho, a estas 6 grandes constructoras por operar a modo de cártel durante 25 años, durante miles de licitaciones públicas. Es decir, era el modus operandi habitual, era la forma de hacer la inversión pública en infraestructuras de transporte, de captarla. Fueron sancionadas. Las sanciones eran un poco irrisorias para las cantidades de millones que desde los fondos públicos se habían facilitado a estas empresas, pues eran un poco irrisorias, y de hecho muchos no llegaban a pagar estas sanciones, hasta el punto que la presidenta de la Comisión de Mercados y de aquí de España criticó a la Audiencia Nacional por lo que nombraron de torpedear todas las sanciones que imponía como organismo de vigilancia de mercado y competencia. Bueno,
no quería dejar este apartado sin hacer especial mención a Papeles de Bárcenas y el vínculo que tiene con estas empresas que durante 25 años pues, han estado captando fondos como forma habitual de trabajo. Aquí tenemos estas fotocopias que ya no son ya familiares, ¿no? Es una cosa un poco así, pero bueno, la realidad es que lo son. Y vemos, por ejemplo, aquí en la columna de entradas de dinero, en el 22 de enero del 2004, de un tal M. Contreras de 120.000 euros. Si vamos ahí a la prensa y revisamos, pues vemos que ese mismo día el Ministerio de Fomento adjudica a AZBI un contrato para la construcción de la AP41 Madrid-Toledo y que resulta que el presidente de AZBI es Manuel Contreras. ¿Que será M. Contreras? Pues no lo sabemos. Luego tenemos aquí otro apunte de entrada de 100.000 euros de un tal JL Sánchez y resulta que si buscamos en el BOE, maldito BOE, que todo se publica ahí, pues se adjudica unos días antes a la empresa Sando la concesión de la AP41 y aparece esta anotación del pago que es del presidente de Sando. Este tardó unos días más porque, claro, reunir 100.000 euros pues no siempre es fácil, pues 3 días tardó el hombre en juntar el dinero. Bueno, pero el problema no es estas mordidas o esto está, el problema es el 97% restante de ese presupuesto que ha ido a parar estas 6 grandes empresas de presupuesto público que ha ido a parar ahí. La parte social, contestación social, siempre ha estado ahí presente. Hay un montón de ejemplos de movimientos sociales de base, de colectivos de todo el mundo además. Estos son algunas imágenes de acciones alrededor de todo el mundo de una coordinación de colectivos sociales que se llama Stay Grounded, que básicamente aboga por el decrecimiento aeroportuario de los vuelos. Y sí, siempre desde la parte de la ciudadanía pues es un poco... intentan hacer de garante y de vigilante de este tipo de cosas. Bueno, siguiente patita de tema sostenibilidad. Vamos con el ámbito más social. Ya que hemos mencionado estos movimientos de contestación, pues vamos a retomar y ver cómo nos, socioculturalmente, pues cómo nos está afectando. Esto es un ejemplo de una pancarta que se desplegó en Fitur, en Madrid, hace un par de años. Todavía estamos con los juicios, con las multas, pero bueno, hay que protestar aunque no sirva de nada. Y en general podríamos resumir que que el turismo vive de ti. No vivimos del turismo, sino que el turismo vive un poco de nosotras y nosotros. El modelo turístico no es solamente una actividad económica, sino que tiene unos patrones y una forma de desarrollarse y desplegarse en los territorios bastante repetitivos y que se basan un poco en ocupar estos territorios de una forma bastante similar a modelos extractivos. Aquí tenéis un ejemplo de Menorca, que es una isla de las Baleares, que en los últimos 15 años pues, ha aumentado los turistas en un 80%. Aquí tenéis, ellos utilizan los colectivos sociales, son las hormiguitas, ¿vale? Es como un poco la imagen que vienen dando para comunicar. Tenéis aquí el huequecito del porcentaje de menorquinas y menorquinos y el resto de hormigas que hay pues, serían los turistas que tiene la isla. Es un sistema, un modelo turístico que está diseñado para explotar recursos locales en beneficio de grandes multinacionales y una pequeña oligarquía local, con lo cual se producen también fugas de capitales, vamos a decir, la riqueza sale de aquí, se va a otras partes. Y aquí tenéis, por ejemplo, un gráfico comparativo del crecimiento del número de turistas en azul y el PIB por cápita en el caso de la isla de Menorca. Estos son datos del GOV de Menorca. Como veis, es inversamente proporcional. Hay una ilusión en las mediciones económicas tradicionales, las clásicas, en las que se coloca el turismo como motor de crecimiento ininterrumpido, pero tiene un sesgo contable. Por ejemplo, las cuentas satélite de turismo, en las que se suelen exagerar los beneficios en el PIB y en el empleo, mientras se ignoran o no aparecen, no se contabilizan las externalidades negativas, sobre todo las que tienen que ver con el ámbito ambiental. Y con otras que tienen que ver, pues, por ejemplo, si tú inviertes mucho dinero en ampliaciones de aeropuerto, pues tienes un
una pérdida de oportunidad de invertir ese dinero público en otras cosas que tienen mucho más retorno social o mucho más retorno en empleos de calidad o en mejora de la adaptación al cambio climático, etcétera. Canarias es un caso paradigmático, aunque aquí, por lo que veo, pues ya estáis de camino también en la plaza de serlo. Pues he tomado algunos datos de ejemplo de Canarias para que veáis pues, a lo que tiende este tipo de modelo, pues una fuerte desigualdad en la que el salario medio regional en Canarias está a la cola de España, mientras hay unas grandes fortunas que acumulan millones de euros de la explotación turística. El PIB turístico entre el 2008 y 2017 creció un 32%, pero el empleo solamente aumentó un 3,2%. Economía sumergida, no sé. La precariedad, el 44,6% de la población canaria está en riesgo de pobreza, está en esos umbrales, a pesar de vivir en un destino de récords mundiales de turismo. Hay grandes privilegios en las islas para temas de tributación fiscal, apenas tributan un 4% las empresas y tienen muchas excepciones fiscales. La inversión pública que se realiza solo en Canarias viene a ser de unos 1.000 millones de euros al año en promoción y en infraestructuras que pagamos todas y todos y mantenemos todas para facilitar el desarrollo privado, lo de siempre, o sea, beneficios privados, socialización de los gastos. Y todo esto supone un modelo extremadamente frágil y volátil que el monocultivo turístico pues, está sometido a los vaivenes, pues, como ha sido el COVID, como fue el Brexit, que también lo toman ahí, o cualquier pandemias, como hemos dicho, o precios del petróleo, ahora que es el estrecho de Hormuz, etcétera. Es decir, están siempre en una línea muy fina que además no depende de los propios territorios, esas decisiones. El modelo turístico básicamente se basa en un sistema de empleo low cost, en la que sobre todo la precariedad y la inseguridad jurídica son las normas de las personas trabajadoras. La modernización económica española supuso desmontar o destruir las bases industriales y rurales y centrarnos mucho en el sector servicios, con lo cual quedamos expuestas a estos vaivenes. Y luego ya, pues como último, la irrupción de la llamada economía colaborativa, los Airbnb, los Uber, tal, pues que básicamente es el sueño de todo sistema capitalista, que básicamente externaliza los riesgos a las personas que trabajan o que no trabajan, o que no tienen contratos a veces, les llaman personas colaboradoras y los beneficios pues fluyen hacia donde siempre. Esto tiene, ahora que hemos mencionado Airbnb, pues tiene implicaciones clarísimas, que llevamos ya unos años, los últimos años, con el problema muy acuciante del tema de la vivienda. Sabemos que son pues, fondos de inversión, pues, ciclos de inversión, pero también está muy vinculado al uso turístico de la vivienda. Estos son datos de un informe que se publicó en 2025, Ecologistas en Acción, que hablaba de la repercusión del crecimiento de las viviendas de uso turístico, las VUT, en el precio de la vivienda, tanto de alquiler como de venta y tal, y disponibilidad de vivienda. Y tenemos aquí algunas cifras por las diferentes provincias que se pudo hacer el estudio, porque claro, siempre las ONGs pues, hay capacidades limitadas de tiempo limitado y personas limitadas que podemos dedicarnos a hacer este tipo de estudios en nuestro tiempo libre. Pues hay un incremento considerable en las viviendas de uso turístico en todas las ciudades que soportamos masificación turística y en el periodo 2024 ciudades como Vigo, Xixón o Santander acumularon un crecimiento, lideraron este crecimiento acumulado de viviendas de uso turístico. En Vigo, en estos 4 años, aumentó un 113% las viviendas de uso turístico. El impacto directo sobre el precio del alquiler. La correlación entre la proliferación de viviendas de uso turístico y el encarecimiento del alquiler es clara. Está directamente relacionado.
y la concentración y gentrificación no se distribuye uniformemente, sino que se concentra en ciertas zonas, los centros históricos y las primeras líneas de playa. ¿Vale? Es decir, no es una distribución generalizada todo, y que sí que es verdad que hay barrios que tradicionalmente no han sido turísticos, pero sí que están proliferando mucho, por ejemplo, los bajos de alquiler turístico, todo esto se están dando en barrios que jamás hubiéramos pensado que iban a tener turistas. ¿Qué consecuencias sociales tiene esto? Pues vecindarios en extinción. El comercio de proximidad desaparece, pasa a ser... puedes comprar, no sé, productos ingleses, pero no puedes comprar a precio normal una lechuga para hacerte la ensalada a mediodía. Pérdida de identidad, por supuesto, banalización cultural, hasta el extremo de llegar a la disneyficación, pues es lo que ocurre en Venecia y a lo mejor lo que acaba ocurriendo un poco aquí, que es convertir barrios, ciudades o ciertas zonas del casco histórico en escenarios turísticos, que no tienen nada que ver con la identidad ni con la cultura y la forma de vida de esa zona. El uso privado o uso privativo de espacio público, las terrazas de los bares, en las plazas, los carriles bici. Aquí no sé, no parece que se estile mucho el carril bici, pero en Valencia, que es todo llano, tenemos unas invasiones de hordas, de grupos de 20 bicicletas de visita turística guiada que van con los auriculares y tal, y no, o sea, no puedes. Yo uso la bicicleta para ir a trabajar a la universidad y hay veces que me voy por otras calles porque es que no puedo. Y el fenómeno, pues claro, el tema de la escasez crítica de vivienda residencial, pues que ahora sí que realmente está el tema llegando a las calles, ya se está visibilizando mucho. Y actores claves, pues hay una falta de regulación pública del mercado inmobiliario, el tema de la irrupción de la economía colaborativa y la irrupción exagerada de fondos de inversión como es el Blackstone, que ahora mismo pues, es el mayor casero del Estado español. Movimientos sociales, por supuesto, son los que dan... Si no se aprieta desde abajo, no se mueve ficha. Entonces, pues también hay grandes ejemplos. Esto es una semana de movilizaciones por el tema de la vivienda que se hizo recientemente en España, aunque era un movimiento coordinado a nivel internacional, Europa y en otros países fuera de Europa. Bueno, y con esto un poco el repasillo a la parte social. Vamos con la parte de recursos. Sobre todo pues, de temas ambientales y recursos culturales. Y la gobernanza más de forma transversal. Bueno, en la planificación estratégica del turismo, que es un poco lo que más me dedico en mi vida profesional habitualmente, siempre hacemos como tres fases en la planificación estratégica. Decimos que primero hay que empezar con las acciones para conservar y proteger, es decir, garantizar la protección y la gestión activa de los recursos naturales y culturales, que es la base de todo. Luego, una segunda fase, una vez esto ya está garantizado, habría que pasar a la siguiente fase, que es acciones para garantizar el acceso y la puesta en valor a este patrimonio y el control de este acceso público. Y finalmente ya se hace la parte de acciones para dinamizar desde el punto de vista socioeconómico el territorio, es decir, garantizar ese desarrollo. Pero generalmente, en casi todos los sitios, lo que nos encontramos es que se comienza la casa por el tejado y se gestionan los recursos turísticos, los recursos naturales y culturales, como si fueran ilimitados, cuando realmente son muy limitados. Vivimos en un planeta finito. ¿Esto qué tiene? Pues muchas consecuencias a nivel ambiental, como puede ser... ¿Cómo voy de tiempo, Marilo? Pues nos quedan 5 minutos, no, 6. 6. Vale, pues vamos a apretar el acelerador. Te iba a avisar. Estrés hídrico. España lidera la sobreexplotación de agua según la OCDE. Se prioriza lo que no se debe priorizar, por ejemplo, campos de golf, piscinas, etcétera, frente a las necesidades de consumo local. Se gestionan muy mal los residuos sólidos. Hay un déficit de tratamiento de estos residuos y hay una huella turística mucho más grande que lo que es la huella habitual. Un turista, por ejemplo, un crucerista, que son los datos que busqué, genera el doble de residuos al día que una persona residente, casi el doble. ¿Vale? Para que... Tenemos fenómenos de urbanización masiva, consecuencias territoriales, como que más de un tercio de los ecosistemas litorales
están ya construidos. El turismo de naturaleza en España representa casi el 30% del sector turístico, pero esto va aparejado de una inoperancia administrativa a la hora de planificar y gestionar, porque más de un tercio de los parques nacionales y naturales están sin instrumentos de gestión vigentes, los planes rectores de uso y gestión y los planes de ordenación de los recursos naturales, y los que tienen estos planes, el 60% están caducadísimos, es decir, deberían haberlos rehecho hace muchos años. Y algunos te encontramos que tienen más de 20 años de antigüedad, con lo que ha cambiado el cuento desde hace 20 años. La urbanización masiva, superficie de costa construida se ha duplicado desde la Ley de Costas del año 88 y el mayor impacto sobre el medio natural, sobre todo, es el tema de la urbanización residencial y la creación de infraestructuras pesadas. Entonces, vamos a centrarnos en el litoral, porque es el ámbito así que parece más candente turísticamente. En España tenemos muchísimos kilómetros de costa por el tipo de geografía que tenemos. Gran parte de ella es costa mediterránea. Tenemos 4 dominios marinos diferentes. Tenemos incluso el macaronésico, el canario. Y según el MITECO, la costa la tenemos ocupada, pues un 40% la tenemos urbanizada aproximadamente, un 7% son instalaciones portuarias, un 32% es el resto, tenemos 8% de explotaciones agrícolas y un 3% de instalaciones industriales. Es un poco cómo tenemos la ocupación del litoral en el Estado. En cuanto a un ranking de comunidades autónomas que tenemos costa, en cuanto al grado de amenaza de biodiversidad en la costa, esto es un índice que hicieron desde Greenpeace en el año 2019, tenemos en el primer lugar Cataluña, con un 26% de su superficie urbanizada. La Comunidad Valenciana también estamos ahí bien. Andalucía, 14% sería el tercero. Euskadi es la más urbanizada de la costa norte, ya cambiamos de costa. La región de Murcia le seguiría. Galicia también está, es la tercera comunidad con mayor proporción de hábitats naturales sin figuras de protección, es decir, más o menos el 41 y pico % de los hábitats litorales están sin ningún, aquello que decíamos, el primer paso de los 3 bloques de puesta en valor turístico, los recursos naturales y culturales, pues el primero estaría un poco pendiente y sería la tercera comunidad autónoma de la costa norte, pues en niveles de construcción litoral, que es un 8,4% de la costa. Aunque esto es del 2019 y me consta que ha habido un arrechuchón fuerte desde entonces a ahora. Baleares, Cantabria, Islas Canarias. Y finalmente tenemos Asturias, pero bueno, aquí tenemos el ranking de los 10. Por tanto, desde la Ley de Costas, que fue del 88, la primera Ley de Costas, se ha duplicado, llegando en las provincias costeras más turistificadas al 40,9% de la costa urbanizada. La media más o menos está en 36% y está totalmente masificada. O sea, son cifras que nos está indicando esto. La mitad de la población del país vive en esta franja del territorio, que supone el 7% del territorio. Es decir, con una concentración tremenda. Las principales ciudades del Estado, excepto Madrid, están en la costa. El 80% de los bienes y servicios ambientales que ofrece estas zonas costeras, como puede ser la protección frente a la subida de nivel del mar, frente a las tormentas, la atenuación del clima, todo esto pues son servicios ecosistémicos que están en regresión en el 80% de nuestras costas. Aquí tenéis una imagen de un temporal que hubo en Valencia, se llama el temporal Gloria, en el 2020, y esto es la costa, lo que se ve al fondo es el puerto de Valencia. El 80% del turismo, de los 60 millones más o menos que tenemos, van a la costa. El Mediterráneo es con creces el litoral peor conservado del país, con unos niveles muy críticos. Pues, por ejemplo, tenemos el 70% de las dunas destruidas o muy deterioradas, etc. Es decir, el litoral lo estamos o bien hormigonando o bien destrozando, sobreexplotando. Sobre todo por cuestiones de residencias, construcciones residenciales,
y por la desprotección de los espacios naturales y sobre todo los servicios ecosistémicos, que al final recordemos que los servicios ecosistémicos son servicios a las personas, no es el valor que nosotros le damos por los beneficios que nos generan. Tema portuario. En el Mediterráneo tenemos casi la mitad de los amarres que hay en Europa, sobre todo se concentra en la zona levantino-balear o en la demarcación levantino-balear. Tenemos prácticamente una instalación náutica recreativa por cada 12 kilómetros de costa. Es decir, es imposible no topar con un puerto o una instalación de club náutico o algo así cada X kilómetros. Y aquí tenéis algunas cifras de tipologías de instalaciones náuticas recreativas. Galicia me sorprendió la cantidad de fondeaderos que tiene. También es por las características de la costa, pero al final estáis en el puesto número 1 del Estado, con 88 instalaciones diferentes. De todas estas, pues tenemos fondeadero, dársena, puerto interior, puerto marítimo, marina seca, ¿vale? O sea que también tenéis aquí, estáis posicionadas en el ranking. No solamente el modelo turístico residencial y recreativo supone una ocupación y un hormigonado de la costa, sino un mayor consumo de recursos. Por ejemplo, grandes problemas de temas de agua en Benidorm, que resulta que pues, estudios de residentes frente a turistas, pues el consumo de agua se dispara, es casi el doble el consumo de, pues igual que el tema de residuos. En la zona balear pues hay ciudades de interior que les tienen que directamente llevar agua potable en camiones porque se quedan a principio de verano sin agua potable. Y en Valencia pues tenemos también respecto a temas de agua, pues los índices de contaminación en las aguas de baño, en las playas, pues nos obliga a cerrar repetidamente varias playas. Y hablando de playas, no quería irme sin daros una primicia, que es que todos los años Ecologistas en Acción publica el informe de banderas negras. ¿Vale? Cuando más o menos se publican las banderas azules, pues nosotros elaboramos en cada provincia, en cada comunidad autónoma, una recopilación de aquellos casos que queremos destacar, tanto por contaminación como por mala gestión de playas. Damos 2 banderas negras, una de contaminación y otra de mala gestión por cada provincia. Y hoy precisamente se van a presentar el informe de banderas negras estatal. Entonces los compañeros y compañeras de gallegos me han dado así como un adelanto, digo, pues voy a echarles ahí un vistacillo. En la provincia, en Lugo, tenemos por contaminación la degradación de la Isla Pancha en Ribadeo, porque la administración pública pues, no está velando por la protección y la salvaguarda ambiental en los desarrollos turísticos que se está haciendo. Las playas la playa de las Catedrales, que yo creo que pues, es un clásico por el tema de también la inacción administrativa. En Coruña tenemos por contaminación el caso de la mina de Monteneme, porque se rompió una balsa de residuos vertiendo todos los lodos contaminados a una zona de la Red Natura 2000, y que no era la primera vez que ocurría. Y por mala gestión tenemos vertidos en la costa de Ferrolterra, por las deficiencias en la red de saneamiento. Esto es bastante habitual en las zonas costeras. Y finalmente en Pontevedra pues tenemos también 2 banderas negras. Una, el impacto ambiental de la ampliación del puerto deportivo de Bayona, también amenaza un espacio de la Red Natura 2000. Y por mala gestión, el urbanismo, los desarrollos urbanísticos de chalets de lujo que se están desarrollando en el Cabo de Estay, en Vigo. Y, como no, mención especial, también clásico, la factoría ENCE en la ría de Pontevedra por las prácticas ambientales y los conflictos de intereses que están vinculados a sus prórrogas. Así que por aquí, ya sabéis, tenéis un adelanto de lo que son este año las banderas negras. También hay un tema que está bastante oculto en cuestiones ambientales, que es la calidad del aire, las emisiones que se genera desde el turismo. Siempre es como el turismo es la industria sin humos y nada más lejos.
tenemos unas emisiones relacionadas con el turismo que no están bien cuantificadas a nivel general. Se hizo un estudio en 160 países que se publicó en la revista Nature Climate Change, en la que se descubrió que entre el año 2009 y 2013 la huella de carbono mundial del turismo se había multiplicado por 4 las estimaciones previas, que representaba ya el 8% de las emisiones mundiales de gases de efecto invernadero, más o menos como el tema de la producción de carne vacuna, las pobres vacas que siempre las tenemos ahí en entredicho, pues el turismo estamos igual. El transporte, sobre todo, es la que es más responsable de esto, junto con las compras y la alimentación. Se ejerce en y por países de rentas altas y está superando con creces el aumento del turismo con las capacidades de descarbonización tecnológica. Todo aquello de combustibles alternativos, vehículos eléctricos y tal, no llega jamás a compensar. La previsión dice que cada vez el turismo va a constituir una parte más considerable de las emisiones mundiales de gases de efecto invernadero, sobre todo lo que tiene que ver con transporte, el 50% aproximadamente, y estas emisiones casi todas vienen del turismo, del sector turístico. La OMT reconoce que la ambición era a 2030 pues, haber reducido a la mitad las emisiones, pero prevé, dándose bruces con la realidad, que van a aumentar en un 25% más o menos hasta de aquí al 2030. En resumen, nada más lejos de ser la industria sin humos. El caso específico de los cruceros y las emisiones, las ciudades que tenemos la suerte de tener cruceros, pues hace que en términos absolutos España sea el país más expuesto de toda Europa a contaminación atmosférica por cruceros. Detrás nuestro está Italia, Grecia, Francia y Noruega. Entre los puertos críticos de Europa tenemos 2 españoles. Y esto tiene grandes impactos en la salud y en el clima, porque las emisiones que tienen los combustibles, no solamente el fuel oil, que es el pesado, sino el diésel, que es el que utilizan, siempre tienen las máquinas en marcha, en puerto emiten óxidos de nitrógeno y óxidos de azufre que provocan no solamente niveles de mortalidad, sino morbilidad, que es pues, lo que nos da enfermedades de por vida que hacen que nuestra calidad de vida pues, disminuya considerablemente. Y sobre todo tiene un problema de gestión también el tema de los cruceros, porque el impacto es local, pero las entidades locales, las administraciones locales, no tienen capacidad de tomar decisiones ni de gestionar ni de regular los puertos, porque son de interés general, por tanto dependen del Estado. Y, por supuesto, la participación ciudadana brilla por su ausencia. De nuevo, movimientos ciudadanos, por supuesto. Aquí hay una red que se llama Stop Cruceros Europea, que estas son todas las ciudades que participan, y aquí tenéis algunas de las demostraciones, pues emblemática Venecia, ¿no? De Grandi Navi, en Barcelona los cruceros y alguno más. Voy acelerando. Vale, pues vamos ya con el final. Cambio climático. Para acabarlo de arreglar así mi sesión de hacer amigos turísticos. Cuando hablamos de vulnerabilidad climática, basándome en el modelo que tenemos de inundación en Valencia, que ahora lo tenemos muy presente todo el rato en urbanismo, pues la vulnerabilidad tiene que ver con combinar la peligrosidad, que es la que viene un poco de los eventos naturales, con cómo tenemos nosotros el territorio organizado y qué tipo de actividades desarrollamos, que es lo que nos da la vulnerabilidad. Pues el sector turístico es el que mayor vulnerabilidad presenta frente al turismo. Ya con la declaración de Davos en 2007 pues, se reconoció esta realidad del cambio climático y la fuerte repercusión que tiene sobre la actividad turística. Se reconoció que había que reducir estas emisiones y que había que adoptar de forma urgente políticas de patrones de viaje que tuvieran en cuenta esta capacidad de respuesta climática y se abogó por un compromiso de acción que, como vemos con las cifras, todo el chorreo de cifras que os he dado, pues no se está realizando. Básicamente, el cambio climático tiene una relación entre el sistema climático, el sistema natural, y los ciclos turísticos, que tiene que ver con la demanda, los recursos y la oferta. Y ambas cosas están
interrelacionadas. Tenemos grandes ejemplos de catástrofes que ha habido por la gestión que hemos hecho del territorio, por el turismo, en base a estos eventos climáticos extremos. Esta imagen que veis a la derecha es la playa de Valencia, con la dana que hubo en el 2019. Esto fue cómo acabaron las playas, todo lo que fue a parar a las playas. Pero también tenemos ejemplos por los incendios que sufrís aquí regularmente, alguno así más famoso en otros países o en la Comunidad Canaria. Básicamente, el cambio climático somos vulnerables por dos vías. Uno, porque afecta al mercado turístico, es decir, los flujos de turistas van cambiando por el tema del refugio climático, los calores tal cual, la disponibilidad de nieve, aquí tenéis la imagen del glaciar de Maladeta, y por otro lado, los escenarios turísticos también cambian. Respecto a la demanda, se sabe que las regiones insulares son las que van a sufrir mayores impactos. Aquí tenéis algunas imágenes de cómo va a afectar, cómo son las proyecciones de turismo que hay a nivel europeo, de un proyecto que se hizo hace unos años. Y las mayores ganancias, pues las vais a tener, las mayores pérdidas las tenemos en zonas como España, del sur de Europa, con la excepción de la cornisa norte. Así que prepararos, que lo peor está por llegar. Aquí vamos a acabar todas y todos. Y luego, por la parte de los escenarios turísticos también, bueno, esto es un poco confuso, los colores, porque aquí precisamente en rojo se marcan los que tienen mejores índices de confort climático para el turismo y lo que está en azul son los más desfavorables. Entonces, como veis, a la izquierda está la imagen hasta los años 90 y a la derecha es la proyección hasta el 2100. Y como veis, pues por aquí arriba ya está amarillito y rojito. O sea, vais a ser zona preferente de refugio turístico. Así que pongamos las barbas a remojar o pongamos los medios necesarios. Algunos efectos, pues por ejemplo, pérdida de playas, ya lo estamos sufriendo. Estos son imágenes de una regeneración en la que nos hemos gastado casi 30 millones de euros en Valencia. Hemos vaciado un caladero de pesca, que había una bolsa de arena de buena calidad, la hemos vaciado entero para rellenar 7 kilómetros de costa. O sea, nos sale como a 3 millones el metro cúbico de arena, la bromita, y una macroobra. Aquí algunos ejemplos. En Tenerife, punto de no retorno según Greenpeace, nuevo desarrollo turístico de 180.000 metros cuadrados, es decir, estos son titulares de suma y sigue y más y más y más. Otro ejemplo de los efectos sobre los recursos turísticos, menos recursos nivales y glaciares. En España tenemos todas estas estaciones de esquí, 31, si no llevo mal la cuenta, aunque hay alguna que ha cerrado. Las previsiones de nieve, pues es que cada vez vamos a tener menos, pero aquí tenemos algunos titulares de ampliación de estaciones de esquí. En Aragón, por ejemplo, querían hacer ampliaciones y uniones de pistas de esquí de cara a lo que vamos. Y por último, pues aquí unas cifras de cómo afecta los grandes incendios al turismo basado en naturaleza. Estos son las pérdidas de turistas basados en eventos, en ciclos de incendios. Y en España, por ejemplo, está en unas cifras más o menos del 2,4%. En todo el Estado, cuando los incendios no se han producido en todas las zonas más turísticas. ¿Vale? Bueno, pues con esto termino. Básicamente, propuestas, hay muchas. ¿Es posible el turismo sostenible? Yo creo que no, sinceramente, porque sí, hay muchos informes, hay muchas directrices, hay muchas, lo sabemos todas, lo sabemos todos, pero esto no hay forma de darle al botón de stop y mucho menos al de para atrás, que es el que necesitamos. Entonces, desde todos los ámbitos, las tres patas que hemos visto, de social, ambiental y económico, sumado al escenario climático que tenemos, la sostenibilidad turística como terreno de monocultivo y centrándonos en ello no es posible. Es más, va al revés de precisamente lo que necesitamos. La cuestión es que al turismo hay que ponerle límites, hay que ponerle gestión y hay que ponerle voluntad para hacerlo, para hacer eso. No hay que simplemente dejar, ya cambiará, ya no sé, no. El mercado no se autorregula, el mercado se interviene.
Y si no se interviene, no se puede controlar y no se puede llevar hacia donde realmente necesitamos. Y con esto, pues... Bueno, pois moitas gracias a Pau. Si xa viñamos preocupados e preocupadas da casa, con tantos datos e un relato tan contundente, engadimos motivos de preocupación e seguramente despois de preguntas para o debate. E xa damos paso ao seguinte relatorio. Bueno, bo día. Nunhas xornadas dedicadas a revisar a sustentabilidade turística, parece que non podía faltar o tema do Camiño de Santiago, que, como se sabe, é unha das grandes apostas dos gobernos de Galicia desde o ano 1993, no que tivo lugar o primeiro dos programas xacobeos creados para a súa promoción turística. Van alá máis de 30 anos. O ano que ven, no ano 27, cómprense os 40 anos da declaración polo Consello de Europa do Camiño como primeiro itinerario cultural europeo, que é un dos recoñecementos como patrimonio cultural que o converteron, utilizando aquí a terminoloxía dos estudos críticos do patrimonio, nun instrumento de gobernanza neoliberal no marco da construción europea e da globalización. E, de maneira relevante, Galicia vai a utilizar este poderoso recurso e, fundamentalmente, os seus usos identitarios e económicos para resituarse neste novo contexto e reorientar as súas bases económicas, nomeadamente dos seus espazos rurais, de acordo coas directrices que lle marca a política agraria comunitaria para todas as rexións agrícolas atrasadas europeas, que é na categoría na que se atopa Galicia en ese momento. Pois ben, para falar dos múltiples e diversos efectos destes programas gubernamentais de promoción do Camiño, temos agora con nós ao profesor Melchor Fernández, que é catedrático do Departamento de Fundamentos da Análise Económica da Universidade de Santiago, é membro do Instituto de Estudios e Desenvolvemento de Galicia, do IDEGA, e forma parte, precisamente por as súas publicacións sobre o Camiño, do Comité Internacional de Expertos do Camiño de Santiago. É autor de numerosas publicacións, de libros, de capítulos de libros, de artigos. Se ven, a efectos de tempo e de foco, voume referir moi brevemente aos que teñen que ver co Camiño de Santiago, que ten abordado fundamentalmente desde a súa especialidade máis ampla na avaliación de políticas socioeconómicas e que aplicou, neste caso, a medir o impacto socioeconómico do Camiño de Santiago. Os títulos destes traballos son por si mesmos moi significativos da pertinencia do marco conceptual que utiliza neles para pensar hoxe aquí a sustentabilidade.
Por exemplo, compre citar o titulado El impacto del Camino de Santiago a escala local, la percepción de los residentes de 2 municipios gallegos. Estos municipios están situados no Camiño francés, Melide, Piedrafita do Cebreiro. Por este artigo recibiu no 2021 o 8º Premio Valentín Paz Andrade de Investigación en Economía de Galicia. Gustaríame suliñar neste sentido que estaba dicindo da pertinencia destes elementos teóricos esa perspectiva que toma en conta a percepción dos residentes. Unha perspectiva que aplicou despois tamén a outros traballos e a outros itinerarios, como é o caso da Vía da Prata, tomando en conta as localidades de Laza e de Cea, nese caso. Outros conceptos importantes, por exemplo, vulnerabilidade turística e resiliencia están presentes nun artigo que, aínda que non trata especificamente o tema do camiño, trata os efectos do COVID-19, un artigo que foi publicado en inglés e que incluírse entre o primeiro porcentaxe dos mellores artigos do campo académico das ciencias sociais, por a cantidade de citas que ten este artigo. Ocupouse tamén do Camiño de Fisterra, un dos efectos deste proceso de crecemento do camiño está precisamente na proliferación dos itinerarios, que é un tema tamén interesante para falar, e el se ocupou tamén do Camiño de Fisterra, sobre o que dirixiu unha tese de doutoramento, estudiando, neste caso, a percepción tamén dos residentes, pero neste caso do sector do empresariado local. E ten un segundo artigo tamén sobre o camiño centrado na capacidade de carga. Todos son un pouco cousas, aquí se ofreceron datos xerais sobre estes aspectos que el tamén abordou, repito, xa en referencia concreta ao camiño. E, máis recentemente, neste mesmo ano 2026, acaba de saír un artigo en inglés, nunha revista en inglés sobre patrimonio, creo que Heritage and Society, que utiliza o concepto de saturación peregrinatoria, over pilgrimage, ese término de over tourism, como se aplica tamén, e aquí nos chegan os efluvios, como se decía antes, de saturación peregrinatoria, no que tamén plantease algunhas medidas interesantes. Entón, agradecemos a súa presenza ao profesor Melchor Fernández, damoslle a palabra. Hola, moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, Nieves, por a presentación. Moitas gracias, Pau, por a presentación anterior, que casi me fai cambiar completamente a miña visión, empezar a través de comentar moitas das cousas que dixeches, nas que en parte estou de acordo, en outra parte, pois, podríamos discutilas ampliamente, teoría para outra conferencia. En todo caso, eu sí que vou empezar entonces por contestar a esta pregunta de se é sustentable ou non o turismo, e o turismo ou é sustentable ou non existirá. É dicir, que temos que plantexalo, se queredes así. Eu vou facer unha reflexión inicial sobre isto, para que teamos todos en conta, e faría unha primeira pregunta, dicir, se todos somos turistas ou non somos turistas, non? E o turismo se define por o que fan os turistas. Entonces, se ora o turismo pode ser o mal, non? Que xa non coñecía, gracias por a presentación, o de Pedrallo, Risco, xa tiñan esa visión negativa, eles mesmos non se consideraban turistas cando exercían esa caminata. Bueno, pois diríamos que teóricamente, eles, como todos podemos pensar, igual que ocorre cos peregrinos que non son turistas, pero na definición e no seu comportamento son un visitante, son un turista, están fora da súa área de influencia, non? Entón, eu empezaría por aí, é dicir,
somos ou non somos turistas. De feito, como empezo as charlas nos institutos, non? Cando vou falar destos temas, sempre lles pregunto, antes de saber cal é a súa opinión sobre o turismo, eles si exercen ou non exercen como turistas. E, basicamente, o que temos é unha población nestes momentos que sí que ten esa actividade turística, non todos os anos, en maior ou menor medida, non? Iso a que nos leva a que, efectivamente, neste momento, un turismo casi non é un ben necesario básico como definimos en economía, porque podemos subsistir sin actividade turística, non? É certo, pero o que nos están dicindo os datos é que cada vez, vedes esa línea verde que está aí, bueno, a flechiña, cando se pregunta aos europeos, fogares que anticipan gastar en grandes partidas nos seguintes 12 meses, a única gran partida que está crecendo nos últimos 20 anos é a vinculada ás vacacións, non? A actividade turística, é dicir, cada vez incluso hai máis xente que cando se lles preguntaba, é dicir, están dispostos a deixar de facer outras cousas, non? Pero non están dispostos a non ter esa semana de vacacións. Isto incluso aparece recollido en todas as enquisas que teñen que ver co cálculo da pobreza, non? É dicir, que un dos indicadores de pobreza era se non se podía ter unha semana de vacacións ao ano, non? E iso tamén está nos presupostos, na enquisa de presupostos familiares, non? No orzamento, onde o aloxamento é crecente, non? Ten esa evolución crecente que é o gráfico que tedes aí, non? Por suposto, toda actividade humana ten impactos, non? Isto está clarísimo, non? Entón, o turismo non é malo por ter impactos, porque toda actividade ten impactos, non? Toda actividade o ten. O problema é que en moitos destinos, non? E isto o remarcou moi ben a exposición anterior, os custos sociais, non? Urbanos e ambientais do turismo non se miden ben, non? Ese é o gran problema, e non se incorporan, polo tanto, o prezo final. Isto leva pasando anos, non? Hai unha asimetría contable, claro, eu como economista pois, o vexo inmediatamente, non? Medimos moi ben os beneficios económicos, tampouco os medimos tan ben, pero publicitariamente sí que se fai, de feito se fai exagerando moito ese valor, como comentaban antes, entón se nos fala dun PIB turístico, dun gasto, dun emprego, dun número de noites que pasan, pero medimos peor ou, se queres, os separamos e non o medimos todo o que ten que ver cos custos, non? Presión sobre a vivenda, o consumo de auga, os residuos, o transporte público, ruído, congestión, emisións, as pérdidas que pode ter o comercio local, un deterioro patrimonial e, sobre todo, nos últimos anos, esta idea do malestar veciñal, basicamente nos contextos urbanos, non? Efectivamente, hai unha reacción, esa idea. Hai algúns que sí que efectivamente non queren oír falar de turismo, outros o matizan, entón dicen turismo sí, pero non así, non? E entón o que vamos en contra do turismo masivo, non? A masificación, non? Entón iso que nos parece que é un grave problema. Bueno, aquí invitaría unha reflexión, non? Hai o reto é se temos dereito universal ao turismo, non? Se o temos de incorporar, non? Porque estou pensando que isto é o mesmo problema que o envellecemento das poboacións, non? Cando era unha minoría que envellecía, non era un reto, non era un problema. Había unhas clases que podían envellecer, porque tiñan capacidade e tiñan ese cuidado, e todo estaba estupendamente. Empezamos a ter problemas co envellecemento da poboación e consideramos que é un reto, cando se democratiza, todo o mundo pode acceder a esa longa vida, non? E longa vida en saúde, se podemos, non? Pois teño a mesma sensación co turismo, non? É dicir, que efectivamente, cando se masifica, é un problema. Mentras non se masificou, non o foi, non? Ou polo menos non había esa reacción. Pero depois temos que darlle a volta, porque todos somos turistas, non? Entón, para min, o que sí que non ten sentido é unha solución esta de expulsar o turista de menor renda, non? Hai que ordear, creo na democratización da actividade turística, creo no dereito universal ao descanso, a facer turismo, pero entón, que tenemos que facer? Pois ordear os fluxos, protexer os residentes, limitar usos abusivos e repartir mellor os visitantes, se podemos. E iso ten, bueno, ese reparto tamén de beneficios e de costes. Non? Esta reflexión que quero facer inicialmente, porque nós teñamos en mente todo isto, non? O turismo pode ser unha actividade lexítima, desexable e socialmente valiosa, pero que non pode ser é subvencionado, non? Subvencionado indirectamente, estaba comentando antes tamén moi ben, indirectamente por os residentes en primer lugar, é dicir, non pode ocurrir isto,
por as administracións e tampouco por o medio ambiente, é dicir, que chegamos sempre tarde, non? Pero que non pode ser, o lobby turístico é un lobby con moito poder, captura moi fácil ao regulador, a administración, porque lle está vendendo todos esos aspectos positivos. Entón, é moi fácil. Isto pasa en moitísimos sectores, non só na actividade turística. Entón, hai que ter unha política clara, unha idea de planificación. Bueno, entón, como vos digo, temos que ter en conta eses costes reais. Se non se miden, se non se incorporan ao prezo, o mercado turístico envía unha sinal falsa, unhos beneficios extraordinarios para os que están levando esa actividade, e entón todo nos parece moito máis barato do que realmente é, non? Efectivamente, hai dous temas clarísimos, non? O transporte aéreo non está tendo en conta os costes reais dese transporte, do que significa en términos de emisións, do que significa en términos casi de subvención, e que a propia administración subvenciona, eu decía que eso creo que non ten sentido. E temos tamén o tema das viviendas de uso turístico, onde tampouco se están incorporando os costes. E do que era unha idea dunha economía colaborativa, temos un negocio, en algúns casos con altas rentabilidades, porque non asume os costes. Porque pensade que cando tiñamos un hotel e un resort, e antes aparecía, os hotéis son bastante eficientes no control de consumos de auga, electricidade e basuras, bastante máis eficientes que nós na nosa casa. Entonces, por aí non hai tanto problema, non? O problema aparece cando efectivamente temos a un turista nunha vivienda normal que efectivamente incluso vai xerar máis ruido, consumo, porque está de vacacións, non? Basura que un residente, non? E ademais, esa persoa está invadindo, é dicir, no seu momento de esparcimiento, antes de estar nun resort, estás nun espacio privado, e ocupaban basicamente espacio privado. Eso que pasaba en Baleares hasta fai relativamente pouco tempo. Entón, eles se deron conta de que, efectivamente, tiñan moitos turistas, os tiñan en áreas moi concretas, e iso que querrían que volvera a ocurrir, e así os temos controlados, os temos moi ben aí, e non están ocupando espacio público, non? En cambio, cando vamos ás viviendas de uso turístico, temos unha externalidade adicional que estas persoas están ocupando espacio público continuamente, igual que nós, igual que os residentes. Bueno, entonces, a idea de que a sostenibilidade turística é organizar, xestionar o turismo de maneira que non destrúa o entorno, non dificulte a vida da poboación, esta definición universal, a vida da poboación local, e pode mantenerse no tempo sen causar problemas sociais, culturais ou ambientais. E aquí quero remarcar unha cousa, estamos no Consello da Cultura Galega. O patrimonio cultural e natural pertence á comunidade, pero ten unha vocación pública, non? O queremos expresar aos demais. Entón, non debemos esquecer isto tampouco. Non se trata de evitar o turismo, senón de facelo ben, buscando o equilibrio entre os que necesitan os visitantes e o que pode ofrecer o territorio. Pero temos que saber as dúas cousas. O que podemos ofrecer e hasta onde podemos ofrecer. Efectivamente, sempre hablamos de sustentabilidade económica, ambiental ou social, porque efectivamente estes visitantes teñen que coincidir nos residentes nun territorio concreto. O análise do turismo sempre ten que ser a escala local, as diferencias son tremendas entre os territorios, non podemos pensar nunha solución para un territorio se pode aplicar a outro, teñen características completamente diferentes, e é necesario esa reflexión a escala local sempre, non? Por suposto, a importancia económica, aínda que temos moita información do turismo e a súa contribución real á prosperidade e calidade de vida dos destinos, é un debate que sigue aberto, non? Está moi lonxe de estar pechado. Porque, efectivamente, temos algunhas ideas, sabemos algúns dos impactos directos, pero temos moi pouca idea das externalidades que chamamos en economía, dos impactos indirectos, sabemos as cadenas de valor, temos que saber a quen pertence o capital, que estamos pensando en viviendas de uso turístico, quen son os que controlan todo eso. Bueno, aquí hai impactos económicos, sociais, culturais e medioambientais positivos ou negativos, era o que se estuvo comentando, non me vou a parar moito máis deso, temos de todas as direccións. Si quería remarcar algunha idea, non? Temos que riscos a evitar e respostas necesarias, non? Riscos, efectivamente, temos que intentar evitar a masificación e o deterioro ambiental, pero isto é complicado. Moito máis complicado, porque se o queremos facer democrático, se queremos que todo o mundo acceda á Catedral de Santiago, bueno, pois
non colle todo o mundo. E non colle todo o mundo á mesma hora. Entón, bueno, temos que pensar que podemos facer. Un problema vinculado á actividade turística, se o emprego estacional ten calidade de precario. Pero ten calidade de precario, curiosamente, non en Canarias. Non? En Canarias, os que están fora de los límites de pobreza son todos os que están relacionados ca actividade turística. Entón, non é que Canarias sexa pobre porque está moi especializada en turismo, sino porque non ten nada máis. O que ten non ten un nivel suficiente, non? A súa industria foi floxeando, pasa o mesmo un pouco a Baleares, entón acaban transportándose moitos destes bens desde outras áreas. Non? Pero as persoas que traballan na actividade turística en Canarias, porque non é un emprego estacional e non é un emprego precario, teñen unhas rentas que os poñen por encima dos niveles de pobreza que ten a mellor este tipo de actividade en outro sitio. Hai que controlar as subidas do precio da vivenda, hai que evitar unha dependencia excesiva da actividade turística, iso é a idea de resiliencia, está vinculado a que non podes estar, e aparte, tes que saber perfectamente cal é o teu segmento de turismo, non? É dicir, cando ti estás especializado no turismo internacional, a túa capacidade de reacción é moito menor que se estás especializado nun turismo de cercanía, de proximidade, non? É completamente distinto, estas cuestións que veñen de fora, que te afectan directamente, pois en un caso son clarísimas, en outro caso pois son moito máis levadeiras. Non? Hai un problema de banalización cultural, isto estamos vendo non só na cultura, sino en como nos hábitos de compra, nos hábitos de consumo. Se vamos a un centro comercial son iguales xa en toda Europa, hai moi poucas diferencias entre eles, cando antes tiñamos un comercio local moi diferente en cada un dos territorios. E as respostas, pois hai que controlar a capacidade de carga, hai que promocionar a contratación local e a formación do personal vinculado ao turismo, hai que regular clarísimamente o alexamento turístico, hai que intentar a diversificación productiva incluso naquelas áreas que se especialicen no turismo e hai que ter claramente unha protección do patrimonio vivo. A idea, os riscos non invalidan o turismo, amosan unha idea que xa tamén comentaron antes, é que hai que ter unha política pública e non só unha actividade privada. É unha actividade que ten que estar regulada desde o inicio. Non? Ben, entón, isto era como reflexión xeral, voume centrar un pouco no Camiño de Santiago, intentar resumir algún destes traballos nos que levamos xa uns cantos anos traballando. Entón, bueno, o Camiño de Santiago está vinculado ao concepto de peregrino. Desde aquí, desde Santiago, somos o final do camiño e vemos seguramente as externalidades negativas máis fortes de todo este proceso vinculado ao camiño, porque confluen todos aquí, todos chegan, cada vez temos un número que relativamente ao número total de visitantes sigue sendo reducido, non? Pero sí son moi visuales, non? Porque todos os podemos identificar, entonces, bueno, temos un pouco unha idea destes peregrinos que están, desde aquí vese perfectamente, os vedes todos os días, como están interactuando co noso patrimonio, coa nosa cultura e con todos, non? Ben, este concepto dos peregrinos, os peregrinos, como antes, eses camiñantes, nin se consideran turistas, nin se consideran deportistas en moitos casos, non? Pero cando nos os analizamos desde un punto de vista económico, temos que buscar unha definición para poñernos de acordo. Sabedes que internacionalmente un concepto de turista é a persoa que pernota onde non é a súa área de residencia habitual. Un excursionista é aquel que tamén visita esa área que non é a súa de residencia habitual, pero non pernota, non pasa a noite aí. Todos son visitantes. Bueno, os peregrinos, efectivamente, desde este punto de vista, onde pernotan son turistas e por onde pasan son excursionistas. Teñen a doble condición. Aunque, por suposto, eles non se consideran turistas, cando nos lle preguntamos no seu momento sobre que perfil define mellor a súa experiencia no Camiño de Santiago, teñamos a posibilidade de unha resposta múltiple, considerábanse peregrinos completamente como primeira identidade, o 47% dos que estábamos entrevistando,
creentes, é dicir, por encima do concepto de peregrino, un concepto moi religioso era un 9%, unha idea máis moderna de viaxeiro un 22%, e despois tiñamos os senderistas, que por suposto tamén tiñan esa idea, un 11%, o deportista, sobre todo os que ven, moitos dos que veñen en bicicleta e algúns dos que veñen tamén, pois aquí a súa visión é de que eles son os deportistas e o plantexan como un reto deportivo, e só un 4% se consideraban que eles eran turistas, non? Que cando estaban facendo o camiño. Eso non quita que, efectivamente, o seu comportamento sexa igual ao de un turista, non? En moitos destes casos. Non hai unha gran diferencia. A máis, todos perciban como se perciban, salvo estes poucos que se perciben xa como turistas, que teñen un comportamento no consumo completamente diferente, o resto máis ou menos, e independientemente de como eles se perciban, teñen as mesmas pautas de consumo, porque efectivamente tampouco hai moita máis posibilidade ao longo do camiño de facer consumos diferentes ao que fai o turista ou o peregrino tradicionalmente, non? De feito, nós temos calculado esas diferencias en términos de que é o seu vector de consumo, porque, como vos digo, a actividade turística se define por a demanda, por o consumo, non hai un sector turístico na clasificación nacional de actividades económicas, non hai unha rama característica, pero o turismo é o que fan os turistas. Entonces podemos cambiar en función do seu comportamento cal a definición e o ámbito territorial e a actividade económica vinculada ao turismo. Entonces, aquí temos unha diferenciación que nos permite a construción das tábuas imputables da Contaría Regional de Galicia. Temos un consumo turístico dos non residentes en Galicia, hai un consumo turístico dos residentes porque nos movemos entre Galicia, entre unhas zonas e outras. De feito, temos as vivendas de uso turístico e ahora as legalizamos, pero en Galicia sempre hubo vivendas de uso turístico. Os do interior iban á costa e alquilaban unha vivenda, en algúns casos especificamente para eso, en unha economía sumerxida, en unha economía colaborativa, non, porque había un intercambio, non? Pero sempre hubo esa vivienda. Ahora se estamos poñendo que se manifiestan, por un lado tamén aflora, non, esa economía, non? Entón, el turista non residente ten unha importancia no transporte aéreo, consume moitos servicios vinculados ao transporte, ao refino de petróleo, por suposto un 26% é alimentación, un 20% hospedaxe. Cando pasamos ao turista residente, cambia, non? Que ten moito servicio inmobiliario, porque son en moitos casos segundas residencias ou alquileres de viviendas, como vos estaba dicindo xa, fai anos que tiñamos este concepto de vivenda de uso turístico e un 20% do consumo do turístico residente eran servicios inmobiliarios. Consume moito máis transporte terrestre, porque vai no seu propio coche, e non como outro turista non residente que ten ese transporte aéreo, non? E o peregrino, basicamente, o que fai son dúas cousas, que alimentarse, entón ten un consumo en servicios, o 60% máis ou menos do seu consumo diario está vinculado ao servicio de comidas e bebidas, e o hospedaxe un 30%. Despois fai algo de transporte, aluga un coche, hai algunhas cousiñas a maiores. Isto cada vez sí que se está diversificando algo máis, pero basicamente sigue sendo este. Entón, son perfiles de consumo completamente diferentes que supoñen, de feito, que teñan impactos sobre o territorio completamente distintos sobre a economía. En Galicia, me centro en Galicia, da actividade dos peregrinos. Este é o mapa por onde discurren os distintos camiños que levan a Santiago. Están a nivel parroquial, están definidos por colores. Ese verde oscuro son parroquias pouco poboadas dos niveles máis baixos, de niveles moi altos de despoboamento. Son as nosas áreas rurais con máis intensidade desa ruralidade, con moi baixas densidades de poboación. Pois vedes que, basicamente, todos os camiños transcurren ou discurren por áreas rurales de moi baixa densidade, salvo o camiño portugués. O camiño portugués sí que pasa por áreas
urbanas, incluso algunhas de densidade elevada, hai zonas intermedias, esas zonas amarelas que son de intermedia baixa. Non? É dicir, é un camiño completamente diferente que require, como vos decía, un análisis completamente distinto e que agora me vou a centrar na parte rural, basicamente naquel que ten maiores fluxos que o camiño francés e que de feito se pensaba que isto, bueno, que se iba a desbordar e que a súa sostenibilidade e o seu éxito pois xa fai moitos anos, de feito, se escribiron moitos artigos desde o 2000, bueno, casi desde o 1998, a principios do 2000, onde xa se decía que isto non podía seguir, que non se iba a manter, que se estaba perdendo todo. Bueno, temos, como vou mostrar moito, desde aquelas moito, non, que se recorreu. En todo caso, todas estas áreas rurais teñen desafíos comuns, non? Hai un alto despoboamento, pérdida de poboación, unha elevada envellecemento, están perdendo servicios e oportunidades de emprego, basicamente son áreas que vivían da agricultura intensiva en traballo, e que eso, pues sabemos que a mecanización e as grandes extensións van a reducir isto, non vai a desaparecer, pero para mantelo hai que pagalo, porque vai ter un sobrecoste respecto a outro tipo de actividade agrícola. Entonces, bueno, temos que mentalizarnos como consumidores de conseguir facer isto. Teñen unha dependencia de poucas actividades económicas, en moitos destas áreas o 40 ou 50, en algún caso, por cento da poboación vivía vinculada ás producións agrícolas. Hai un patrimonio natural e cultural moi infrautilizado, incluso hoxe, no camiño francés, hai cos fluxos que hai no camiño francés que darían para facer moitas cousas, non? Porque hai esa escala necesaria, pois sigue habendo moitísimo patrimonio infrautilizado, non? Unha das queixas maiores dos peregrinos, que non poden acceder a moitísimas das iglesias, porque solo algunhas non abren nunca, outros solo hai que chamar a veciña que está en non sei onde, que é dificilísimo de que este nese momento, e temos ese tipo de situación. Bueno, a idea nestas áreas rurais é non sustituir sectores tradicionais, senón de conectalos con estas novas fontes de renta. E aquí vos plantexo outra pregunta. É dicir, que temos que facer nestes momentos? Temos que competir polas empresas ou polas persoas? Estamos vendo movimentos moi interesantes, e as estrategias son completamente distintas. As infraestructuras necesarias para competir por as empresas non son as infraestructuras necesarias para competir por as persoas. As persoas teñen mobilidade, moito máis, estamos nun momento tremendo, pero claro, se queremos vivir no rural, non é necesario que teñamos un emprego no rural agora. Antes parecía que era unha necesidade, e ao revés. Temos moitísimas experiencias, non só en Galicia, en Asturias, en Extremadura, en Cataluña, de intentar trasladar a actividade económica a áreas rurais, distintos tipos de actividade económica, moitas de tipo extractivo, como estaba contando antes, que non consiguen fixar poboación. Aquí temos tamén todo o exemplo das áreas de montaña de Ourense vinculadas á actividade minera. Ali hai actividade, son os niveles de produción de PIB per cápita máis altos de Galicia, e a poboación siguen perdendo e basicamente están vivindo en Ponferrada, moitos dos que están traballando na actividade minera nesas zonas. Entón, temos que pensar isto tamén. Eu penso desde o punto de vista de Santiago. Cal é a industria de Santiago? Necesita máis terreno industrial e fixar industrias neste territorio, ou pode ser que Padrón sirva como desenvolvemento industrial de Santiago? Bueno, ideas, Bueno, que sabemos sobre a evolución do Camiño de Santiago nestes últimos anos? Bueno, pois que é un caso de éxito impresionante, o crecemento do número de peregrinos a partir da información do centro de acollida, que seguramente é certo, non recolle a todos os peregrinos, hai un grupo de peregrinos que non pasa por a oficina, non quere estar
moitas razóns porque xa ten a Compostela, en outras razóns porque non cree nese tipo de clasificación, non o necesita, entón, efectivamente, é como unha estimación de mínimos, non temos moitos máis peregrinos. En o último ano pois, pasamos do medio millón, non? Casi 530.000 peregrinos, é un crecemento exponencial que antes marcaba os anos santos e a partir dese último ano santo do 2010 sí que hubo esa caída e a partir de aí o crecemento é imparable, solo no 2020, porque non se podía pasar dunhos municipios a outros do territorio, caeu unha recuperación no 21, pero seguíamos tendo limitacións. Vale, eso é o xeral. E aí hai unha parte de éxito global e despois de éxito moi interesante que foi en conseguir diversificar os camiños e que os peregrinos non se concentrasen no camiño francés, porque o que tedes no autográfico é o peso dos peregrinos do camiño francés no total, e pasaron de ser o 88% dos peregrinos no ano 2003-2004 a ser actualmente o 46%, vale? E isto ten esa doble idea, non? É dicir, estamos incrementando os peregrinos, pero aquel camiño que nos decían que tiña moitos problemas de saturación, pois a mellor non é tan certo, non? Porque efectivamente o que está perdendo é un proceso de diversificación, non? É dicir, o camiño francés perde peso, aí tedes os camiños en función, o color azul é o francés, o azul clarito é o portugués, ese outro verde é o portugués pola costa, e vemos como o azul vai perdendo, van gañando o azul clarito e el verde do camiño portugués pola costa. Non? E, por outro lado, sí que hai un problema e un reto a intentar xestionar, que sí que efectivamente o francés está perdendo en global, pero o punto de partida de Sarria está incrementándose de forma exponencial tamén. Non? Entón, ese azul oscuro é o punto de salida de Sarria, que era o 20% no francés no 2005, e hoxe pois, supera o 40% como punto de partida dos peregrinos do camiño francés. Vale. E isto sí que é un problema, porque, claro, se só nos quedamos co global, diríamos que, bueno, basicamente están vindo os mesmos peregrinos facendo o camiño francés por Galicia. Se nos fixamos nesto, o que estamos vendo é que hai un incremento moi notable no último tramo. Non? En cambio, no anterior, que eran as zonas máis rurales, pois seguramente o que estamos observando é algo completamente diferente que trato de marcar con estes dous gráficos. No que tedes a vosa esquerda é a evolución do camiño francés, ten un crecemento, pero non é exponencial como o total de camiños, non? Sigue crecendo, pero para chegar a superar o ano santo de 2010, pois tarda bastantes anos, non? Hasta 2022 non se superou, se fixades e recordades os gráficos anteriores, se fixou moitísimo antes po conxunto de camiños. E no gráfico a vosa dereita está os peregrinos que inician o camiño antes de Sarria, vale? E vedes que de 2010, que foi o máximo, é dicir, que sería un concepto, non exactamente, pero un peregrino de máis largo recorrido, pois foron 120.000 nese ano santo, e hoxe está en 80.000, vale? Iso que quere decir? Que pois localidades como Pedrafita, Triacastela, están recibindo hoxe menos peregrinos que recibían no 2010, vale? E isto ten unha repercusión importante sobre a súa economía, que parece que non... Entón, claro, moitas veces me decían, bueno, pero o éxito do camiño é tremendo, e de pronto aparecía un empresario desta zona, de Triacastela ou de Pedrafita, dicindo, pero non, isto non vai ben, isto non vai ben. É dicir, claro, a súa percepción é unha percepción real e que efectivamente... por todas estas ideas da propio intentar controlar a través de distintos mecanismos os fluxos, pois ao final, efectivamente, temos esa caída no número de peregrinos nestas áreas que efectivamente crearon unha infraestructura e ahora consiguen manter, non? Pero esa infraestructura en esta área non está crecendo. O que sí é que, ademais, bueno, un último, volvo un pouco para atrás, pensade que nestes momentos a
as áreas quentes do Camiño de Santiago non están no Camiño francés, sí, a partir de Sarria, non? Pero están nestes momentos con máis intensidade no Camiño portugués porque non había infraestructura pública que si hai no Camiño francés. Entón, hai unha infraestructura pública reducida, a infraestructura privada está crecendo moi rápido, pero os cuellos de botella máis intensos os temos neste momento no Camiño portugués e en parte do Camiño inglés, que tamén creceu moito, e hai unha parte aí nunha primeira etapa que hai pouca capacidade aloxativa e se crean estas ideas de que non consigo onde dormir. Bueno, aparte de que hai máis desde Sarria, son moi diferentes, non? É dicir, basicamente o que cambiou é a motivación, non? É dicir, se no 2010 moi poucos declaraban que eran non religiosos, isto tamén ten que ver con como se fan as preguntas, pero bueno, aí xa non podo entrar. E agora temos un 18,2% que se definen como non religiosos, é un cambio importantísimo. Temos moito máis peregrino maior que antes, eso define claramente a idea da accesibilidade que o camiño se pode facer. Ademais, vos podo decir que o pasan en el sentido de físicamente moito mellor que os xóvenes, porque un xoven pensa que pode facer, un mozo que pode facer o camiño sin entrenar, sin prepararse. Entón son estes peregrinos que vemos chegar a Santiago que ven así doblándose, que teñen un montón de problemas. En cambio, un peregrino maior entrenou, se preparou, sabe que hai que facer un esforzo e que facer ese esforzo repetido varios días e chegan en moitas mellores condicións. E os menores se manteñen. Os menores, neste caso, no Camiño francés, están moi vinculados ás organizacións religiosas, a este tipo de excursión de fin de curso de moitos colexios de moitos entornos, sobre todo de Madrid e de toda a área de Castilla, que teñen como actividade todos os anos levar aos alumnos que cumplen a facer esta vía. Eso ten tamén os seus problemas. Habría que intentar planificalo, pero aí, se non planifica a Iglesia, pouco pode facer actividades a administración, ten pouco que facer. Ben, tamén cada vez hai máis mulleres, que fan o camiño solo, e iso está vinculado ao gran éxito de esa idea de seguridade no camiño, que se pode ir no camiño, que isto é moi difícil que se repita noutras rutas, non? Hai sempre hubo algún problemilla, pero é moi reducido, e iso fai que efectivamente calquera persoa se plantexe facer ese camiño. Existen diferencias, porque a mí non me vou parar moito, pero antes vos decía que hai que analizar sempre a escala local, pois resulta que non só a escala das condicións de cada territorio, sino que os que recibe o perfil do turista visitante é diferente por camiño. Entón, incluso estamos por tramos de edad, vedes que os colores son diferentes en función do camiño, no francés hai máis xóvenes que nos outros camiños, despois no de inverno hai máis persoas maiores, é un camiño que é máis reflexivo, onde efectivamente basta topar solo porque o está facendo polo momento moi pouca xente, entón xente que non quere ter ese incremento de peregrinos ao seu alrededor vai escollendo. E iso que hai que analizar, cada un pode escoller o seu camiño e o escolle en función das súas necesidades e da súa visión. Un comentario, o concepto de saturación é subjetivo. Nós, obxectivamente, podemos definir un estándar e que hai que darlle 2 metros cuadrados, 7, 15, na playa, podemos pensar. Temos unha medida obxectiva, pero ao final é subjetivo. Nós, cando lle preguntábamos aos peregrinos se notaban masificación no camiño, cando nos daba un nivel máis alto de masificación, de percepción de masificación, era en outubro e novembro, non era en agosto. Porque o que percibía, o que esperaba ese peregrino que viña en novembro, en outubro, era que non houbera ninguén. Entón, se había un número reducido, porque se iba a topar cada X tempo cun peregrino, xa lle parecía que había moitos. En cambio, o que viña en agosto, que xa tiña a idea de que efectivamente iba a haber moitos peregrinos, en parte iso era tamén o que quería, quería esa interactuar, pois non percibía eso, cando nos decíamos, cando calculamos a capacidade de carga, por suposto, a capacidade de carga do camiño é moi superior ao número de peregrinos que aparecen, porque a saturación ocorre porque todo se concentra nun intervalo de 3 horas. Entón, isto como un metro que o temos todo o día aberto,
pero só utilizamos 2 horas e media, non? Entón, esas 2 horas e media se vai... Entón, nós isto vimos moi fácil, pois nos facíamos o camiño ao revés, entón nos cruzamos con el peregrino, despois xa non nos cruzábamos con ninguén. Efectivamente, isto a mellor sí que o podemos intentar. Difícil, porque se cada vez que un influencer fai o camiño, fai da mesma forma e vai contando, pois todo o mundo vai acabar seguindo esas ideas, non? E tamén despois, en relación a nacionalidades, tamén as diferencias son tremendas, non? O que pasa no camiño portugués da costa non ten ningunha similitude co que pasa no resto de camiños. Neste momento sí que é claramente un produto turístico no sentido máis clásico do produto, non? É dicir, está controlado por axencias de viaxes, mayoristas minoristas, moitos deles non coñecen dos que veñen ningunha das características do camiño, pero saben que é un produto que lles venden. Bueno, pois, como vos decía, temos que traballar moito. É dicir, cando eu pregunto a estes alumnos no instituto se eles coñecen algo da cultura dos sitios aos que van de turismo, pois todos me contestan que nada, que non saben nada, que o que lle interesa é se hai discoteca ou non hai discoteca. Estos son rapaces, pero isto podemos trasladar a todos nós. Entón, que non nos debe de sorprender que, efectivamente, os que chegan aquí tamén teñan esa visualización. E iso, como vos digo, que o nivel cultural dos peregrinos é moito máis alto que o nivel cultural dun turista tradicional. Entón, aí temos certas ventaxas, non? Bueno, vou a parar esta idea de religioso non religioso, como se incrementou o non religioso por camiño. Bueno, tengo moitísima información. Aquí era como se calcula a carga poblacional para mostraros a intensidade do fluxo, como se traduce no territorio, non? Isto é unha operación que fai o INE, o IGE, o Instituto Galego de Estadística. Nós tamén a replicamos dun xeito diferente, bueno, porque aquí eles, cando o calculan, dándolle moito peso á capacidade aloxativa e dando unhas índices de ocupación. Nós intentamos facer de outro xeito porque, basicamente, os visitantes que perciben estas concellos rurais do camiño francés, pois, basicamente, son peregrinos, entón xogamos máis co concepto do fluxo do peregrino. Bueno, esta non se ve, perdoade, basicamente, o que quería mostrar aquí, que esa capacidade de carga é moi elevada no camiño francés, para que vos fagades unha idea, porque isto sí que o debo de ter, bueno, porque teño tan pequeno que non o vexo. En Palas, pode supoñer, en Arzúa, en Opino, supón máis que durante os 3 meses de verán ven sendo un 30% da súa poboación. A poboación equivalente. Que quere decir isto? Que estes peregrinos que só están un día, cando sumamos 30 peregrinos fan un habitante equivalente dese concello, pois todos estes peregrinos sumados pasan do 30% da poboación destes territorios. Isto é moi superior á presión turística sobre Santiago, pero moito máis superior, está a nivel da presión turística de Sanxenxo e o Grove, non? É dicir, que todos os territorios estes do camiño francés, a partir de Sarria, teñen intensidades, cargas poblacionais moi elevadas, non? Agora xa sobre os impactos, pois un momento se criticaba moito de que, bueno, o camiño francés, pero non consigue reverter a dinámica demográfica dos territorios por os que pasa o camiño francés, tendo tanta xente que está pasando. Claro, iso ten que ver con que son territorios de moi baixa densidade, sin servicios, moi alonxados de grandes núcleos de población. Bueno, pois nos fixemos un análisis, non, do veciño máis próximo, un pouco o tipo de análisis que se fai en medicina para analizar se un tratamento ten resultado ou non, que ter un grupo de control, municipios que as mesmas características dos municipios do camiño francés, e ver o control, é dicir, pensamos que o tratamento é o Camiño de Santiago, o fixemos primeiro de 2001, despois de 2010, e ver se había diferencias entre que estes concellos tuvesen o Camiño francés ou non. É o que tendes marcado aí. As diferencias existen, pero cada vez son menores. É dicir, nos concellos de Lugo siguen perdendo poboación, Pedrafita, Samos e Triacastela do Camiño francés, e cada vez o diferencial, é dicir,
Perden población, pero perden menos población que os seus veciños máis próximos, pero isto cada vez se está aproximando máis. E isto ten que ver co que os contaba antes, é que xa tuveron o máximo. O impacto do camiño nestes territorios, ahora, como moito, intentar manter. Entonces, intentar manter, vamos a estar na mesma posición. Cando collemos os do francés na provincia da Coruña, aí o diferencial é moi grande, non? Dentro do camiño francés en Lugo, o impacto é moito máis alto entre a Castela porque o camiño pasa polo medio do concello. Isto tamén é importante, non só que pase polo concello, sino por onde pasa dentro do concello. Entón, en Pedrafita pasa polo Alto do Cebreiro, pero non pasa por o núcleo principal. E en Samos é unha divulgación, é un camiño secundario que os peregrinos que teñen moi claro que queren chegar a Santiago, por moito que se lles diga que hai un atractivo tremendo en Samos, o porcentaxe de xente que vai por Samos é moi reducido. Son eses máis culturais e máis tal. Bueno, podía falar de moitas cousas, a estacionalidade é moi estacional porque hai 3 meses o ano que non se move, casi non hai peregrinos, pero despois é menos estacional que o turismo tradicional porque temos 8, 9 meses casi de unha ocupación moi importante no camiño e iso permitiría moitas cousas que non se poderían permitir noutro tipo de actividades. Bueno, isto é como calculamos o impacto económico a partir de modelos de impacto para ter en conta cousas que tamén comentaron antes, é dicir, unha cousa é o impacto directo, pero outra cousa é o indirecto ou inducido, nós tratamos de calcular eso, miramos a capacidade de acollida, eu xa isto me vou saltar, hai algúns problemas na capacidade de acollida, bueno, el máximo diario de peregrinos foi cando tivemos as xornadas aquelas, todos temos eso en mente, o recordatorio de que chegaron a xornada da xuventude, pois sí, chegaron a haber 5.000, se entregaron 5.000, pero neses días viñeron entrando entre 7.000 e 8.000 peregrinos diarios, e eso non é o normal, foi un extraordinario, e agora temos estes máximos que vos poño aí, pois no 24 foron 3.900, no 25 3.700, de feito está baixando, bueno, hai un certo idea. Bueno, pero pensade que isto é con unha capacidade de acollida na catedral, cando se calculou que se move en torno aos 900 persoas, 995.000 persoas cada 30 minutos. Bueno, pois eso nos dá, se está aberta 8 horas, pois eso, 16.000 persoas que poden entrar. Bueno, pois ese é unha limitación, temos que pensar como isto se pode xestionar mellor que como se está xestionando, podemos evitar esas colas, pero supoño que esas colas forman xa parte del ideario de visitar Santiago e se as quitamos parecería que non está tendo éxito a peregrinación e non está tendo éxito a acción. Hai máis núcleos, o núcleo de Cebreiro, pensade que ten 20 residentes e o albergue público ten 104 prazas, para que fades unha idea, non? Entón, bueno, actualmente temos problemas de ocupación en outros sitios. Bueno, isto de que podemos medir, o que decía, impacto directo e indirecto, que é sobre os proveedores, e inducido son as rentas que se xeneran, e aí é un dos problemas que estaba comentando tamén antes na charla anterior, non? Un dos problemas da actividade turística é se existen fugas do modelo, é dicir, se realmente o que consumen os turistas non se produce no territorio que está sufrindo a externalidade negativa da presencia do turismo, temos un problema. Porque se non se produce aí, se produce en outro sitio, e toda esta cadena de valor non queda no territorio, senón que se vai fora. Isto lle pasaba moitísimo a todo o turismo de sol e playa nas illas, non? Estamos ahora con o Mundial de Fútbol Cabo Verde é un exemplo clarísimo, e incluso Canarias, donde basicamente casi toda a produción para abastecer ao turismo ven de fora. Entón, é difícil conseguir unha rentabilidade, é difícil ter contenta a xente porque hai unha distribución moi desigual do rendemento da actividade turística. Pensade que o impacto inducido pode ser moi superior ao impacto. Bueno, isto, é dicir, que xa estou fora, non? É dicir, como se fai esa estimación do impacto, o medimos, chegamos á conclusión no seu momento de que o impacto de peregrino era moi superior por unidade monetaria de gasto ao turismo residente e ao non residente, pero despois en términos de emisións de CO2 facemos un cálculo a partir non só do consumo directo, do que cousas consume, sino de toda a cadena de valor incorporando coeficientes fixos de emisións para cada tipo de actividade, aí o diferencial é tremendo. Fixadevos que hai unha parte azul e unha parte laranxa. Na parte laranxa nos parecemos todos moito, o peregrino, o non residente e el residente, porque isto é
impacto inducido é o que fan os residentes cas rentas que obteñen da actividade turística. E claro, isto ten que ser parecido, porque son os mesmos empregados os que están consumindo, non están en esas rentas. E onde temos o diferencial é basicamente no consumo directo e indirecto. E o diferencial é moi forte, nos diría que efectivamente teríamos que estar facendo iso. Bueno, impacto en la hostelería o podemos calcular moi intenso en todos os concellos do Camiño francés. Está, aí hai un problema de dependencia, pero bueno, está moi intenso, estamos falando de niveles por encima das Illas Baleares de Canarias en moitos destas localidades, É dicir, que depois puxen aí os datos de tal. Moito máis intenso, por suposto, desde Sarria pa diante e non antes, non? Se está incrementando, e isto é positivo, nestes concellos o número de actividades, hai diversificación, isto vai a favor da sostenibilidade destes territorios. Aí Marco Pino pasou de ter establecementos, xente afiliada en 40 ramas de actividade da nosa clasificación a tela en 45, Portomarín de 22 a 30 e Palas de 33 a 40. É dicir, se está diversificando, vale? Estamos especializándonos, pero nos estamos diversificando. Isto é tamén moi positivo, non? E despois, algo que é sorprendente, que non se supera, non? Pois en estas zonas non hai parados. Nos concellos do Camiño francés rurais, tedes aí un número de parados rexistrados, que é dicir, as tasas de paro calculadas, que, cuidado, que non é unha tasa de paro oficial, non é unha medida de ter en conta o paro rexistrado sobre as afiliacións, son do 2%, do 3%. É dicir, que son territorios que neste punto de vista de sostenibilidade, desde o punto de vista económico, pois están funcionando, non? Na desigualdade da renta tamén están reducindo a desigualdade da renta. O Pino pasou dun indicador de índice de Gini de 28,4 a 23,3. Entón, bueno, hai unha serie de indicadores que nos están dicindo que isto está funcionando, non? Que ten problemas, efectivamente, pero está funcionando. Bueno, acabo isto que, é dicir, a idea que vos dixen ao principio, o sector turístico será sostible ou non será, é dicir, que eso sí que o teño claro, ou conseguimos que sea unha actividade sostible ou non vamos ter, e temos que olvidar o tema da cantidade, hai que ir a esa idea de calidade. Eu non chamaría calidade, formación, educación. Eso que nos falta. Cando lle preguntan a un turista español onde está as súas motivacións, ou as variables nas que influye para decidir a onde ir, a sostenibilidade é o octavo punto. É dicir, que o que mira é o precio, la gastronomía, si existe sol, a temperatura. Entonces, bueno, pois eso o temos así. Pois vou parar aquí, senón xa, perdoade. Moitas gracias. Quedan aí tamén moitas cousas para o debate. Sí, sí. Imos moi mal. Imos moi mal. Ah, sí, sí. Como Hermidano, o sea, con Hermidano, fago contigo. No, mandaronle da redacción directamente, non eu supoño que levará el o tema. Sí, levará el. Temos que sacar unha fotografía, que estamos moi mal de tempo. Gracias a ti. Bueno, pois bo día a todas e a todos. Imos co terceiro relatorio a ver se podemos gañarlle algo o tempo sin que perda a calidade, non? Bueno,
bueno, antes falaba a nosa coordinadora, non? Celia Pereira, do 50 aniversario da morte de Otero Pedrallo, non? Otero Pedrallo foi realmente o fundador da xeografía moderna, a xeografía galega moderna, non? Bueno, a persoa que o setemos, que é un moi destacado representante da Academia Galega, e ademais desa Academia Galega que ten unha grandísima presenza internacional, non? Cunha grandísima vocación europea, presencia internacional, e que se inscribe claramente nesa tradición, non? Que iniciou nos estudos de xeografía e de territorio don Ramón, que, bueno, que neste ano conmemoramos o 50 aniversario da súa morte e antes eu creo que foi moi a caída chamada de Celia nese sentido. Bueno, Rubén Lois González, vicepresidente da Unión Xeográfica Internacional, velaí esa conexión, non, co persoas importantes, persoas de pensamento galego importantes que están no coñecemento internacional e ocupan postos enlloros no coñecemento internacional. Catedrático de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela, especialista en Xeografía Urbana, Cultural e Política, foi profesor convidado nas universidades de Le Mans, Caen e Toulouse-Le-Mirail, Bergen en Noruega, Mesina e Federal de Bahía. Tamén foi director do Centro de Estudos Eurorregionais Galiza Norte de Portugal, constituído polas 6 universidades públicas da Eurorrexión, o sea, Santiago, A Coruña, Vigo, Autad, Miño e Porto, non? Investigador principal de varios proxectos internacionais da Unión Europea, onde destacan así o SIESTA, ESTA, do Observatorio Territorial Europeo, e diversos interreis da cooperación transfronteriza entre o Estado español e Portugal. Autor de preto de 200 libros, realmente un currículum moi importante, e capítulos de libro, tanto en galego, portugués, castelán, francés, inglés, italiano, xaponés, e máis de 160 artigos en revistas académicas, non? Orientou 40 teses de doutoramento e máis de 80 de mestrado, decano da Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago entre 2003 e 2005, anteriormente director do Departamento de Xeografía e secretario aínda anteriormente do Departamento, o cual é moi relevante porque é outra liña importante dese coñecemento que non só fica na Academia de Galicia, sino que chega ao internacional, pero aquí é o compromiso político, non? Rubén Lois foi director xeral de turismo, o sea, estuvo á fronte da administración turística deste país, porque foi director xeral de turismo da Xunta de Galicia entre os anos 2005 e 2009, non? Neste cargo, e con isto vou rematando, neste desenvolvemento destes 4 anos á fronte da administración turística deste país, Rubén Lois foi fundamental para preparar a Lei de Turismo de Galicia que se aprobou en decembro do 2008 e que marcaba realmente unha evolución ordenada tanto da actividade como da propia administración turística, non? Cun marchamo realmente de actualización e de modernidade moi importante. En segundo lugar, eu creo que nos temos que referir, por forza, a aquela creación do GUE como cruño de calidade do turismo de Galicia, como cruño de calidade autónomo, que foi curiosamente desbotado e eliminado en canto entrou o PP no goberno en abril de 2009, e por fin eu creo que tamén unha cuestión moi importante é a propia acción, esa acción non só legislativa, sino tamén de ordenación sobre tanto a actividade hostaleira como os propios fluxos turísticos. Rubén Lois foi o primeiro que falou nese sentido e falou tamén de algunhas cuestións importantes. Recentemente ten traballado e ademais amplamente na universidade con este Concello para a implantación das tasas turísticas, pero naquele momento fixera unha reflexión, entendo, moi acaída, e manifestar a súa preocupación a respecto da conectividade aérea galega,
non? E foi sendo moi crítico cun modelo que el alcumaba de ineficiente centralista, como era, tamén falou anteriormente, dese modelo a profesora María Pau Monasterio, que é o modelo de AENA, probablemente unha das organizacións aéreas ou de administracións aéreas máis ineficientes, non? Nese esquema centralista e ademais que vehículo, en vez de ser un mecanismo de orientación turística, de conexión, pois é un mecanismo de orientación de investimento privado. Entón, bueno, estamos a túa disposición, profesor, a escoitar este relatorio. Moi ben. Bueno, moi bons días a todos e a todas. O primeiro que quero dicir é que me gustaron moito os contidos das dúas conferencias que me precederon, inda que aparentemente teñen enfoques diferentes. Eu creo que o que fan os dous é abordar unha realidade moi complexa, como é a realidade do turismo, que eu enmarcaría que é a realidade da sociedade na que vivimos. É dicir, eu estive en 4 anos responsabilizado aquí da xestión pública do turismo e sigo sin saber moi ben cal é a especificidade do turismo. Se o turismo é unha actividade, ou o turismo é unha práctica, non sei, ou é un referente cando nos interesa ou non é un referente cando non nos interesa, sigo sin ter moi claro isto. O que si teño claro é que temos un modelo de desenvolvemento é un modelo de comportamento social moi particular, moi marcado nos parámetros do capitalismo tardío, e é o que o define todo. Entón, falamos moitas veces de turismo porque estamos falando de especulación inmobiliaria, falamos moitas veces de impacto ambiental da actividade turística, cando o problema que temos é unha mobilidade baseada en enerxías fósiles, que é o que realmente está plantexando os problemas. Este é un pouco o meu enfoque, non? É o turismo sustentable. Eu creo que o turismo é inevitable, é dicir, a sociedade contemporánea, a sociedade capitalista contemporánea, está habitada, como dixo antes Melchor, por turistas, por potenciais turistas. Todos queremos facer turismo, entón nos iríamos agora de viaxe a un lugar ou a outro se puidéramos, en vez de ter que desenvolver unha xornada laboral. E isto é un elemento que non podemos desbotar, o que non podemos individualizar do que somos como seres, non? E logo é moi contradictorio, o plantexaba Pau Monasterio era completamente certo, de todos os impactos, toda a concentración, pero tamén o que plantexaba Melchor en relación co efecto, eu veño de hoxe a mañán de Palas de Rei, que é un dos concellos do Camiño de Santiago, todos os efectos positivos, por exemplo, que se parara, o que este a día de hoxe parada, unha gran infraestructura industrial moi agresiva co territorio, como é Altri, se justifica porque hai Camiño de Santiago, porque botou un movimento social inesperado nunha área do rural interior de Galicia en defensa do territorio. Podemos discutir se o modelo de territorio que se defende é o millor ou non, pero isto hai 20 ou 30 anos non se teria plantexado un movimento contra un modelo de industrialización extractivista se non houbera unha alternativa económica e un 4% de paro nunhas áreas do interior de Galicia. Entón, temos que reflexionar sobre este carácter, eu diría, moi polifacético, moi poliédrico do que é o turismo. Eu cada vez me interesa máis, como sabía que viña Melchor, e con Melchor traballamos no IDEGA continuamente, que un pouco unha perspectiva máis sociolóxica, máis antropolóxica, máis de perspectiva cultural. É dicir, nós o que temos que explicar é que as sociedades contemporáneas somos móviles, estamos continuamente desplazándonos. Eu vou poñer un exemplo en relación cos impactos que decía Melchor, que se xenera, impactos ambientais que xenera o turismo indirectamente, que non son contabilizados. Eu son dun concello que é Palas de Rei, que ten o terceiro do Estado, despois de Barcelona e de Palma, por número de camas turísticas sobre o total de poboación. Son indicadores banais, pero, bueno, simplemente por poñer ese exemplo onde a poboación medra moi pouco, está decrecendo agora, pero mesmo no casco non medra moito. Por qué? Porque Palas de Rei, como Sarria, creou un fenómeno de núcleos dormitorio alrededor. Entón, temos un núcleo que se chama Monterroso, que duplicou a súa poboación nos últimos 30 anos, porque como non se pode acceder á vivenda no Camiño de Santiago,
porque está todo bloqueado polas residencias, polos albergues, polos hotéis e polas vivendas de uso turístico. Temos un problema gravísimo de vivendas de uso turístico ao longo do Camiño de Santiago. A xente vai vivir a 10, a 15 kilómetros e a 20 kilómetros, se desplaza todas as mañás a traballar a un punto como se desplazan en Santiago de Compostela moita xente que vive na área de influencia da cidade a traballar o casco histórico todas as mañás. Entón temos estes fenómenos. Cal é o problema? Que nos movemos no paradigma da mobilidade. O debate hai que dalo sobre que mobilidade. Estamos aquí nunha cidade que é Santiago de Compostela que ten problemas de mobilidade. Non podemos, con autobuses absolutamente tradicionais, intentar canalizar todo o que son as demandas de mobilidade dentro dunha cidade media, dunha cidade pequena como Santiago de Compostela. Hai que ir a transporte público, hai que ir a transporte eléctrico e hai que reforzar outro tipo de mobilidades dentro das nosas cidades. E todos os destinos turísticos acusan un pouco este tema. Queremos movernos, pero ao mesmo tempo temos un consumo da mobilidade moi complicada. Logo, hai que plantexar o turismo como as dúas cousas. É unha actividade económica, realmente os gobernos dos estados están encantados co turismo porque só crece o PIB, isto Cúdenes fixo un gran labor para a justificación das políticas públicas gracias á actividade turística, se está medrando máis a Península Ibérica co resto da zona euro porque ten maior impacto do que se contabiliza como actividade turística nas contas nacionais ou nas contas estatais, non? E isto é así evidente, pero ao mesmo tempo o turismo é unha práctica. Nos todos o tempo que dormimos fora da casa ou que nos desplazamos, estamos desenvolvendo, según se considera internacionalmente en todos os usos, estamos desenvolvendo unha práctica turística. Se vai a manter ou non manter ou se vai a autolimitar o turismo? Eu vexo francamente moi difícil. Eu son un consumidor non sei se compulsivo das terminais de transporte, pero cada vez están máis ateigadas, cada vez están máis congestionadas. E non se descubriu ninguna fórmula que frene a intensidade dos desplazamentos das persoas. Pode haber elementos que enfríen os modelos de desplazamento. Por exemplo, hai tal nivel de presión sobre a oferta hoteleira en Madrid ou en Barcelona que moitas reunións que se celebraban nas grandes cidades do Estado se celebran agora virtualmente, porque polo menos como se chama, as dietas que nos pagan os traballadores públicos, inda que se incrementen un 50%, non chegan para pagar un cuarto en Madrid ou en Barcelona para asistir a unha reunión. Estánse producindo cambios nos comportamentos, por exemplo, destas cidades. Pero tamén o feito de que un hotel coste 150, 200, 500 euros por noite, que é o que se está producindo nestas cidades agora, implica que hai unha sobredemanda. Unha sobredemanda con moita capacidade adquisitiva. É dicir, a xente sigue desplazándose e a xente sigue poñendo moito diñeiro en riba da mesa neste modelo capitalista que temos por dormir fora da casa naqueles lugares que considera que son atractivos e que lle permiten desconectar do seu modo de vida cotidiano. Logo, plantexaba antes Melchor, hai un debate sobre a democratización. Claro que hai moito turismo de masa e que hai uns comportamentos pouco edificantes dos visitantes e dos turistas. E aquí a Praza do Obradoiro é un bo exemplo de todo iso. Pero que ao final os que se desplazan, os turistas e os visitantes, somos nós, é a nosa sociedade. Entón, este é o problema, é dicir, que temos unha sociedade que ainda ten moitas déficits en canto á súa educación cívica. Eu que resido parte do ano agora en Palas de Rei e que vexo pasar viaxeiros durante todo o ano, pois se ve perfectamente os perfis, desde perfis de peregrinos ou de turistas estranxeiros moi cultos que disfrutan do Camiño de Santiago, hasta estes colexios que aparecen, que fan ruido e que xeneran todo tipo de impactos, se poñen a comer fora ou se poñen a bloquear vías públicas. Pero eses dous grupos humanos son os que temos. O que si é certo que hai que dar un debate a partir do turismo para ter unha sociedade diferente, unha sociedade millor. Hai un debate sobre a sustentabilidade e sobre a sustentabilidade de todas as actividades humanas
que eu sí creo que o turismo ten que ser un excelente exemplo para empezar a establecer todo ese control. Eu daríalle a volta ao argumento en relación con todo isto. É dicir, o capitalismo é este modelo de consumo que facemos do espacio, este tipo de lemas lamentables, non? Que se fan para promocionar determinados destinos, non? Todo o que se fai en Mallorca queda en Mallorca, non? É dicir que, bueno, un pouco isto que apareceu este ano e logo retiraron, non? Entonces, é un pouco isto, é o que nos reflexa como sociedade, non? Entón, o debate creo que ten que darse máis desde o punto de vista da sociedade na que nos movemos. A sociedade na que nos movemos vai cara a un colapso ambiental inevitable, antes ou despois. Estamos falando do cambio climático, pero non se pon ningún remedio, pero é o conxunto do modelo no que nos estamos movendo. O turismo é un exemplo moi destacado do que é a hipermobilidade e o hiperconsumo enerxético que temos na nosa sociedade. Eu plantexaría desde ese punto de vista. Pero, bueno, tamén as propias cumios internacionais se celebran en lugares tan sustentables como en Bakú, non? En Azerbaiyán, que non é un paradigma nin dos modelos de urbanización sustentables, nin de unha sustitución das enerxías fósiles como modelo de base para o crecemento económico. E logo está o problema de que toda a sociedade quere viaxar. Toda a sociedade quere viaxar porque o propio sistema capitalista crea horarios pautados, crea rutinas, e nos tendemos a escapar dese modelo máis ou menos rutinario, e o turismo se plantexa un pouco como desexo da sociedade na que queríamos vivir. Estou plantexando un pouco tarde, entonces, pues bueno, por iso vos poño unha serie de ideas a partir das cales creo que se pode articular a reflexión. Temos unha necesidade continua de descanso, temos que desconectar, inda que se reduciu o número de horas de xornada laboral semanal, estamos moito máis cansados, necesitamos moitas máis horas de actividade das que exercitaron os nosos pais, os nosos avós e as xeracións anteriores. Temos que entender que a sociedade na que vivimos é unha sociedade que traballa demais, que ten unha hiperactividade moi marcada e, polo tanto, as necesidades de descanso ou, como mínimo, a necesidade de romper con horarios pautados e con determinados costumes é realmente moi importante. Simplemente a necesidade, por exemplo, que moitos traballadores que o poden permitir no momento actual ten ver unha paisaxe que sexa agradable, unha paisaxe con densidades baixas cada vez é maior, e isto que provoca un incremento da actividade ou da mobilidade con fins turísticos, falando do turismo como definen os organismos internacionales. E como dixo antes Melchor, pernoctar fora do domicilio habitual polo menos unha noite. Mais dun ano xa é emigración, entre un día e un ano é turismo. O turismo tamén se convertiu, e o decíamos antes, no que é un dos vectores de que o modelo capitalista de crecemento se manteña. É dicir, temos os crecementos do PIB máis fortes naqueles territorios, naqueles países onde a importancia aparente do turismo, e antes tamén o plantexou moi ben para o monasterio, é maior, é dicir, entón, non crecen tanto aqueles territorios de industrialización clásica, é dicir, Alemania está en crise e a Península Ibérica actúa como o motor do crecemento económico da zona euro. É dicir, este é un pouco o modelo, non? E logo tamén un modelo, diríamos, moi keynesiano, porque que fai? Sobreestimular o que é a demanda e o consumo. É un pouco este modelo contrario ás restriccións, é o desenvolvemento do consumo en todas as direccións. Logo tamén temos que entender, isto sempre o decía cando estaba xestionando públicamente o turismo, que o turismo de masas é un triunfo da esquerda, é un triunfo dos sindicatos durante o século XX, e isto é a orixe do turismo de masas, frente ao gran tour das élites do século XVIII. Na segunda posguerra mundial son os sindicatos os que consiguen o dereito ás vacacións pagadas, e a partir de aí aparece o turismo climático e aparecen as playas de Europa no sur de Europa e aparecen os grandes destinos turísticos. Entón, tamén hai esta lógica de que
a toda a legislación laboral que temos agora de limitación de máis horas de descanso, de maior regulación. Para que? Para ter máis horas fora do que son os horarios pautados e vai acabar desembocando en maior intensificación das prácticas de contacto ca natureza, de exercicio físico e das prácticas turísticas. Se isto lle engadimos que desde o ano 2008 a segunda proceso de acumulación, ciclo de acumulación capitalista estoupou, que era a acumulación inmobiliaria pura e dura, o que temos é moito máis gasto hedónico, e moito máis gasto hedónico que implica un maior consumo de lugares, un maior consumo de destinos e un maior consumo en desplazamentos nos períodos non vinculados ca actividade regulada, ca actividade laboral regulada. Entón, isto tamén implica un cambio moi forte nos comportamentos dos cidadáns, das persoas actuais. Antes íbamos de veraneo, antes concentramos as vacacións 15 días ao longo do ano. Ora estamos continuamente procurando ganar días para desenvolver prácticas de viaxe ou práctica de consumo de destinos. Que se pon máis complicado o desplazarse fora. Tuvemos o exemplo cando se produciu o impacto do COVID da pandemia. A xente desplazábase nas proximidades. Tiña outro tipo de desplazamentos, pero seguía desplazándose. A mínima oportunidade que había de volver de sair de casa, a xente volvía a sair de casa. E isto podémoslo seguir con algún análise que fixemos tamén no entorno de IDEGA co tema das redes sociais e como funcionaban os grupos de peregrinos do Camiño de Santiago, e inmediatamente pasaban 15 días e se reactivaba novamente o fluxo e ainda máis, se incrementou moito máis a frecuentación do Camiño de Santiago no 2022, porque se percibía como un destino que non influía no cambio climático, un destino que era saludable e que non xeneraba grandes concentracións de persoas, o cal non é certo, pero é un pouco esta cuestión. Este é o turismo máis ou menos clásico e isto son todos os lemas que acompañan a socialización das prácticas de descanso, non? É un pouco, pensade que tamén hai moitísima publicística, é dicir, que o turismo crea outra industria vinculada, que é a industria da imaxe, a industria da realidade idealizada, é dicir, antes se falaba un pouco de que había que construir o socialismo, non? Ora xa construimos o socialismo cada 15 días ou 20, índonos de descanso, indo a romper ca nosas prácticas cotidianas. Pensade, por exemplo, na importancia que teñen todas estas imaxes. Nos hai prácticamente 10 anos tuvemos que colaborar nun libro de xeografía de España con os colegas do gremio, tuvemos que analizar as áreas metropolitanas. Nos asociábamos que en Andalucía o gran crecemento da área metropolitana máis importante, que actuaba tamén como gran centro urbano, moi promocionado polo poder, era a área metropolitana de Sevilla, que está en torno a 1.500.000 habitantes. Esa industrialización ten unha industrialización moi apoiada polo sector público, sobre todo no sector aeronáutico, que é estratégico, e todo o desenvolvemento do que foi a Illa da Cartuja en sectores máis ou menos tecnolóxicos, e nos topamos con que a área metropolitana de Málaga, que teóricamente non tiña industria, tiña o mesmo volume de poboación, está en torno a 1.500.000 habitantes, en relación con Málaga. Pero como solo con turismo ou cunha rede de museos podemos ter, se pode poñer no mesmo peso que todo o que significou unha industrialización moi apoiada da área de Sevilla. E fundamentalmente que a actividade turística e todo o que se vinculou ao desenvolvemento da Costa do Sol e da cidade de Málaga como lugar onde durmen os traballadores que traballan ao longo de todo o litoral da provincia, senón un conxunto de empresas logísticas, de I+D, moi vinculadas á xestión de fluxos de personas que crean outro tipo de actividades empresariales, que acaban sendo tan importantes como a industria mecánica ou como a industria aeronáutica. E é moi chamativo. Logo había moita literatura que tuvemos que ler en relación con iso, e entón está cambiando un pouco as ideas que se plantexan. E logo todo o tema da desconcentración dos períodos de descanso. E iso podelo experimentar simplemente indo a unha terminal ferroviaria, unha terminal aérea. Hai sempre xente.
van cheos, e estes voos de tan mala calidade que son aparentemente moi baratos, logo non son tan baratos, sempre van cheos, non? Porque hai unha mobilidade turística continua ao longo de todo o ano. E logo todas as obsesións da sociedade contemporánea se expresan tamén coa práctica do turismo. Antes se explicaba en relación con o Camiño de Santiago. Claro, en Galicia o 7% dos turistas non entran con un vehículo a motor, entran camiñando, entran en bicicleta, que, bueno, é un modelo un pouco máis sustentable de destino turístico, porque veñen a desenvolver o Camiño de Santiago, que ten 500.600.000 usuarios todos os anos nestes momentos, que é unha cantidade excepcional dentro do que é o mundo occidental máis ou menos desenvolvido. Entón, todos os ideais que temos na nosa sociedade se reflexan na práctica turística, reforzan a actividade turística. É dicir, eu quero ter unha existencia non pautada por horarios, quero facer o que me dé a gana. Entón, practico turismo e descanso. Non quero estar vestido de traxe nin de corbata, quero vestir informalmente. Teño máis ou menos recursos económicos, pero quero andar con chanclas, quero estar tumbado nun prado ou nun camping, quero pasalo ben, quero comer ben, etc. E todos estes valores se asocian á práctica do turismo. Nos vestimos de turistas. Hai uns estudios deste sociólogo de Lancaster, John Urry, sobre como se visten os que fan trekking e toda a industria que se vincula a iso, como visten os peregrinos, hai un uniforme para facer a peregrinación a Santiago, como visten os turistas de masas en Mallorca ou no litoral, e todo isto está como moi vinculado. E logo todos os valores que se foron revalorizando nos últimos decenios, o valor da paisaxe. Non entro moito sobre se a paisaxe ten calidade ou non ten calidade, pero a contemplación da paisaxe é fundamental nas prácticas turísticas. Os valores culturais, non moitos. O turismo cultural, mesmo nunha cidade como Santiago, non pasa a motivación cultural dun 5 ou 10% do conxunto das motivacións de visitar a Santiago. Pero media hora a unha hora e media de información cultural, de visitar a catedral, de ir ao Museo do Pobo Galego, de coñecer o que é un casco histórico, si se incorpora nunha experiencia de turismo de masas. Isto si o temos moi arraigado en todos os destinos. E logo, tamén funcionamos cíclicamente. Isto o Camiño de Santiago, creo que é o mellor exemplo, nós sí que traballamos moito sobre iso, que é o turismo como rito de paso ao longo da vida. É dicir, o que falaba John Turner, o antropólogo norteamericano, da liminalidade. É dicir, nós vamos marcando as fases da nosa vida por ritos de paso, da mocedade á vida adulta, da vida adulta á vida como xubilado, e por eso no Camiño de Santiago, tantos maiores de 65 anos, hai tanto turismo senior, non? Que fai, e hai tanta xente de 18 a 30 anos que fai o Camiño de Santiago. Hai unha porcentaxe menor de adultos que fai o Camiño de Santiago sobre o conxunto de camiñantes. Entón, isto é moi significativo. E cales son as persoas adultas que fan o Camiño de Santiago, por lo menos o que estudiou o equipo de Melchor, o que estudiou o noso equipo? Pois moita xente que simplemente fai o camiño ou desenvolve unha serie de actividades moi específicas despois dunha crise, despois de superar unha enfermedade grave, despois dun divorcio, cando se sinte só e quere ligar. Hai moito turismo sexual no Camiño de Santiago, moita motivación, mellor dito, é unha das cuestións que non se analiza en profundidade, pero poñede Tinder nos povos do Camiño e veredes perfectamente como funciona todo o mercado todo o que son as relacións, E logo hai toda unha lógica, nós facemos turismo 40 días ao ano, 50, pero logo pasamos o resto do ano disfrutando do turismo que fixemos. Facemos fotografías de todo, estamos conectados con blogs, estamos evocando a experiencia, preparamos un viaxe único e irrepetible que vamos a facer no período vacacional, entonces tamén condiciona o que é o noso ritmo de experiencia. E isto é turismo, isto tamén é turismo. Isto non é turismo porque xa non se pode ir a Rinlo agora nestas condicións, isto xa non existe. É dicir, agora isto está saturado, e é un dos exemplos de saturación, até que rematen cargándose esa formación xeomorfolóxica, que será o que pasará no futuro. Isto, a contemplación é interesante, isto é
son paisaxes, como se chama, construídas polos embalses que xeneran un certo interés estético nestes momentos, e todas estas imaxes, o sufrimento, o esforzo, o exercicio físico, hai toda unha serie de... É como un pouco hollywoodiense, estamos traballando con moitísimas imaxes a partir de todo isto. E logo, todos os turismos que poden aparecer. A ninguén se lle ocurriría hai 30 anos perderse por Álava, non? Pero agora se poden facer mesmo campañas de turismo no outono por Álava, que é unha provincia moi atractiva, pero, bueno, que non se plantexaba. Logo, aspectos positivos. Eu creo que hai dous. Desde o punto de vista aparente, sí que desde o punto de vista económico sí se nota. Eu plantexaría os concellos do Camiño de Santiago perden habitantes aínda agora, pero xa non perden tantos. O Concello de Arzúa ten unha porcentaxe menores de 15 anos similar ao Concello de Ames. Entón hai rejuvenecemento pola base das pirámides. Son concellos que teñen uns fluxos de inmigración fortísimos no momento actual. Inmigración normalmente latinoamericana, pero tamén inmigración de países do leste, inmigración do norte de África nestes momentos. E se van recolocando nos distintos sectores a man de obra que fai falta. E logo o turismo si ten tamén outro elemento, non podemos esquecelo, é unha conquista sindical e tamén permite un certo cosmopolitismo, porque coñecemos a outros povos. E, por decirlo de alguna forma, frente a imaxes a moitos clichés que se establecen sobre outros territorios, sobre outras culturas, a práctica turística muda moito estas imaxes que se poden plantexar, non? Entón, eu creo que isto tamén é bastante interesante desde o punto de vista da millora desde o punto de vista. E logo, o turismo actuou como un factor relativamente importante. Eu creo que hai que cuestionar moito, como facía Pau, o que é a utilización do espacio público polas terrazas ou a privatización polos usos turísticos excesivos que se dan en todas as cidades. Isto é certo, pero tamén moitos centros históricos se recuperaron porque hubo todo un repunte de turismo urbano, de turismo con algún elemento cultural, é dicir, a cidade de finais do século XX era unha cidade competitiva, era unha cidade de torres altas, de proxectos emblemáticos. A cidade do século XXI é unha cidade onde se debe vivir ben, é unha cidade de centros históricos, é unha cidade onde se debe camiñar cada vez máis, polo menos como modelo ideal. Logo, a realidade nos ofrece exemplos moi diferentes. Modelos como un pouco rupturistas como da cidade de Pontevedra só se poden explicar porque hai un consumo hedónico, porque hai un consumo turístico ou excursionista do casco histórico e tamén de todas as actividades que se desenvolven no casco histórico. Ou a propia recuperación dos espacios para camiñar ou do propio patrimonio como obxecto da propia experiencia aquí na muralla de Lugo. E logo, todo o que son outro tipo de recuperacións. Hai un libro moi interesante sobre a organización do espacio na España Atlántica do ano 1975, unha das mellores caracterizacións da economía regional ou da xeografía de Galicia, que escribiu un autor chamado Jesús García Fernández, que era crítico e que pronosticou a desaparición da viticultura en Galicia. Fai unha serie de análisis moi bons, pero, decía, polo mercado, a viticultura en Galicia non é rentable porque o viño é moito máis caro e é de peor calidade que na Rioja e que en Castela. Un razonamento que podría ser útil. Hoxe en día hai actividade vitícola en todos os lugares, entre outras cosas, porque hai unha contemplación, hai unha obsesión por consumir os produtos do territorio. Aquí está Luís de Arqueixal, que tamén é de Palas de Rei, e parte da recuperación, e tedes agora unha rede de produtoras da Ulloa en femenino, non? Que defende o territorio e que mantén moito a defensa do kilómetro cero, é porque hai moito fluxo de visitantes e moita singularización dos territorios a partir do turismo. Entón, eu cando plantexo, e estou de acordo co que decía Pau Monasterio sobre todos os efectos moi negativos do turismo, pero tamén temos estas outras imaxes que se plantexan, non? Sobre o impacto urbanístico ambiental e sobre o turismo, creo que a primeira conferencia o explicou perfectamente todo, e creo que non hai nada novo que volver a decir. O que eu sí creo é que o goberno das cidades, e é unha das insistencias que temos aquí en Santiago, en outros lugares, en outros concellos do Camiño, pois o goberno das cidades, o goberno das localidades
vai ter que incluir a poboación vinculado á poboación móvil. E temos que empezar a facer planeamento tendo en conta o turismo. O único planeamento que se cumpliu mínimamente no Estado español históricamente foi o planeamento urbanístico, porque implicaba unha regulamentación, non era indicativo, como a ordenación do territorio, como os plans estratégicos, pero no turismo vamos ter que empezar a facer plans que regulen a actividade, que regulen os fluxos e que regulen determinados usos de determinados espacios. Iso hai que empezar a plantearlo, hai que empezar a zonificar cidades, zonificar destinos turísticos, para que, por exemplo, non se plantexen problemas como que os habitantes dunha parroquia do Morrazo non dan accedido á praia ou non dan accedido con tranquilidade ao seu comercio de proximidade porque está todo atascado por turistas que se están desplazando. Entón, hai que regular os usos os usos que fan os visitantes de determinados espacios. Pode ser regular, é dicir, non ten por que haber a capacidade de carga, é porque todo se concentra no mesmo momento e nos mesmos días. A Catedral de Santiago está sometida a colas permanentes. Se se regulase, se escalonasen as visitas ao longo do día, non ten por que plantexarse un problema de capacidade de carga. É certo que todo o casco histórico de Santiago, e o plantexamos no último plan de marketing e competitividade turística, non ten solución, é dicir, hai un recurso, se existe, que é o apóstol, e todo o mundo quer ir á catedral e quer ir ver o punto, entón todos os turistas van a concentrar nun punto, é un problema do destino turístico de Santiago que non se repite en outros lugares, o mellor en Venecia, se se repite ou en algúns lugares en Ámsterdam, pero en Santiago cunha especial incidencia, entón o propio tratamento que ten que haber da cidade de Santiago é que isto non nos vamos a librar, entón temos que xestionar o resto da cidade en función destes impactos que se van a producir no centro histórico. E logo, evidentemente, regular fluxos e ter ordenanzas de convivencia e tamén todo o que se foi plantexando en relación ca taxa turística. Santiago ten 100.000 censaos, pero ten entre 250.000 e 300.000 usuarios todos os días do ano. Entón, claro, a hora de xerar déficit fiscal dentro das finanzas da cidade, Santiago é moi deficitario porque ten unha carga poboacional moi superior do que di o seu padrón de habitantes. Isto é un problema moi forte. E temos que empezar a ordenar. Hai algún exemplo para min que se pode utilizar, como foi o plan de sostenibilidade turístico, o plan do turismo que se fixo hai 10 anos en Barcelona. Hai que definir zonas saturadas de hotéis, hai que erradicar vivendas turísticas, hai que, como podemos decir, domesticar o que é a oferta turística en determinados lugares e hai que distribuir o que é o impacto do turismo dentro dos municipios ou dentro de áreas metropolitanas. E ten que limitarse, ten que haber crecemento cero da oferta turística e crecemento cero en determinados lugares dos fluxos turísticos, por lo menos a determinadas horas en determinados días. E iso temos que regular, pero sempre partindo da idea de que todo o mundo ten dereito a ver todos os lugares que se ofertan como destino. Entón, isto é, creo que un dos retos do que ten que ser o ordenamento turístico de cara ao futuro. Sempre con unha presión moi forte, porque o turismo sempre non sabemos se xenera moito diñeiro, parece ser que sí, pero é diñeiro moi fácil. Entón, isto é moi difícil de combatir co modelo que temos. E logo hai modelos e modelos. Aquí está Benidorm, esta non é a última imaxe de Benidorm, ainda Benidorm foi cambiando moito máis, pero é que nós aquí en Galicia, todos os seguimentos que facemos, nos siguen dando exactamente o mesmo, a mesma densificación das áreas e modelos ambientais moi pouco sustentables. Todas as rías baixas temos un problema moi serio. Temos un problema, ademais, moi forte de concentración. O 15% das pernotacións turísticas en Galicia se concentran en Sanxenxo e en Santiago de Compostela, aínda a día de hoxe. Entón, seguimos tendo moitísima concentración dos fluxos turísticos. E temos tamén o problema de que o turismo consume territorio, o turismo é idealizado, este é un modelo de uso, podemos decir, tradicional, supoñemos que do século XIX e do século XX, o de tradición sempre, o da invención da tradición é un pouco máis recente, pero isto, como no das catedrais, acaba destruindo o propio recurso. Entón, temos que xestionar, temos que desenvolver, e hai que poñer cota a determinadas prácticas. Aquí, até o ano 99, me parece,
todos os que viñan aquí, o medio millón, iban a dar cabezazos contra unha estatua que había no Pórtico da Gloria, non? E hubo que limitar iso, ou levaban trozos do Pórtico da Gloria. E iso, no medio plazo, se daba un nivel de degradación e a propia destrucción do recurso. Entón, temos que empezar a regular como se regula o urbanismo. E logo, hoxe en día é moi fácil, ou é moito máis fácil, xestionar os fluxos turísticos, porque podemos todos traballar, todos nos movemos con apps, todos podemos facer reservas, todos podemos ir escalonando os modelos de consumo de determinados territorios. Mesmo o propio turista, todos nós, o que aspiramos no momento actual é ver lugares que non estén masificados. Eu conseguín por terceira vez, despois de 2 fracasos, poder ver Venecia, porque me convocaron a un congreso o 26 de novembro do ano pasado. Estou paseando por Venecia, onde había un número razonable de turistas. Esa Venecia valía moito máis que a Venecia que pode haber hoxe. Entón, temos que pensar que en moitas ocasións esa regulación de fluxos é moi positiva para o que é entender unha actividade como unha actividade razonable. E se é sustentable, pois moito mellor. A sustentabilidade seguiría poñendo foco nos modelos de mobilidade, no modelo de xestión de recursos que é bastante serio. Sí, estou máis ou menos. E, entonces, eu creo que o tema, o turismo é inevitable. O turismo pode ser sustentable como outras prácticas e outras actividades que temos, pero, como todo, ten que estar sometido a modelos de xestión integral, tanto da actividade como da práctica turística. E ten que haber planeamento en relación co turismo. Planeamento, sigo dicindo o mesmo, que teña implicacións legais, que implique prohibicións de usos do solo en determinados lugares e que nos movamos con este tipo de xestión. Hai que zonificar, hai que calcular permanentemente a capacidade de carga, ainda que sexa un modelo relativo, temos que ter monitorizado como se moven os grupos de visitantes e temos que ter sistemas, e hoxe é posible facelo, permanentes de información sobre a actividade. Neste caso, Galicia vai moi mal, non ten sistemas nestes momentos que fan un seguimento. Cando queremos saber cantos persoas visitan Santiago, temos que ir aos datos do INE, é dicir, porque escolleu Santiago, pero non escolleu outras cidades para facer os cálculos de impacto da actividade a partir do uso de móviles ou do uso de caixeros automáticos. Todo ese tipo de cálculos de turismo hai que reforzar eses sistemas de información a nivel autonómico, a nivel local e aos niveles máis próximos ao que son as escalas reais da planificación dos fluxos. E logo temos que facer un tratamento da actividade de descanso, como xestionamos o urbanismo ou como xestionamos a localización empresarial. Creo que son os dous exemplos máis claros. É dicir, ahora temos parques empresariais onde se acota a actividade ou a localización de empresas, pois tenemos que buscar unhas fórmulas máis ou menos similares. Logo, todo o que fixemos o ano pasado sobre Santiago nos decía que era a cidade que tiña un maior impacto do turismo en un menor espacio. Isto está provocando no momento actual que a experiencia turística en Santiago non sexa especialmente satisfactoria. É moi satisfactoria nos camiños e pouco satisfactoria no destino final, non? E isto tamén está provocando que esta estadía media en Santiago se vaya recortando. Os precios tampouco axudan moito e a percepción de masificación tamén é maior. Pensade que o plan especial, se non me engaño, son 45 hectáreas. A zona intramuros en Santiago son 25 hectáreas e aí é onde temos concentrado todo. E nestas 10 ou 15 hectáreas alrededor da catedral, moito máis. Entón, claro, hai un problema de impacto sobre o territorio moi forte que requiere unha ordenación radical dos fluxos turísticos nesta cidade como noutras. Bueno, fixemos bastantes mapas sobre as vivendas de uso turístico. Aquí si se fixo en Santiago nestes últimos anos, se frenou e están decrecendo as vivendas de uso turístico. Isto tamén ten efectos, porque desde o momento en que se recupere o uso residencial ou a lugar de temporada, pero que Santiago tenha lugar de temporada, implica que polo menos os estudantes que veñen a vir aquí poden vivir na cidade e non en Negreira ou non nos seus domicilios e ter unha certa vida ou actividade cultural e estudiantil. E logo todos os temas de protesta contra o
o sobreturismo que se van formulando. Estes son, por exemplo, mapas bastante dinámicos sobre os fluxos turísticos na cidade de Barcelona. Barcelona, para min, é o mellor exemplo, bueno, Valencia tamén, desde o punto de vista de xestión sustentable da mobilidade dentro da cidade. Me parece que se poden ir collendo algunhas ideas para xestión sustentable dos gobernos municipais anteriores, non do que hai no momento actual. Serían modelos que aquí temos que ir implementando moi claramente. E todos os indicadores dos sistemas de información turística nos poden ir plantexando isto. Entonces, eu plantexaría o turismo sempre encadrado co que somos como sociedade e como sistema económico. O turismo non vai ao marxen. Somos o sistema capitalista, non nos aquí Melchor ten a dous economistas brillantes e novos anticapitalistas no seu grupo de investigación que defenden a economía do tempo, non? E que din que todo se explica a partir das lógicas dos procesos de acumulación e que hai que darlle unha volta ao paradigma dos modelos de acumulación que temos. Eu creo que isto é o que necesitamos tamén para interpretar nese contexto o que é o turismo. Temos tamén que reivindicar que a experiencia turística, a democratización do turismo é unha conquista social e isto non nos podemos esquecer. É dicir, non superamos o Gran Tour, non só viaxan as élites, pode viaxar calquera e isto é un gran avance e isto permite tamén sociedades un poquinho máis tolerantes, permite tamén loitar moito mellor por millores dereitos laborais ou por acordar a xornada laboral. Creo que nos podemos plantexar iso, pero o turismo é un sector clave para saber como temos que ordenar o funcionamento da nosa sociedade. Para que? Para ordenar, como plantexaba Pau Monasterio antes, como xestionamos os nosos recursos, os nosos residuos, os xestionamos fatal, ou a polución, como estamos tendo a mobilidade, que é delirante, como nos estamos movendo nas cidades, no caso de Galicia, situando Pontevedra en todas elas, entón simplemente plantexalo en relación con isto. Isto foi unha das campañas que fixemos do 2005 ao 2009, que xa sabíamos que o turismo implicaba descanso e o turismo implica paisaxe. Hai gamas cromáticas, os verdes e os azuis valen máis na práctica turística que outras colores. E nada máis. Moitas gracias. Pois moitas gracias. Bueno, moitas gracias ao profesor Lois e xa o que me comunica a coordinación é que previo descanso, que eu diría máis 5 longos que 10 curtos, 5 minutos longos e xa chamo despois a que a profesora Lezcano e as participantes da mesa redonda pois que suban a mesa, non? Porque imos facer despois da mesa redonda un debate global tanto respecto dos 3 relatorios como respecto da mesa. Moi ben, gracias.
paso, Mercedes. Hola, Cristina. Está conectado, sí. Ben, vamos a dar comezo á mesa redonda, porque imos con un pouquiño de retraso. En primeiro lugar, quero agradecer a invitación a participar e a presenciar este interesante debate e a participar moderando esta mesa redonda. Xornada cun título moi suxerente en forma de pregunta que me fixo pensar, como contou Melchor, nesas experiencias de ir polos, bueno, aparte de nas clases, na facultade, que é un tema recurrente, como pode ser lóxico, teño ido a algún instituto, lembro aí como uns 12 anos, un instituto en Betanzos, invitáronme a dar unha charla e dixeronme, bueno, a ver se os faz pensar un pouco, non? Entón, a charla titulábase É posible un turismo sustentable? Chamábase así, non? A miña charla. E lembro que lles din unhas tarxetas. Ao empezar, dixen, bueno, cada un que apunte aí que é o turismo sustentable antes de escoitarme, despois non fagades trampa, dades a volta e decides outra vez que é o turismo sustentable despois de escoitarme e despois decides se é posible un turismo sustentable. E, bueno, as respostas foron moi variopintas, pero lembro, bueno, moitos puxeron paréceme moi complicado que iso se consiga, pero un puxo, iso é máis difícil que entrar en Mordor. Entón, iso xa me deixou como dicindo, bueno, parece que sí, que pensaron un pouco, ou que igual fui moi negativa, co que dixen, que intentei non selo, porque tamén dende aquí quero facer un alegato á defensa do turismo, ou por menos dun turismo feito dunha maneira obviamente sustentable ou dunha maneira responsable, que igual me gusta moito máis empregar esa palabra, porque penso que é o que lle falta moitas veces o turismo, con todo o que temos aquí escoitado esta mañá, incluso se falou da palabra educación, formación, que é o que tratamos de facer en sitios como facultades de turismo, donde obviamente non podemos ser turismofóbicos, porque entón non tería moito sentido que estiveramos aí. Hai países onde as facultades de turismo se chaman de hospitality, que soa moito máis bonito, hospitalidade, ou en Nova Zelanda, por exemplo, tiven oportunidade de estar nunha colaborando, se chamaba de ocio e recreo, algo así, non? Facultade de ocio e recreación, que tamén soa moito máis bonito e, por certo, integra moitas máis cousas que o turismo, que tampouco é o culpable de todos os males, non? Como moitas veces queremos ver. Bueno, tiña que un preámbulo enorme, como moito máis académico, pero despois de escoitar todo isto, preferín facer esta visión un pouquiño máis personal e insisto tamén en defensa dun turismo que é o que vamos, un turismo responsable, que é o que probablemente vamos escoitar nesta mesa, non? Porque aquí están con nós para tratar de falar de turismo que suma e turismo que resta, tamén un título moi ben posto porque non se limita a falar do turismo que resta, que igual é o que tendemos a facer con moita frecuencia, pois están tres persoas de moita relevancia, según o meu punto de vista. Vamos a empezar pola esquerda, vou empezar presentando a cada un deles e darlles a palabra durante uns 10 minutos, máis ou menos, para que nos conten a súa experiencia ou a súa visión a partir da súa ocupación ou experiencia sobre esta pregunta, sobre o que les fan neste sentido. Xosé Lois Carrera é coordinador do proxecto Arqueixal, desenvolve a súa actividade no medio rural, a él está vinculado dende a infancia, a súa traxectoria está ligada á actividade agraria dende os anos 80, neste momento incorpórase de forma activa á explotación familiar e inicia o proxecto Arqueixal, que é bastante coñecido por todos. A súa experiencia basease nun coñecemento directo do territorio, unha evolución progresiva cara a modelos sostibles de produción e foron os primeiros en introducir a produción ecolóxica na súa contorna, ao redor do ano 2000,
é unha iniciativa arqueixal, polo tanto, que integra actividades como unha granxa ecolóxica, unha queixería artesanal, un proxecto de ecoagroturismo, é dicir, o turismo está integrado na súa actividade, baseada nun crecemento sostido, non en tamaño, isto tamén é importante, senón en diversificación. Tamén fago un inciso, antes se falaba da calidade e da cantidade, non? Aquí temos escoitado a determinados políticos falar da idea de bater récords no turismo, que se conseguiron, a verdade, pero iso é o que hai que pensar, se o turismo se mide en cantidade e en querer batir récords, que dá arrepío esa expresión, non? Cando se di nos medios de comunicación imos bater récords, non? Iso sí que é perigoso, por iso, pois experiencias que baseadas na calidade e non na cantidade, pois son as que interesan. Bueno, el mesmo vai contar que inclúe a súa actividade, tiña aquí apuntado pois todas as opcións que ten o seu negocio, a súa actividade, pero, sobre todo, rematar dicindo que o seu proxecto se articula ao redor, se artella ao redor dunha idea central, que é comprender o pasado para construir o futuro. Gustoume esa frase que atopei por aí nas redes sociais, tratando de combinar a tradición, a sustentabilidade e a relación directa co territorio, pero tamén co consumidor. E nada, deixo falar entón a Xosé Lois uns minutiños e despois seguimos as seguintes intervencións. Pois, moi ben, bons días. Moitas gracias por convidarnos a min, o proxecto Arqueixal, para aquí no Consello da Cultura Galega. Ben, o noso é un proxecto que, en principio, é unha granxa agroecolóxica e que temos 35 vacas felices e transformamos o leite en derivados lácteos. Neste caso, o máis importante é o queixo, con denominación de orixe, non? Isto, para nada, estábamos pensando en, alá polos anos 80, en que podíamos dedicarnos ao turismo. Pero sí que había unha inquietude, porque cando estás facendo un alimento que con denominación de orixe, pois empeza a haber xa xente que ven a buscar ese queixo como xa tamén como un produto turístico, non? Porque gastronómico e de valorización do territorio, non? Entón, no ano 2007, pois, nos víamos como había moitas casas de turismo rural e proxectos que empezaba a haber no rural que a xente iba a eles, pero despois viña buscando pois unha granxa ou un lugar onde poder ver animales e estar con animales, non? Entón, pensamos en rehabilitar un conxunto de casas que había ali ao lado do noso proxecto para adicalos ao turismo, pero sempre pensando en que iba a ser un complemento á nosa actividade principal, que era este proxecto agroecolóxico. E así foi, rehabilitamos estas casas para que a xente participara nas nosas actividades e que iso fora unha maneira de integrarse. E claro, alá polo ano 2014-2015 empezaba a haber bastante demanda para, bueno, estamos a 3 kilómetros do Camiño de Santiago. Entón, estando a 3 kilómetros do Camiño de Santiago, pois empeza a haber xa a demanda de peregrinos que buscan un aloxamento, ao mellor non xusto ao pé do camiño, e aí empezamos a ver que hai moitas casas que se poñen directamente enfocadas ao Camiño de Santiago, como prioritario, porque é un fluxo de peregrinos continuo, además que chegan hoxe e marchan mañán, co cual é, bueno, un beneficio económico que non moito gasto, non? E nós tamén nos plantexaron algunhas axencias a traballar así, non? Nos, de feito, as nosas instalacións non foran pensadas para ese tipo de turismo, porque eran casas para familias, onde ao mellor non tese un baño por habitación, e ademais o público que viña a estas casas de turismo rural facendo camiño, pues, quería habitacións individuais, ou sea, este tipo de... E nós podíamos facer unha reforma e adaptalo. Pero
había algo que sempre pensamos, e é o que eu penso, que, bueno, a nosa actividade principal é ter unha granxa e producir alimentos, e ademais isto complementámoslo con un turismo. A veces a presión do turismo fai que ti mudes e cambies a tua forma de estar no territorio. Isto é o que eu vexo como onde empeza a ser non sustentable. Eu creo que o turismo, bueno, o que eu penso desde o noso punto de vista é que o turismo sustentable é cando ti non modificas a tua forma de vida e o turismo pasa pola tua forma de vida adaptándose á tua forma de vida. Eu creo que ese é o turismo máis sustentable. Non sei que é moi difícil porque cando a presión é moi grande e sobre todo, antes eu falou aquí Rubén Lois, non? Cando estamos nun modelo capitalista onde o diñeiro prima e onde ti tes diñeiro e queres comprar, pois parece que os que estamos ao servicio debemos adaptarnos a esas exixencias do mercado. E moitas veces vai por diante o que nós modifiquemos a nosa forma de estar no. É máis, pode chegar un momento en que nós, ao mellor, temos a nosa actividade que nos permite vivir dignamente e estar en sintonía co que estamos a facer, e de repente a presión é tan grande que ti modificas a túa forma de traballar. E despois, claro, eso xenera beneficios, xenera economía, pero tens que buscar eso que xa buscan os turistas. Para, eso que decíamos, necesitamos desconectar. Entón, o sea, eu monto unha actividade do turismo, a cal é un negocio como outro calquera, e eu despois necesito desconectar e busco un remanso de paz que eu previamente tiña para desconectar daquela presión que me exerce o turismo sobre mí. Isto é moi habitual. Entón, claro, eu non sei cando hai que dar a volta ou que hai que facer, pero en todo caso, polo menos os que estamos, que temos certa presión, pero ainda podemos decidir a presión que vamos a ter. Non sei se me explico, porque eu estou a 3 km do camiño, pero se eu non me enfoco o camiño, pois a mí chegarame do camiño algo non unha ocupación tan alta e a demanda que sexa está filtrada e eu podo poñer ali certos topes, non sei. Pero sobre todo por protexerme a mí mesmo, para empezar, para non ter que buscar esa desconexión. E, por outro lado, que tamén que permita que sexa máis sustentable. Xa sei que é moi difícil escapar das presións do mercado e de todo ese show que está... Porque a nós chegaron moitas veces moitas axencias para presionarnos de que deberíamos de facer outra cosa diferente. Ademais, sempre vendéndoche con isto vas a ganar máis, ou sea, dándoche datos, venche facerse o estudio económico a tua casa, do beneficio que podes ter. Bueno, aí que sí que hai que ser moi firmes, ao mellor, en que cada un diga, pois, bueno, eu sei o que quero e con isto, e con iso tamén permítese ter un turismo de máis, bueno, chamo de máis calidade, no sentido de que podes ter unha atención moito máis personalizada que ese turista vai a valorar. É dicir, de feito, o que nos din moitas veces é que, claro, vimos aquí, pero non atuamos un lugar onde este masificado de máis turistas, non sei, senón que poden sentirse como un máis, pode haber 2 ou 3, pero que non, o sea, non hai unha masificación, que moitas veces nas casas que están cerca do Camiño de Santiago, que están traballando co camiño, ao final é salir do camiño e encontrarte outra vez un montón de peregrinos, onde, atención, a xente, os do lugar non poden atenderte con esa personalización, porque, evidentemente, está chegando máis xente, e ao día seguinte volves ter ocupación, non sei se... Entón, bueno, pois nós optamos por facer ese tipo de modelo, estamos moi contentos, sobre todo porque somos nós os que decidimos e ademais, falando de sustentabilidade, creo que é moito máis sustentable cando ti non modificas o teu modo e o turista ven ao teu modo. Entonces, eu creo que hai que terlo claro, porque, ao final, pois, bueno, notamos moitas veces que pasa que adaptaste ti ao turista ou expulsante do territorio, non? Como pasa moitas veces na presión nas cidades, pero, bueno, aí non vou entrar porque non é o meu tema, pero quero dicir que moitas veces cando un está no seu espacio hai que ver como deixas entrar o turismo, disfrazado de moito diñeiro, de que aumenta a rentabilidade, non sei que, bueno, e hasta que punto as miñas condicións porque eu decidín estar aquí e vivir aquí se sinten suxetas aos vaivéns do mercado e a presión do mercado. Moitas gracias. Moitas gracias.
Grazas por cinguirte o tempo, máis ou menos. Mercedes Vázquez Bertomeu, doutora en Historia, socia investigadora na empresa de Historia, Cultura e Historia Patrimonio, con experiencia investigadora tanto na Universidade como no CSIC, con máis de 16 anos de actividade profesional no ámbito privado da historia de Galicia. Ao mesmo tempo, mantén unha longa trayectoria e implicación social na Asociación Veciñal A Xuntanza de Santiago de Compostela, da que foi secretaria vicepresidenta presidenta entre o 2009 e 2019, dicir, membro activo, actualmente vogal, pero tamén preocupada por todos os temas que atinxen o barrio ao que pertence esta asociación, que é o barrio de San Pedro. Xa dende a súa empresa dedícase á valorización do patrimonio, entendendo que o pasado é un recurso útil para a sociedade capaz de crear valor, tanto cultural como social e económico, por lo tanto, tamén pode haber aí unha vinculación co turismo, pero ademais, pola súa parte, coa asociación Veciñal A Xuntanza, que foi fundada no 1977 neste barrio que antes mencionei, o barrio de San Pedro, fan desa acción un espazo tamén de participación cidadá e de defensa da veciñanza. A partir, sobre todo, de 2014-15, a asociación desenvolve un intenso traballo de análise sobre os impactos da chegada dos visitantes, a chegada masiva xa dos visitantes vinculados ao Camiño de Santiago, tratando de sinalar problemas como a presión sobre a vivenda, a transformación de comercio, a saturación dos espazos públicos, a perda, en definitiva, da calidade de vida e a súa posición combina a defensa do valor do turismo, é dicir, non negan o turismo, isto non o explicará mellor Mercedes, coa crítica á turistificación, reclamando regulación, participación veciñal, equilibrio entre a actividade turística e a vida comunitaria. Entón, adiante, Mercedes, co que nos queras contar. Non teño moito máis que añadir. Moitas gracias, porque nos... Ainda que temos casi 50 anos de historia, o único que podemos facer é reflexionar e facer presión, pedagogía, como di das persoas da nosa directiva. Nos podemos facer pedagogía política e social, que é a única arma que temos. Antes de nada, vou aclarar dous conceptos sobre o noso posicionamento neste tema de hoxe e no turismo en xeral. O primeiro é que nós non criticamos a xente que ven a nosa cidade, a noso barrio. O sea, Compostela é unha cidade aberta, o barrio de San Pedro é o camiño. O sea, cando pensamos no camiño no século XXI, é o que nós somos camiño. As nosas rúas son o camiño. De feito, temos rúas que son 2 veces patrimonio da humanidade. Para nós é unha honra e unha obriga social e comunitaria protexer poñer en valor ese patrimonio construído e tamén emocional que é o camiño. Entón, nós non estamos en contra deso, a pesar de que habitualmente se nos di que somos turismofóbicos. E non é así. Nós o que non estamos a favor é deste modelo de turismo, porque nos destrúe, simplemente. E despois tamén vemos que é un modelo imposto, porque nós non eliximos nin o modelo de turismo, nen si queremos que o turismo sexa unha actividade económica relevante na nosa cidade. De feito, non houbo debate social sobre isto. É algo que ven imposto e que temos que decidilo. En segundo lugar, outra aclaración é que nós xa estamos empezando a ver a cousa de outro xeito. O que nos preguntámonos agora é cal é o lugar do turismo nun barrio sustentable. Non é que o turismo sexa sustentable, non, a min iso tanto me ten, o que nos vemos é cal é o lugar do turismo na nosa vida comunitaria, e na cidade na que vivimos. Nos agora xa, efectivamente, sacamos este debate fora do noso barrio. Entón, penso que son 2 cousas que son 2 reflexións interesantes. Unha é unha advertencia, porque sempre somos turismófobos e todas estas cousas, pero a realidade é que non, e hai que telo tamén en conta.
É moi interesante tamén compartir con vos como nos chegamos a todos estes posicionamentos. Non? Un que para min é moi relevante, que é que somos unha asociación que ten casi 50 anos e cun xeito de facer basado na análise da realidade. Non? Nos preocupámonos moito porque haxa unha papeleira en tal sitio, un banco, pero tamén pensamos no medio prazo e digamos que temos como un proxecto de barrio que é o que intentamos convencer aos políticos que materialicen, non? Basicamente facemos traballo de lobby. Entón, nós o que vimos foi que a partir da crise do ladrillo foi como se a economía da cidade tivera que recuperarse sustancialmente a partir do turismo, non? Entón, empezamos a ver cousas como que subían os precios dos alugueiros, empezaban a convertirse baixos, temos moi poucos baixos grandes aptos para un supermercado, por exemplo, non? Pois algún deles foi para un albergue. Bueno, hai como unha transformación, procesos que agora son como moi evidentes, pero que naquel momento non eran tanto, que empezaron a acender as alarmas, non? Que eran as vivendas, era a expulsión do negocio, dos negocios tradicionais, que nós temos moito compromiso, tanto os negocios coa veciñanza como a veciñanza cos seus propios negocios, a ver, como que de repente as beirarrúas, os bancos, as terrazas, estaba todo cheo de xente que non éramos veciños. Bueno, unha serie de cambios que agora son moi evidentes, non? Un deles, por exemplo, a mingua nos servicios públicos. É dicir, cando había que pasar aquí intensivamente a recollida de lixo, pois nos quedábamos sin ela, non? Eu vivía nos Concheiros, a rúa pola que entran os peregrinos que pasan por a casa deste señor, non? Pero, bueno, tamén hai zonas de primeira e de segunda, mesmo cando falamos de turismo, non? E todo isto nun barrio que estaba nese momento en unha certa recuperación demográfica, que tiñamos daquela alrededor de uns 9.000 e pico veciños. Sería moi interesante saber cantos son agora, non? Bueno, entón, isto chegou un momento, aló por 2015, que era evidente que estábamos empezando a ter un problema, non? Entón, pasamos, digamos, a outra fase, que foi formular unha análise máis clara con propostas de acción, non? Que sería que despois algunhas entraron no debate e na praxe política da cidade, non? Como son a taxa turística, nós entendemos que unha persoa que vive na Costa do Vedor, que non ten transporte público, que non ten recollida de lixo, que malamente ten barredura igual unha vez ao ano, non ten por que subvencionar as vacacións dunha persoa que ven doutro sitio. Porque o que pasa é iso, que o peto do Concello é o que é, non? E os cartos que van a servicios turísticos non van ás escolas, nin van aos parques, nin van a ese tipo de cousas, non? Entón, nós non temos por que pagar iso, non? Iso é quen ven, eu cando vou a outros sitios pago e non me queixo. Entón, quen ven ten que ser corresponsable, non? Do que nos custa todo ese tipo de cosas. Non teño por que pagar o autobús ao aeroporto agora, por exemplo, que vai baleiro, vai e ven, febreiro, novembro, tal. Eu non teño por que pagar iso. Sobre todo porque se quita doutros servicios que sí estou pagando, como é a recollida de lixo. Por poñer un caso, non? Os autobuses, un montón de cousas, non? Entón, empezamos a propoñer, a ver iso, non? A necesidade de regular a saída de vivendas do mercado habitacional hacia os pisos turísticos, que ademais estaban xenerando moitos problemas de convivencia e inseguridade, porque ti, cando ves que sube baixa xente que non coñeces nunha rúa ou nun entorno pechado como é o noso, bueno, pois hai inseguridade tamén, non? Entón, de aí, digamos que evoluímos a cara a outro escalón, que é un pouco que estamos agora, que é o que creemos que é necesaria unha gobernanza diferente do turismo. Iso pasa porque todo o que ten que ver co turismo sexa transparente e participativo, non? Non é normal que en toda a conversa alrededor do turismo non estén presentes os veciños e veciñas da cidade. Están os hosteleiros, está a Xunta, está a Igrexa, está a Universidade, está todo Dios, pero nós non estamos, non? Iso non é normal, porque o que fai é que o turismo non sexa unha actividade sustentable. Porque xenera cada vez máis rexeitamento, os números son moi claros neste aspecto, non? Entón,
Ese é un pouco o que nos vamos agora, non? Que a cidade ten que ser sustentable por sí mesma. Isto implica que ten que ser sustentable no social, no económico, no medio ambiente, por suposto, pero tamén no político, non? O sea, o turismo ten que estar inserido nas dinámicas da cidade, igual que cando se quixéramos agora poñer unha fábrica de unha acería, non? Estaría todo o mundo falando do impacto e de os veciños protestando, non sei que, pois isto igual. O turismo é unha actividade que ten impacto e que ten que ser consensuada ou discutida ou falada ou pensada por quen vive aquí, non? Non por xente de outros sitios, non? Entón, entramos aí xa noutro campo, bueno, que é o da proposición, que é o que estamos empezando a falar agora, non? Facernos propostas concretas desde o noso nivel, non? Pero, bueno, iso é outra reflexión, non? Moi ben, moitas grazas tamén, Mercedes. De feito, moitas das preguntas que tiña pensadas xa as ides contestando coas vosas intervencións. Entón, despois, bueno, fago unha síntese e algunha pregunta máis. Pasamos entón a palabra a María Cristina Cid Fernández, diplomada en Traballo Social alcaldesa de Allariz, bueno, da que forma parte da Corporación Municipal dende hai moito tempo, dende 1995. Tamén quero con isto facer mención, antes falaba Celia de Risco, Benchosei e Otero Pedrallo facendo ese camiño a Santo André, como tamén ten vinculación con Allariz, Vicente Risco. Pensei no momento en que Celia falou diso que me gustaría poder falar con Vicente Risco e discutirlle que eran turistas cando estaban facendo iso, non? Ese teño leído e referido incluso na miña tese de doutoramento esa experiencia, pero faime gracia porque, bueno, el lo justifica moi ben, pero xa está denostada aí a palabra, o termo turismo polo propio Risco, pero eles collen o coche de liña, comen en restaurantes, alóxanse en pensións. De feito, o propio Otero Pedrallo, o momento que non sei se se enfada ou se cansa ou algo así, e atopase mal, e queda uns días na zona de, me parece que era Monterroso, por aí, non? E queda ali tomando xamón, bueno, está moi ben a narración, non? Turistas en toda regla. Segundo as estadísticas, serían turistas. Outra cosa é que les gustara que se lles chamara así, non? Pero, bueno, turistas probablemente responsables, eso é sustentables, eso seguro, non? Bueno, seguimos con Cristina, seguimos falando de Cristina, que, como dicíamos antes, asumiu no 2018 a alcaldía do municipio, tratando de dar continuidade ao proxecto político anterior. Ademais, exerce responsabilidade nas áreas de promoción económica, turismo e comercio e tamén está vinculada, obviamente, á xestión turística e da empresa pública Reatur, que funciona como instrumento do Concello para o desenvolvemento económico e turístico. Interesante o modelo de Allariz, que é estudado nas facultades e nas escolas de turismo, que se caracteriza por unha planificación, como bo exemplo, obviamente, caracterizado por unha planificación sostida do turismo basada na recuperación do patrimonio histórico, a rehabilitación do casco urbano, a integración coa contorna natural do río Arnoia, entre outras moitas cousas, un turismo pensado a longo prazo, ligado á identidade local e afastado da masificación, no que o Concello está aí para planificar, Reatur para executar e o persoal técnico para desenvolver a actividade diaria. Este modelo combina a desexable conservación coa dinamización económica, a calidade de vida, entendendo o turismo como unha ferramenta de desenvolvemento territorial. Por menos así, o mellor non lo pode confirmar ela, que xa é coñecido o caso de Allariz. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Moitísimas gracias antes de nada por convidarnos a Allariz a estar aquí e disculpas por non poder estar desde o primeiro momento, pero que son as casualidades da vida. Hoxe, día 30, remata o prazo para justificar os plans de sustentabilidade turística. Estas paradoxas que ten a vida. Co cual, andábamos así a 100, por de vez en cando ainda ando mirando o teléfono porque hai algunhas firmas ainda pendentes, que andamos a 100 con eso, non?
Bueno, moitísimas gracias, como decía. Eu vou intentar sintetizar en esos 10 minutos un pouco o que fixemos en Allariz durante estes 30 anos, moi resumido, lóxicamente, pero, bueno, máis que as actuacións en concreto que se fixeron, un pouco a idea na coa que se fixeron, un pouco a filosofía e cuáles son, bueno, pues, un pouco os resultados tamén que deron esos proxectos que se puxeron en marcha. Porque nós algo tuvemos claro desde o primeiro momento, cando empezamos a traballar en Allariz, que queríamos poner en marcha un proxecto a medio e a longo plazo. Non podíamos ser cortoplacistas na planificación do noso territorio, na planificación dun concello que, estando ademais onde está, no interior da provincia de Ourense, unha situación económica, demográfica, social como a que hai ali, non nos valía un proxecto uso. Tíamos que ser máis innovadores, tíamos que pensar alternativas diferentes ás que se executaban en outros territorios, que pensábamos que non daban resultado e, por tanto, ser imaginativos, innovadores e, por que non decirlo tamén, un pouco valentes e un pouco, procurando sempre anticiparnos ou intentar prever hacia onde iba ir un pouco a sociedade e hacia onde tiñamos que ir encamiñando o noso traballo. E por iso nós, cando falamos de turismo, é verdad que agora xa non o facemos tanto, pero antes, cando falábamos de turismo, nos chamaban para algún congreso, inmediatamente o que decíamos é pero se nós non cremos no turismo, non? Que non é certo, porque, dicir, para allá tuvo ventaxas importantes, non? Pero para nós sí que hai unha liña vermella que é moi importante e é que cualquier actividade turística non pode impedir que a comunidade siga vivindo tal e como está vivindo e como quere vivir. Por tanto, para nós, a liña vermella é precisamente esa, que dicir que cando nos preguntamos se Allariz sigue sendo un bon lugar para vivir, que a comunidade siga contestando que sí, que sigue sendo un bon lugar para vivir e, por tanto, que o impacto turístico non modificou esa forma de vivir que temos en Allariz. Nós, desde o primeiro momento, tiñamos claro que nós non queríamos ser un parque temático, nós queríamos ser un lugar no que a xente, en todo caso, que nos visita, que se integre, que participe da vida propia que ten Allariz, da nosa comunidade, pero non convertirnos en unha comunidade, máis que unha comunidade, en un parque temático. Por iso, é así, rapidamente, cando nos empezamos a pôr en marcha este proxecto en Allariz, Allariz xa baixaba dos 5.000 habitantes. Ahora mismo supera os 6.500 habitantes, non? A pesar de ter un comportamento moi diferente nas parroquias, o comportamento que ten a propia vila, non? Que é un comportamento diferente. Pero significa que levamos 30 anos crecendo sostidamente en población, non? E para nós a idea fundamental era, por un lado, aproveitar os recursos que tiñamos, que para nós se centraban e se resumían claramente en historia, eso significa patrimonio, recuperar o patrimonio material e inmaterial, natureza, significa recuperar superficies agrarias e forestales abandonadas e polas a producir, e despois aproveitar a nosa situación xeográfica. Hasta ese momento, todos os problemas en Allariz eran ou se xustificaban fundamentalmente por esa situación xeográfica. Non podíamos ter comercio porque Ourense estaba a 18 kilómetros. Non podíamos aumentar población porque Ourense estaba a 18 kilómetros. Non podíamos ter actividade comercial porque Ourense estaba a 18 kilómetros. Todos os problemas eran porque Ourense estaba a 18 kilómetros. E a nos parecía claro que Allariz non estaba a 18 kilómetros, que era Ourense o que estaba a 18 kilómetros de Allariz e que, por tanto, se éramos capaces de dotar a Allariz de calidade de vida, de infraestructuras, de equipamentos e de servicios o suficientemente importantes como para competir coa capitalidade, esa diferencia kilométrica xogaría ao noso favor e non en contra. E así nos puxemos a traballar, claramente con esa idea. Non estábamos pensando no turismo, nós en ese momento estábamos pensando en diversificar económicamente a Allariz, en dotar a Allariz de calidade de vida e, por lo tanto, ser un concello na provincia de Ourense que aspirara a non desaparecer. Cuestión complicada, non? E con esa idea, iniciamos traballos importantes de dotación de equipamento público, de maneira que en Allariz agora, equipamento público, os servicios e equipamentos públicos que temos vão ser similares aos que pode ter a capitalidade de Ourense, ainda que en algúns casos en unha escala menor e en outra incluso maior co que ten a capitalidade, pero sabíamos que tiñamos que ter programación cultural estable durante todo o ano, que tiñamos que ter escolas deportivas, culturais, artísticas, etc. Sabíamos que tiñamos que ter unha cidade deportiva, unha piscina climatizada, un
son hoteles, restaurantes, comercio, servicios sociales, etcétera, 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 non? Sabíamos que teníamos que integrar en todos os equipamentos a todas as parroquias de Allarillos, 85 kilómetros cuadrados, e así fixemos, hasta creamos unha empresa de transportes que comunicara os 92 núcleos de población co casco coa vila, non? E iso o que nos foi dotando dunhos equipamentos, dunha calidade e dunhos servicios que tamén se convertiron nun atractivo para turistas. O sea, Allariz empezou a recuperar o seu casco histórico, o entorno do seu río, non para atraer turistas, sino para que o casco histórico volvera a ser o corazón da vida de Allariz. Nos convertimos o casco histórico no corazón da vida administrativa. Descentralizamos administrativamente o Concello en todos os edificios do casco histórico, de maneira que toda a actividade administrativa se dera no casco histórico e iso recuperar a vida tamén para o casco histórico. Empezamos ca rehabilitación de vivendas e con apartamentos de vivendas para xente xoven no propio casco histórico, para que tuveran un máis rápido acceso a unha primeira vivenda e dentro do casco histórico para rexovenecer ese casco histórico. Empezamos tamén, como decía antes, con esa programación cultural que está centrada ou que se desenvolve casi toda dentro do casco histórico para facer comunidade e facer vida e facer relación social dentro do propio casco histórico. Empezamos coa recuperación de todo o entorno do río e convertirlo así o río en unha zona de ocio, de encontro, de deporte, de saúde, de benestar, de calidade de vida. Empezamos con proxectos de recuperación de baixos comerciales para convertirlos en comercios, para convertirlos en actividade económica, na idea non de atraer turistas, non son en ese momento, sino na idea... Sí. Apagose, perdona. Escoitadasme, senón na idea de que Allariz fora un concello autosuficiente, que tuveramos todos os servicios que podía requerir a poboación, que estuveramos dentro do propio territorio, e iso requería que tamén tuveramos restauración, que tuveramos hoteles, que tuveramos comercio, que tuveramos todos os servicios que tamén son importantes para esa calidade de vida. Nos sempre decimos moitas veces que nos marcábamos así, bromeando, que nos marcábamos como objetivo que ningún habitante de Allariz tivera que ir a Ourense a nada. Mais ben que tuveran que vir a facer algo de Ourense a Allariz e non ao revés, non? E, por tanto, con esa idea empezamos con todo este proxecto. Eso convertiuse tamén nun atractivo turístico. Nós sí que consideramos que o que efectivamente é atractivo para a xente que vive nun territorio tamén é atractivo para a xente que o visita de fora, non? Pero sin perder nunca de vista que o importante é a poboación que reside no territorio. Eso que significa? Que Allariz, dentro dese plan de diversificación económica que incluía recuperar comercio, recuperar superficies agrarias e forestales que estaban abandonadas e con gandería en régimen extensivo volver a producir, crear suelo industrial e, por tanto, concentrar tamén aí un número de postos importantes, tamén contemplou dentro desa diversificación económica que papel tiña que xogar o turismo tamén en este proxecto, que o que xoga agora é un papel importante, pero que non cambiou a forma de vida que temos as persoas de Allariz, sino que supuxo un complemento en positivo. E un complemento en positivo, por qué? Porque é verdad que nos ahora mismo disfrutamos de equipamentos e de servicios que non seríamos capaces de mantelos solo cos 6.500 habitantes que vivimos en Allariz. Conseguimos ter esos servicios e esos equipamentos porque non só contribuímos a mantelos as persoas que vivimos ali, sino tamén as persoas que nos visitan en ese equilibrio que algunhas veces é complicado, non? Complicado, e xa vou a rematar para non estenderme agora máis, complicado, por qué? Porque é verdad que hai determinados eventos, determinadas ofertas que nacen para a población local. En Allariz hai dos exemplos moi claros, que é o Samaín e o Nadal, que naceron para a poboación local, claramente con unha idea no que ten que ver co Samaín, e por iso quería deixar só un dos riscos, para non dicir que todo é maravilloso en Allariz, non? Que naceron intentando que os nenos e nenas de Allariz se criaran recuperando a nosa tradición do Samaín, a nosa literatura, a nosa cultura, a nosa conexión sempre entre o mundo dos vivos e o dos mortos, que é tan particular e que nos caracteriza tanto, e que non asumiran ese Halloween que nos ven de Norteamérica, non? E entonces empezamos a montar un Samaín para a población local. A propia población local a viralizou de tal maneira
que ahora, claro, se convertiu nun atractivo turístico cando non nacera para ser un atractivo turístico. Algo parecido nos pasou co Nadal, non? Tamén naceu para facer, bueno, pois unhas vacacións en Allariz para toda a población local, pois que fora pois un Allariz de conto para a población, e ao final tamén, bueno, pois a propia población o viralizou de tal maneira, pois acabou convertindo tamén nun atractivo turístico. Por iso é verdad que algunhas veces, a pesar de todos os intentos que se podan facer en algúns momentos por ter controlado todo, é verdad que ahora mismo as propias dinámicas que ten a propia población oblíganche a que algunhas das ofertas que tú pensas inicialmente teñas que ir modificando e reconsiderando para que non se desmadren e non se te acaben convertindo en un problema en lugar de unha oportunidade, non? E un pouco, bueno, pois así con esa idea de traballar sempre a longo plazo, de que toda a actividade que se realizara en Allariz tivera como primeiro destinatario sempre a calidade de vida e a poboación local, foi como nos convertimos nun referente turístico sin pretendelo inicialmente, non? Si que é verdad que pretendíamos que fora un complemento máis da nosa economía e acabou sendo e converténdose nun dos ingredientes principales do plato que estamos cociñando agora mesmo, non? E así un pouco resumidamente, así en esta intervención, pois o deixamos aquí. Moitas gracias. A todos nos gustaría ser allarices. Dame tempo de facer unha pregunta a cada un, que teño... Sí, e pasamos despois, se queredes, deixamos debate, porque a verdade tiña 3 para cada un, pero sí que moitas se foron contestando, incluso tiña o da liña vermella, o tiña aí apuntado. Pero, bueno, simplemente para Xosé Lois, a pregunta dixo unha frase que me gustou: somos nós os que decidimos, non? Esa frase gustoume moito. Pero a pregunta é: ata que punto sodes quen de decidir, non? Que límites existen? Existe algún límite para non ser quen de decidir? Bueno, para nós o límite está en onde ti consideras que perdes calidade de vida, por exemplo. É dicir, cando é moi difícil porque dicía antes, non? Que cando económicamente hai unha presión e ti con eso podes xerar máis beneficios, pero se esses beneficios van en contra da tua forma de vida e poden afectar ao territorio, pois evidentemente ese é o límite, non? O límite que nos poñemos, non? Porque vou contar brevemente, nós facemos ali un evento que se chama Son da Aldea, naceu nesa parroquia, é un evento que ten unha repercusión importante, pero temos limitado aforo. Nós sabíamos que podía convertirse, despois do éxito da primeira edición, que podía convertirse nun lugar de masas, non? Facilmente. Pero sabíamos tamén que se o convertíamos en un lugar de masas iba a perder moita calidade. Iba a perder calidade porque, aparte que nunha aldea pequena, cando metes moita xente, há un impacto moi potente sobre o territorio. O sea, non soporta esa presión de tanta xente, non está preparado para eso. O sea, o vemos en moitos sitios que ocorre, e pois queda aquelo como queda, non? Bueno, e ademais non aporta o que nós buscamos que aporte. Entón, dixemos, hai que limitar o aforo. Entón, claro, parecía que era, eu quero sacar unha entrada para ir a unha aldea e, pois, ten un aforo limitado. Bueno, pois, 400 persoas ou 500. Bueno, pois, ese é o aforo que temos. Entón, ao final xa se vai autorregulando, porque cando ti pasas ese límite, non sei por qué, pero primeiro un ano que había moita demanda e tal, pero o ano seguinte pois, baixou e entón estás mantendo aí. É dicir, non importa que vayan 50 personas máis ou 30 personas máis, pero o que non queremos é que vayan 3.000, porque non pode ser. Entón, quero dicir que hai que telo claro desde un principio, onde para nós, e incluso e a nivel particular neste caso tamén, porque tamén imaginadevos, nós temos unha boa convivencia cos veciños, pero se hai moita presión, que é un pouco que suele pasar, ainda que sea nunha aldea, resulta que xa eres unha incomodidade para os veciños que están ali, que non viven do lucro que ti tes sobre o turismo, non? Entón, a mí pareceme moi importante, que se dixo na mesa, por parte de saber moi ben para quen queres, e o que queres facer. Ti queres vivir dignamente do teu, pero que non te sobrepase, porque baixa unha presión moi forte, de que tal. Entón, aí, eu creo que hai que ter os principios claros, non? O que dicíamos. Moitas gracias. O sea, que sempre compre reflexionar e reubicar as cousas, non? Como tamén dicía Cristina. Mercedes, a pregunta que se me ocorreu despois de xa ter contestadas as que tiña pensadas máis ou menos,
en que pediríades como carta aos Reis Magos que se invertira a taxa turística para o beneficio da taxa turística para o barrio, porque efectivamente moitas veces se pensa que a taxa ten que revertir no propio sector turístico, pero en realidade tamén algo dicías, non, de que haberá que pensar na poboación e que haxe un beneficio, é dicir, aí haberá uns cartos no futuro que igual sí poden ter unha repercusión directa nas vosas ideas, no? Pensas que se vos ocorre algo de para que pedir? Moitas cousas, pero o debate da taxa turística é un exemplo de debate cheo de falacias, porque non é, a taxa turística non é para que a xente non veña, sino que a taxa turística é para compensar mínimamente os custes ocultos que ten a actividade turística. Porque para unha persona que vive nesta cidade, a taxa turística ten custes evidentes, o bus que vai a Lavacolla, non? E ten moitos outros que non son tan evidentes. Eu que traballo no sector cultural, digo, é que se a cidade de Santiago, que ten o PIB máis alto en cultura de Galicia, investira todos os cartos do turismo, a mitade, por exemplo, xa, promoción, infraestructuras, todo isto, no sector cultural, e que o mellor o PIB de cultura, en vez de ser o 5, pois sería o 15. E quen di iso, pois fala de a explotación gandeira, o sea, o turismo, como todos os restos das actividades, ten un impacto, non? E na cidade moito menos en números do que se fala, non? En realidad, penso que non chega ao 10%, non? Entón, a taxa turística está pensada para compensar un pouco iso. Nada máis. É que con 2 millóns de euros malamente se paga en Colsa, que é o organismo municipal que se destina ao teste de tinglado do turismo. Nos, de feito, que a nosa proposta é que a taxa turística pague en Colsa. E que se liberen eses cartos para outras cousas. Para que sexan jardíns, bacheados ou o que sexa. Que nós non temos por que subvencionar ocultamente unha actividade económica como as demais. É que as explotacións gandeiras do rural norte ninguén lles dá unha subvención. Vale? É que é o que pasa, o sea, que é que unha actividade inflada económicamente polos nosos cartos que, tamén convén aclaralo, non tributa a arca común como o resto da xente. O sea, un bar pequeno ten 2 mesas dentro e 10 fora. Vale? E polas 10 fora paga infinitamente menos que polas 3 que ten dentro, non? A costa dos nos espacios públicos, non? E quen di iso, di e que as empresas non pagan impostos ao Concello. Pagan taxas polos servizos que reciben e despois pagan o IAE se facturan moitísimo, que non é o normal. Entón, todos vos, nos vosos concellos, estades subvencionando ocultamente este tipo de industria. Entón, por iso nos falamos dunha nova gobernanza, que hai que recolocar o tema no sitio que ten que estar. Sabes? Eu non vivo do turismo, nin o meu veciño, que é profesor de instituto, nós non vivimos do turismo na maior parte da cidade, a xente común non vive disto. Entón, a taxa turística compensa un pouco iso, non? A mí o que me gustaría, xa entrando en materia, é, por exemplo, non ter que avergoñarme porque cando vives en Concheiros ou no Camiño Francés non se recolle o lixo todos os días. Facemos que a xente veña andando desde Noruega, pero non somos quen de ter as papeleiras, bancos e contedores de lixo limpos todos os días. Iso é vergoñento nunha cidade que fala de acollida, non sei que, non? Entón, se xa valera para iso, xa estaría ben amortizado. Nos termos de economía turística, eu metería os cartos noutro sitio, pero xa así, o básico, non? É que Bueno, pois, é un debate moi demagóxico ese, moito, moito, moito. Pero, bueno, está ben o que dicías de que contaran con vos para opinar, non? Iso sei que sería moi desexable. En iso e noutras moitos temas. Porque contan cos bares. Xa os taberneiros os chaman, pero a nós non nos chaman. E que dereito teñen eles que non teñamos nós? Non? Sí, efectivamente. Ben, bueno, por último, para Cristina, tamén falando un pouco de límites, que aí, bueno, ao final contabas un pouco ese, bueno, o problema de
igual algo de masificación ou de máis ocupación turística debido a esas festas que facíades para, bueno, celebracións para a poboación, que tipo de límites tivestes que poñer nalgúnha ocasión que non foron populares ou que non son populares, non? Tanto para a poboación como para o turismo. É dicir, ás veces sí que hai que decidir cortar certas cousas ou que tipo de límites podes contarnos que... Bueno, eu creo que esa é unha das cuestións fundamentales que suceden cando gobernas, que algunhas veces hai que dicir que non. E porque se dices a todo que sí, pois está ben, pero claro, algunhas veces hai que decir que non, porque senón os problemas serían maiores que as solucións, non? Vamos a ver, no noso caso, nós non somos Barcelona, ni somos Venecia, ni somos Santiago de Compostela, e entonces é verdad que os límites son máis sinxelos tamén. Quero dicir que eu mentiría se dixera que temos a mesma situación que ten Santiago de Compostela, que afrontan os retos que son tremendamente difíciles e complicados, non? Pero, basicamente, os límites están sempre ligados aos beneficios económicos dos sectores que directamente se aproveitan do sector turístico, non? E entonces é certo que aí o feito de que tú queras unha convivencia máis ou menos ordenada obliga a limitar, pois, por exemplo, determinadas explotacións, no que ten que ver con terrazas, por exemplo. Nós, se non dixéramos que non a hostelería, non habría un metro cuadrado libre en Allariz, ni un, nada. Non habría absolutamente nada, non? E é verdade, e te obliga periódicamente, ademais, a ir revisando as concesións que teñen de mesas para ir quitándolle mesas porque van, a medida que te despistas, aumentando algunha máis por ali na rúa. Entón, tú tens que ir revisando. Tú tiñas 8, tú tiñas tal, tú tiñas non sei cuánto, tú tiñas tal, quita 2, quita 3, quita non sei, non? Despois, hai outra cuestión tamén aí importante e é que unha parte da hostelería tamén non acaba de entender que hai determinadas cousas que se fan que non son eles os primeiros destinatarios. E entonces, é verdad que algunhas veces sobreentenden ou dan por feito que cada evento que se organiza é para que eles facturen. E non é así. Que hai cousas que se organizan que son para os veciños. O sea, chegan as festas, me dá igual que sean as festas patronais, que as festas do boi, que as festas... son para os veciños, que levamos desde 1317 facendo a festa do boi. De repente a hostelería considera que todo eso é para que eles facturen máis. E, por tanto, sempre esa presión de intentar modificar o programa, a tradición, o que se fai, e todo, para que eles teñan un lucro maior que o que teñen, non? E tú tens que dicir non, o sea, tens que plantar e tens que dicir non. E tens que, bueno, pues intentar facer unhas programacións que teñan en conta os seus destinatarios, que son os veciños e veciñas, e non o sector da hostelería, non? Entón, eu creo que, basicamente, en Allariz, as cuestións que nos enfrentamos son esas, non? Despois, nós, é certo que tamén tomamos no seu momento decisións que teñen que ver con un concello que tuvo que ser en moitos anos, durante moitos anos, o único axente dinamizador do propio territorio, non? Eso ten a súa parte negativa porque non había máis axentes para dinamizar e, por tanto, bueno, pois eso nunca é unha boa noticia, pero, bueno, así é o interior da provincia de Ourense, non? Pero tamén ten aspectos positivos e que nos permitiu a nós tomar moitas decisións que posiblemente, se non fora así, non as poderíamos ter tomado, non? Nos permitiu rehabilitar edificios e diversificarnos a que se destinaba cada un desos edificios. Nos permitiu facer cosas como, por exemplo, decir, vale, pois vamos a facer aquí o Museo do Coiro, esta fábrica de curtidos, e vamos a complementalo con un restaurante, que está tamén para a población e tamén para quen nos visita, pero vamos a ter un museo que recupera a nosa memoria, recupera o noso legado, de que viviu Allariz no seu momento, etcétera, etcétera. Vamos a facer e que eso manteña o establecemento de hostelería e non o concello, da toda a edificación. Vamos a rehabilitar esta outra fábrica de curtidos e aquí vamos a instalar a escola de piragüismo, unha sala de exposicións e unha cafetería na que vamos nos encantados e tamén a xente que nos visita, e que ademais eles teñen obriga de manter os xardíns, a edificación, a escola de piragüismo, a sala de exposicións, etcétera. E, por tanto, bueno, nos permitiu tamén pôr en marcha proxectos de recuperación do tecido comercial na que, ao ser nós os que tiñamos conveniados cos propietarios os locales comerciales, pois un pouco diversificar tamén a oferta comercial que había, de maneira que non se nos convertira isto en unhas tiendas de souvenirs,
¿no? Y que, por tanto, pudiéramos ter vinotecas, pudiéramos ter tiendas de textil para non ter que depender de ir a ningún sitio para poder comprar, que pudiéramos ter, bueno, pues, servicios, recuperar nosos artesáns e ter unha produción aí que nos permitira, bueno, pues, facer ese traballo e esa recuperación desas actividades comerciales. Entón, é verdad que tamén cando partes dun concello como de Allariz, que o que iba a tender é a desaparecer, vale, pois tes moito máis marxen tamén para empezar a traballar, non tes un lenzo en blanco, pero tes moitas máis oportunidades. Claro, o malo é que estábamos na situación na que estábamos, claro, pero che dá ese marxen, non? Posiblemente, se non empezáramos a gobernar agora, pois, unha cidade como Santiago de Compostela, os plantexamentos son máis complicados porque tú non partes dun lenzo casi en blanco, non? E nós sí que partíamos desa ventaxa e nos permitiu, é verdad que algunhas persoas decían, fostes demasiado intervencionistas. Nós creo que fixemos a intervención necesaria en aquel momento, primeiro, porque se necesitaba un ente dinamizador, que tuvo que ser o Concello necesariamente, e segundo, porque nos permitiu diseñar tamén un modelo que nos permitira, bueno, pues, traballar con esa convivencia, non? En definitiva, unha boa gobernanza, non? Como demanda Mercedes ou demandamos todas as persoas. Vou rematar simplemente cunha frase resume de cada unha das intervencións, que é moito máis completo que contaron, pero anotei algunha frase que me parece que pode servir para pechar, de Xosé Lois, que dei coa idea de que ti non tes que adaptarte ao turismo, senón que o turismo é o que se ten que adaptar a ti, e que tamén gustoume a frase de somos nosos que decidimos, non? Por iso facía esa pregunta antes. Mercedes anotei, a única arma que temos é a pedagogía, non criticamos a xente que ven, o que non estamos é a favor deste modelo, é insistir en que non houbo debate social e que eles se basean simplemente na análise da realidade e que fai falta unha boa gobernanza, obviamente. Cristina dixo que tiñamos claro que non queríamos ou non podíamos ser cortoplacistas na planificación do noso territorio. Tiñamos que ser innovadores e ofrecer alternativas diferentes. Calquera actividade que non poda facer que a comunidade deixe de poder vivir como vivía, pois non é válida. Ata aquí esta mesa redonda, non sei, para o debate, agradezo ás tres persoas a participación e as interesantes apreciacións que fixeron. Non sei se para o debate moderades vos ou xa digo eu dende aquí se alguén quere, xa pregunto eu ao público, se alguén quere participar, ali xa hai unha man levantada, xa lle pasan agora e despois outra palabra, Encarna. Bueno, bo día. Eu fun residente do casco antigo fai máis de 35 anos. Como comprenderedes, a situación respecto do que hoxe hai aquí pois é moi distinta. Teño unha perspectiva que me dá o tempo. Vivín na Rúa de San Francisco e vivín tamén na Rúa da Trolla. A Rúa de San Francisco, os que a conocedes, sabedes que ten dous niveles. Hai un nivel máis amplio, despois ten unha especie de beirarrúa moi elevada, e os veciños desenvolvíamos a nosa vida en esa zona. Ora, se vades por ali, veredes que esa parte de arriba está baleira. Que é o que hai ali pegado? Ali o que hai é albergues, hai tendas de souvenirs, hai algún que outro restaurante que dá comida rápida. Que é o que había antes? O que había antes era unha librería, había un estanco, había restaurantes que daban comidas ás persoas que traballaban na facultad e aos estudantes, había postos de periódicos, vale? O proceso de destrucción foi brutal. Agora o que hai é zonas de souvenirs das cales o 40%, por non decir todas as que ali, son de un único propietario. Dun único propietario. E despois, por outra parte, que o que había, que o que hai? Que, curiosamente, este único propietario que falle, e me vais a permitir que o diga, crea postos de traballo de merda.
vale? Porque vos vedes as mulleres, sobre todo, que están por encima e están na porta ofrecéndolle a xente que probe a tarta de Santiago. Vale? É absolutamente penoso. Vivín tamén na Rúa da Trolla. A Rúa da Trolla vivín nunha vivenda que era de baixo e 4 pisos. Agora xa a vivenda está vacía, está baleira, se utiliza como almacén. Diante da porta, o único que hai son mesas e cadeiras, xa non se pode entrar, non se pode atravesar. Bueno, todo isto o digo para que vos dedes conta que falo desde o conocimento desta experiencia, vale? Na Rúa de San Francisco constituímos a Asociación de Veciños do Casco Antigo, vale? Que tuvo unha vixencia de uns 10-12 anos. E ali nos enfrentamos con esa asociación de veciños aos desahucios, porque naquela época aínda había xente que vivía nas casas, non? E tamén nos enfrentamos ás reformas que desde o goberno municipal se pretenderon facer ca Praza de Abastos. Reformas que desgraciadamente triunfaron e que hoxe convertiron a Praza de Abastos en algo que non ten nada que ver co que era fai 35 anos. Bueno, e xa remato. Este é o marco. A mí hai unhas cousas que se dixeron ao longo da mañán que eu creo que hai que aclarar. Unha, non hai dereito ao turismo. Hai dereito á mobilidade. O turismo é un produto industrial destinado exclusivamente a xenerar beneficios e plusvalías. Eso é o turismo. Non hai dereito, é dicir, nós temos dereito a poder vivir con dignidade, a poder alimentarnos con dignidade. O que non hai dereito é a alimentarnos nas grandes áreas comerciales. Por exemplo. Entón, non hai que confundir os planos. O problema non son as persoas. O problema é que as persoas se convirten en un produto industrial ao servicio da lógica da acumulación do capitalismo. Esa é a razón fundamental. Entón, claro, é difícil decir, claro, pero porque isto, se tú me dices isto, nos quedamos de brazos cruzados. Por qué? Porque o capitalismo é inevitable. Como o capitalismo é inevitable, nos quedamos de brazos cruzados. O capitalismo non é sustentable e, polo tanto, tampouco é o turismo, porque o turismo responde á mesma lógica, que é a lógica da acumulación. Eso é así, se mire como se mire. Pode haber experiencias moi beneficiosas como a da Allariz, pero iso é pola escala. A escala é o que está permitindo que a Allariz seña unha experiencia beneficiosa. Pero, en canto a escala cambia, non hai nada que facer. En Galicia, en Santiago, hai 20 turistas ao ano por cada habitante. 20, Barcelona ten 4. E é 6 veces máis grande que Santiago, o que é a almendra urbana, vale? 6 veces máis grande, solamente ten 4 turistas por cada habitante. Entón, claro, estamos nunha situación onde, como se regula isto? De que maneira se regula isto? A taxa turística. A taxa turística se establece un principio de afectación desos recursos. E esa afectación vai destinada a convertir o turismo en algo sustentable. Punto. É dicir, que se esa é a afectación da taxa turística, a taxa turística simplemente sirve para que se reinicie o ciclo. E o ciclo cada vez máis acumulado, con máis xente. E é así, é que así, vos mirades a normativa autonómica de cales son os fins para os que se destina a taxa turística e están claramente tasados. Iso non se pode destinar para pavimentar, non sei, o ensanche. Non é posible. É que non é posible, se destina exclusivamente para facer que o turismo, desde o punto de vista eufemístico, seña sostenible, non? O sustentable. Por iso que eu creo que a falacia da regulación é algo que hai que poñer encima da mesa. O turismo non é regulable. Se mire como se mire. Se pode amortiguar os seus impactos, pero non é regulable. Por qué? Porque o capitalismo non é regulable. Así de claro, non? E disculpade que seña tan de... Nada, moitas grazas. Bueno, non sei se alguén querería responder, pero sí, aquí da mesa, sí, e despois... Eu estou de acordo contigo en algunhas cousas, non? Pero, bueno, ele está falando, é moi curioso este debate que hai aquí en Santiago coa turistización, non sei que, cando temos un exemplo evidente que un casco histórico, un centro histórico vacío, en parte pola invasión do negocio turístico, non? Pola expulsión de veciñanza, por toda unha serie de políticas mal levadas noutro momento que se agravaron chegado ao punto co tema da vivenda turística,
e todo isto, non? Pero é verdade o que di, non? O sea, pero tamén quero dicir que eu penso que efectivamente o capitalismo non se pode destruir, pero sí se pode regular o impacto que ten. No sentido de que hai 100 anos, cando falábamos, seguramente tiñan este mesmo debate cando falaban da industria. Estábamos falando de instalacións altamente contaminantes, con tóxicos o aire, con augas residuais altamente tóxicas, condicións laborais penosas, nenos e nenas traballando, situadas no centro das cidades, mal saladas, o sea, toda unha serie de cousas, vale? Entón, evidentemente o turismo, o capitalismo non o podes destruir, pero sí podes reconducir o impacto que ten. Ninguén pensaría, hoxe, a ver, podemos falar de Altri ou podemos falar da mina de Touro, vale? Que son investimentos a moita menor escala, non? Porque isto é unha destrucción, o sea, estamos falando, no noso caso, da destrucción dunha comunidade completa de 10.000 persoas, que é no camiño que estamos, vale? Fase 2 do que xa pasou aquí, non? Entón, aquí estamos falando do impacto que ten Altri, ou que ten tal, pero non nos plantexamos o impacto que ten o turismo, vale? Entón, unha vez que identificamos que hai un impacto, podemos empezar a poñer medidas correctoras. Evidentemente, non é unha solución, pero temos dereito a vivir aquí. E que o primeiro é ter dereito a vivir onde vives e a pertencer á comunidade a que pertences. E que a partir de aí é todo o demais. Tamén o capitalismo, vale? Outra cosa é que teñamos unha gobernanza que non entende isto, non? E que nos fai dialogar con unha serie de entes que son puramente capitalistas, non? Pois iso é así, pero evidentemente que non podemos loitar co capitalismo. Non podemos vencelo, pero podemos loitar e podemos resistirnos, non? O caso é armarse, o caso é ter un proxecto. Para min é que é moi evidente, non? Para nós, para nós, eu falo aquí como representante, non? Para nós é moi evidente, o caso que hai que querer e ter a valentía de facelo. Vale? Moi ben. Damos a palabra a Encarna, que le pedía aí un micro antes. Que efectivamente a revolución industrial e as súas consecuencias estamos pagando co cambio climático, non mudamos, só conseguimos algunhas melloras. Entón, como o turismo é un impacto inmenso, a mí me gustaría reflexionar en Santiago, porque e desde un barrio onde o turismo destrui, porque un antigo hospital público expropiado, que nós reivindicamos que fora un centro para persoas maiores e unha zona comercial que non temos, iba a ser unha residencia universitaria e ahora un hotel. E roubaron un asilo para entregar a Compostelana. E ninguén se moveu en Santiago. A Asociación de Veciños de Galeras nos movimos un pouco, hubo algunha manifestación de estudantes no antigo hospital, pero moi pouco. E aí quería ir, efectivamente. As manifestacións contra Arte foron inmensas. Eu estou por ver as manifestacións en defensa da vivenda en Santiago para usos múltiples, porque aquí quenes se manifestaron foron os dos pisos turísticos e os outros que viñamos éramos residuales. Con unha pancarta pequeniña éramos 12 personas, reivindicando a vivenda para vivir a xente. Que é increíble que unha cidade con 500 anos de estudiantado os bote fora. E a xente que traballa no turismo ten que ir a vivir a Ordes. Está vivindo en Ordes, gran parte da hostelería. Entón, hai un discurso que eu creo que temos que ter un pacto de cidade, porque eu estou de acordo contigo, Mercedes, en que non se pode escoitar a hostelería e a nós non. Porque xa sabemos o discurso da hostelería. E que o presidente de Compostela Monumental sea ese señor o que fixo referencia, fai falta ter vergoña. Pero que si é terrível é que o discurso de que vivimos do turismo, que nos dicen os turistas cando lle decimos que se calen, porque esta cidade é unha cidade de silencio e ni nos queremos tirados na plaza, que para eso están os parques, que vayan os parques, que Santiago ten moitos. Evidentemente, nos dicen vos vivide isto, non. Se a economía de Santiago non chega nin ao 19% en recursos turísticos. Nadie fala de toda a industria, dos servicios, do hospital, da universidade, ninguén fala deso. Entón, tamén aí temos o problema do relato, que é terrorífico, porque estamos en tempos do relato, igual que no fascismo e no nazismo, gaña a batalla. Entón, temos que dala nós.
desde nós, e eu coincido contigo, Cristina, hai que intervir, hai que ser intervencionista, e para iso están os poderes políticos. Porque claro, se temos un goberno da Xunta que cada día sale na prensa cantos, evidentemente o discurso o temos perdido. Si fai actividades de cantos, vexase son do camiño que nos costa moitísimo diñeiro público. Solo se benefician os hoteles e o diñeiro público que poñemos para iso. Ou lle damos volta a iso e isto é unha loita. Se nos manifestamos tanto por Altri, nos temos que manifestar tamén por isto, porque as batallas, a miña experiencia da vida é que só se gañan peleando. A respecto, unha cousa, Encarna, hai, por exemplo, eu non entendo por que temos que pagar autobús ao son do camiño. Se a Xunta organiza o son do camiño, que pague el os autobuses da xente que ven. Non, pero eu sí sei, porque os autobuses eran municipais, Gratis. Claro, é que é o mesmo. Hai espacios de resistencia, incluso o que di a Xunta, pero hai que intervir. E o poder político está para iso. Pois efectivamente. Moi ben. Algúnha intervención máis? Aquí hai Pau que Mirad el camiño. Aí está. Nada, se han enterado que estamos ya terminando. Bueno, del tema que ha salido de la tasa turística y tal, yo comentaros que desde el Departamento de Urbanismo, en el que trabajo en la universidad, visto cómo se regulan y cómo se establecen los planes generales estructurales, que son los que regulan cómo se desarrolla el urbanismo, cómo se edifica y tal en las ciudades, pues la tasa turística realmente lo vemos como una migaja, porque hay muchos mecanismos que llevan muchos años ya establecidos de equilibrar, por ejemplo, el sistema de reparto de cargas y beneficios, que es lo que se utiliza en urbanismo, lo que hace es tratar de que las dotaciones públicas se financien con los beneficios privados de la edificación y la urbanización de los diferentes solares de los municipios, las ciudades y tal, porque, entre otras cosas, en la Constitución española tenemos un artículo, que es el 47, que dice que tenemos derecho a una vivienda digna y que, además, la Administración pública debe velar porque se cumpla el interés general y no se especule precisamente con la vivienda. Entonces, existiendo ya este sistema más que implantado, el hablar de tasas turísticas y tal, yo creo que lo que hace es como generar falsos debates, que al final realmente no es una cosa, porque el problema está en la base, en la falta de límites, la falta de regulación, la falta de planificación a medio y largo plazo, porque a corto plazo todo el mundo planifica, pero medio y largo es diferente. Entonces, mecanismos hay, la administración pública los tiene, es falta de voluntad política, falta de recursos y que, pues, un poco el tema de, yo creo que es me ha gustado mucho lo que ha contado José Luis, de decir, el tema es que yo no me tengo que acoplar al son del turismo, porque realmente si no es como, al final acabas siendo un escenario, porque precisamente pierdes aquello que al principio atraía al turismo pensando que estás intentando satisfacer lo que le gusta al turista, con lo cual es como que cierras el círculo y además de mala manera. Pues nada, agradecer a los participantes de la mesa. Me ha encantado ver que hay vida más allá del modelo turístico dominante. Hai unha outra intervención ali, sí, ao fondo. Ali, ao final, sí. Grazas. Bueno, antes de nada, grazas por organizar a xornada, a mí pareceume moi interesante. E pareceume moi bonito que comezase como comezou ca palestra de Pau, que quería mencionar que pechou perfectamente Cristina desde o meu punto de vista. Porque Pau fixo unha reflexión sobre como debe ser a política turística, non? E falou, pois, desa protección e conservación do patrimonio, falou un pouquiño dese organizar primeiro desde abaixo para despois sí poder dinamizar e sí poder proxectar cara a fora, que é precisamente o oposto ao que acontece neste país. Vaya,
onde ademais temos moitísimos exemplos, pois cerca nosa tamén, incluso no Camiño de Santiago, que tamén se falou hoxe del, de patrimonio absolutamente abandonado, xa non para os turistas, senón para goce e desfrute de nós, de quen vivimos aquí, e que somos as primeiras que convivimos pois, con ese patrimonio cultural e natural tan rico que temos en Galiza e que pois non conta ca protección que merece por parte da Xunta de Galiza nestes momentos, non? Son moitos os exemplos, eu non me quero estender, mas sí que quería introducir, sei que estamos rematando o debate, mas quizáis outro punto de reflexión igual para outra vez, para outra volta que nos vexamos. Bueno, eu hoxe botei en falta unha cousa nestas xornadas e foi pois, que participaste alguén da Xunta de Galiza, porque ao final é a administración, é o nivel, e desme permitir, eu sei que queda así como un pouco de brincadeira, pero é o nivel da administración que ao final condiciona o modelo turístico que temos neste país. É o que condiciona que teñamos pois esta obsesión cuantitativa respecto do Xacobeo, é o Camiño de Santiago que nos o obxectivo de traer a máis e máis persoas no canto de aspirar pois a un turismo, a un camiño pois máis sustentable, desde logo, e en todo caso tamén por unha cousa, porque a Estrategia Turismo de Galiza 2030, en teoría, no papel, negro sobre branco, ten un obxectivo que é avanzar cara a un modelo de turismo sustentable no noso país. Claro, eu creo que calquera persoa, bueno, temos ademais agora parece que lle demos o botón de ruido do ambiente, non? Ao final, si o que se promove desde o punto de vista da administración con competencia, non só competencia, senón tamén con capacidade orzamentaria, porque ao final é quen ten pois os cartos tamén para facer pois esa dinamización e esa proxección máis con visión de país. Non o fai, o que nos promove é isto, e é esa obsesión de superar os números ano a ano. O ano pasado xa pasamos dos 500.000 e o obxectivo para o Xacobeo será pasar do 1,5 millón, imagino, porque vamos co acelerador a tope. E eu insisto tamén, quería comentar dúas cousiñas máis moi brevemente. A primeira, temos que ser capaces neste país de abrir un debate sobre o modelo turístico que temos, sereno, calmado, onde todas as posicións sexan aceptadas. O que non é posible que se queiran poñer sobre a mesa posturas críticas co modelo actual e sexan inmediatamente desbotadas por parte da Xunta, quero dicir, é que non hai con quen falar, non? Porque se cuestionas este modelo, como que cuestionas todo. E eu creo que é moi necesario que en Galiza poidamos falar seriamente de turismo sustentable doutro xeito, e tamén hai introducir outra cousa, porque se falou hoxe nun par de ocasións que o turismo non pode ser unha actividade subvencionada. E eu creo que aquí tamén temos que abrir unha reflexión importante co que está acontecendo no noso país, onde estamos subvencionando con unha parte importantísima de cartos públicos unha actividade económica privada. E esa é unha reflexión que temos que abrir. Falouse aquí do exemplo do Son do Camiño que se comentou, que desde logo, porque o temos aquí na nosa cidade, e é un caso que é o que máis cartos leva, non? Que son 3,2 millóns de euros, pero son moitos máis. A Axencia de Turismo de Galicia destina 35 millóns de euros a patrocinios a empresas privadas no orzamento deste ano, 2026. Cal será o orzamento do Xacobeo? Imaginade, con que criterios se dan eses cartos? Quen os dá? Como se deciden? Eu creo que tamén, se falamos de turismo sustentable, tamén temos que en algún momento comezar a falar máis desa dependencia de cartos públicos que hai nunha actividade económica privada, insisto, onde pois, a repercusión económica sobre o territorio, desde un punto de vista de redistribución, digamos, creo que é máis que cuestionable, non vendo a onde van os cartos, que empresas levan pois, este tipo de axudas ano a ano, que ao final son moitas as mesmas empresas que os concentran, non? Gracias. Vale, vamos, a ver, hai 3 intervencións por orden: Rubén, Celia e Cristina. Igual xa temos que pechar, non? Porque non sei, xa non me atrevo a mirar que hora é. Vamos a ver, eu estou de acordo en boa parte das reflexións que se fan, pero o problema é que, ainda que veamos moito debate, non é difícil empezar a cambiar as cousas, é o único que plantexo. Nestes momentos, os fluxos turísticos móvense por decenas de miles de persoas, e hasta que non desactivemos os sistemas de reserva, por exemplo, de cuartos e de reserva de viaxes, que é o mecanismo que move a xente, vai ser moi difícil. É dicir, podemos ter un destino como Allariz, podemos ter exemplos de ecoturismo, pero o turismo en sí se move por outros mecanismos. E isto podémoslo negar, pero é así, isto é como
como funciona. Eu creo que desde as localidades o fundamental, e plantexou moi ben Mercedes, é que teñen que ser os propios cidadáns os que participen na xestión do turismo. Hai unha cosa que se chama pacto local, que incluye o turismo sustentable, que está acollido o Concello de Santiago a iso e ten que ter en conta os grupos de vecinos. Non vou entrar se as ten en conta ou non, pero digo que iso está asinado, é o único que digo. Entonces, o tema é ese, ten que xestionarse para que no barrio de San Pedro, por exemplo, non acontece o mesmo que está acontecendo, o que aconteceu no casco histórico. O barrio de San Pedro pode salvarse, se adapta ao turismo ou se adapta ao turismo a un pouco as demandas dos seus vecinos e participan os seus vecinos. Se non se fai, será como no casco histórico. Esta é unha primeira reflexión. Segundo, sobre actividades subvencionadas. Está máis subvencionada a industria, probablemente, que o turismo. Está máis subvencionada a gandería agroecolóxica que o turismo. É dicir, cuidado, cando falamos de subvención de actividades. Non é malo que se subvencionen algunhas actividades. Hai que ver que tipo de actividades teñen que ser subvencionadas. É dicir, vivo no mesmo concello que Xosé Luis, e os gandeiros que producen, como en Limia e Cachena, reciben un 50% dos seus ingresos de subvención. Digo, estou a favor dese tipo de subvencións, pero tamén están subvencionadas, é dicir, fixan poboación e manteñen a paisaxe. Entón, o tema é cal é o objetivo. E logo, o terceiro, que é o último, ten que haber planificación radical e integral sobre o turismo, igual que o planeamento urbanístico. Estou de acordo con as reflexións que se fan. Non poden expulsarse os residentes, isto ten que estar parado. Non pode seguir aumentando o número de vivendas turísticas ou de hotéis, ten que decrecer en determinadas áreas das cidades, como así plantexou Barcelona, e máis ou menos o vai cumplindo, e daqui. Barcelona está moi turistizada. Vai plantexar estas cuestións así. E aí é onde se pode intervir, eu creo que, como decía Mercedes, contando ca propia poboación, pero aí depende dos modelos de gobernanza dos que nos vayamos dotando. Hasta o momento non coñece ninguna experiencia en Galicia que o plantexar. É dicir, a Galicia é diferente porque é un cambio do Concello que promove outro tipo de lógicas económicas. Pero, onde se plantexa o problema, medidas correctoras ainda non vin en ningún caso. Entón, esa é un pouco a reflexión. Grazas. Celia, agora. Ola, por un lado, a modo de valoración, eu creo que na liña que falaba Pau, creo que foi un bo complemento ás tres primeiras ponencias, con a perspectiva máis teórica, con esta mesa redonda en que tamén participan tres persoas cun enfoque, ainda que xa ese sustrato tamén teórico, pero máis de experiencias prácticas no día a día, con perspectivas diversas, non? Da administración pública, ou do sector privado, ou do movimento vecinial e asociativo. Pero sí que un pouco na liña que decía a muller que interviu antes, que notaba, falaba, por exemplo, da ausencia da Xunta de Galicia, por un lado é unha cosa obvia e evidente, que isto se desenvolve nun tempo e que hai 6 persoas, poderían ser outras, poderían ser moitas máis, pero desde logo a Xunta é que está falando absolutamente todos os días, non só a través dos medios de comunicación, sino de todas as cousas que fan. Pero hai un elemento, un nexo de unión tamén claro entre a Xunta de Galicia e o Concello de Allariz, e que son institucións democráticas. En Allariz a xente vota e goberna quen goberna, e na Xunta a xente vota quen goberna, e cada 4 anos como mínimo hai ese refrendo ou non as cousas que se fai. Con isto tamén quero dicir que tamén hai que facer un apelo á nosa responsabilidade cívica, comunitaria, a hora consumidora e demais. Isto lévame ao principio, en relación ao que comentaba Mavi, as palabras esas que eu citaba de Vicente Risco, non quero entrar nun debate nominal, pero desde un punto de vista conceptual, sí que en algunha medida, eu creo que as persoas que estamos aquí non nos sentimos representadas por ese abucheo que sentimos e por certos tipos de conductas, comportamentos, eleccións e decisións que ás veces vemos en persoas que nos intuitivamente denominaríamos ou describiríamos como turistas, non? Eu creo que hai 100 anos, salvando as distancias e noutro contexto histórico, en certa medida eu creo que Vicente Risco se refire a iso, porque como mínimo se somos turistas hai certas persoas que non queremos ser eses turistas.
querésemos outros turistas. O mellor temos unha vocación ou decididamente unha acción comunitaria ou decisión política de ser outra cousa, buscar que destinos, comportarnos como según que. Entón, que pasa? Que 100 anos despois, hai algo que saiu aquí repetidamente, temos outro modelo tamén de capitalismo, extremadamente salvaxe, depredador e especulador, e que tempos atrás mesmo era diferente, non? E iso fai que moitas cousas cambien para mal, pero en último extremo, con esta xornada, tamén o que queremos é contribuir a ese debate con eses outros enfoques, non? E mesmo con as outras experiencias do momento asociativo da administración municipal ou de unha empresa pequena, e que ao final a mí tamén me gustou moito ese apelo de Xosé Luis, porque nos gusta tamén ás veces un pouco subcontratar a democracia e un pouco nas cañas dos bares, que parece que todo sempre depende de outro, pero tamén depende de nós. A que sitios imos, a que sitios non imos, en que terrazas nos sentamos, etc. E xa non digamos, por suposto, máis evidente que opcións políticas votamos, non? Pero onde poñemos os límites? Pois cada quen é moi fácil contra os outros, pero cada quen, cada día, nas súas responsabilidades, se as ten institucionais, políticas, o que sexa, pero tamén na súa vida persoal e cotiá, dirá, até aquí. E esa é a cuestión. Que o turismo sustentable, eu, desde logo, a resposta que saco desta xornada é si é posible un turismo sustentable, na medida en que non cambiemos, como saiu aquí repetidamente, o que somos e o que queremos ser pola presión del vellocino de oro. Isto está inventado. Moitas grazas. Grazas. Cristina, para rematar, sí. No, iba a facer algunha reflexión que xa se dixo, tanto por parte de Lois como de Celia, así que... Xa está. Bueno, ao final sobra tempo, non quere ninguén engadir nada. No, entonces sí que digo, entonces solo digo unha cosa. No, sí que damos 5 minutos, pero che dixo 4 a ti. Digo, porque era unha cuestión, o tema de subvencións, eu estou de acordo que hai que repensar o que se subvenciona e o que non. Hai que facelo, sí ou sí. O sea, e en este país no que vivimos, sobre todo, porque os presupostos da área de turismo da Xunta de Galicia non se poden medir como cartos tamén destinados ao turismo, porque se alguén se toma o detalle de revisar todos os convenios que se firman aí, van hasta para campos de fútbol. O sea, todo o que dice aí de turismo non va para turismo, non? Pero bueno, pero aparte deso, eu, quizá, das actividades máis subvencionadas que eu conozco, mellor é Citroën de Vigo, seguramente, non? É Citroën de Vigo. Entón, eu creo que sí que temos que repensar toda a financiación pública que se destina ao sector privado, como se promociona ou como non, se é a mellor forma de facelo ou non, que moitas veces seguro que non é esa, pero é certo que non podemos decir tamén que o turismo se subvenciona e casi como contradicindo que outras actividades non están subvencionadas, porque non, porque aquí se está subvencionando todo, non? Todos os sectores. E despois, só unha cuestión o que ten que ver cos fluxos turísticos, e o certo é que seguramente se fai unha enquisa ninguén estaríamos dispostos a decir eu presento-me voluntario para non viaxar. O sea, e iso significa que temos millóns de persoas que antes, cando antes era unha actividade elitista e non se podía permitir viaxar, non había a problemática que temos agora, cando a actividade económica propicia que haxa un nivel adquisitivo máis elevado e que se popularize ou democratice un pouco, por decirlo de alguna maneira, o de viaxar, pois acabamos tendo a situación que temos agora mesmo. Claro, se non tomamos medidas de decir vamos a limitar vivendas turísticas, hoteles, tal, vamos a por ratios, vamos a facer tal, vamos a controlar isto, vamos a garantizar os equipamentos públicos de cada barrio, vamos a facer, e por tanto eso nos dá un número de plazas, un número de vuelos, un número de tal, non sei quanto, isto é materialmente imposible, porque hai millóns de persoas que queren viaxar. E que hoxe os medios que hai permítenlle que viaxen. Por tanto, as medidas teñen que ir a limitar eso, porque non hai outra forma, non? Intervir, es que non hai outra forma. Mercedes, un segundo. Eu contradigo un pouco a tese de Rubén no sentido de que se a cidade en tempo do goberno de Compostela Aberta non impón unha moratoria nas vivendas e establecementos turísticos, no barrio de San Pedro, hoxe estaríamos como centro histórico. Porque foi a partir deses anos cando... No noso piso non, no noso barrio non. No noso barrio mínimo, coa moratoria non. Chegou a moratoria e quedaron prohibidas. Outra cousa é, outro problema que temos,
que é que non se inspeccionan. Bueno, pero ese é outro problema, vale? Ese é un problema importante. Pero ese é outro problema, pero se non hai esa norma, estaríamos arrasados, non? Eu tamén veño aquí a falar desde o ámbito local, non? Eu xa sei que hai un montón de cousas que están subvencionadas, por suposto, non? Hai que avaliar onde metemos os cartos, porque ao final todo iso vai á obra, vale? Orzamentos de cultura, obra, é que se fan edificios, non é que se gasten os cartos en... De feito, Xacobeo é unha entidade cultural, que ao final vale para todo, non? Pero a mí o que me parece un pouco indigno é que do orzamento do Concello, que é un peto limitado, esteamos subvencionando indirectamente actividades pola vía de non cobrar terrazas, promoción, programación que só é para turistas, cousas así. O sea, eso é que é indigno dunha cidade. Gastar os cartos nalgo que te está destruindo, porque non eres quen de manexalo, porque na situación que estamos é eso. Non somos quen de manexar esta actividade que nos está destruindo, evidentemente. Entón, hai que ver en que metemos os cartos. Non pode ser subvencionar o autobús que vai ao son do camiño, joder, pois se queren facelo que paguen eles. Nos non temos por que pagalo, non? O autobús que vai ao aeroporto. Vale? É unha subvención encuberta. Porque os chavaliños que van aos colexios de pago teñen que pagar o autobús, cando a educación é un dereito, porque o turismo, como moi ben se dixo aquí, non é un dereito, É que hai que ver as cousas desde o punto de vista da rúa, claro, destas cousas vosas eu non sei, eu sei o que veo, análise que facemos como entidade, non? E se a mí non me recollen o lixo, non sei por que eu teño que subvencionar o autobús do son do camiño, ou os autobuses que van ao aeroporto, quen quera vacacións que as pague, non? É que é así, é así. Sí, hai que cortar. Bueno, é que claro, é que non te podes sentar se non pagas. A ver, home, a ver, Bueno, rematamos xa. Sí. Nada, moitas grazas, porque me din que hai que rematar, e a verdade o debate sería eterno, igual se pode facer unha segunda parte, anímovos a que continúe, porque sí que o tema dá moito de sí. Moitas grazas por a asistencia, por a invitación. Que non se pouco de mente, pero...